No, no dejan entrar. Bueno, pues nada, el pleno empezaremos con algún retraso por todas las contingencias que están pasando ahora con las limitaciones nuevas. Teníamos que empezar ya, pero vamos a retrasarlo 3 minutos. ¿Qué hacemos? En un rato empezamos. Bueno, yo creo que podemos empezar. Moi buenos días a todos. Benvidos á orden do día para a sesión ordinaria do Pleno do Concello de Ourense do día 2 de outubro do ano 2020 ás 9 horas. Estamos nun pleno ordinario e supoño que é sensato anunciar que podríamos estar ante o último pleno do Concello de Ourense que se celebra no Salón da Diputación, porque as novas restriccións COVID, o problema que estamos sufrindo en Ourense en concreto, e as novas restriccións, pois, fan que cada vez esta sala realmente se quede máis pequena. Se en principio antes podía entrar algo de prensa, pois ahora xa non pode entrar absolutamente nadie. Os plenos de Diputación poden celebrar porque son 25 diputados e aquí somos 27 concelleiros. E claro, 27 concelleiros, mas xa non pode estar creo que nin os operadores de cámara, ten que facer todo automatizado, está nunha sala anexo, cada vez é máis complicado. Entonces vamos a intentar facer a próxima vez xa no auditorio, que sean unhas instalaciones nosas. Para eso, o que vamos a facer é que poñer obviamente un atril abaixo para non ter que subir ao palco como se facía no teatro principal e intentar colocar uns atriles que hai de madeira para que ao lado das butacas, para que a xente poda reposar o que tal, non? Pero en principio aquí cada vez ponse máis difícil facer os plenos, co cual posiblemente este sexa a última vez. Simplemente comentar eso. Bueno, decir que nada, que vamos a empezar un pleno que vai ser tremendamente corto. Entonces nos dicen xa, ao parecer, que a moción que iba a ser do ferrocarril de tanto de BNG como do PP, non era? BNG e PP. Vaise facer conxunta, co cual é debate conxunto, votación por separado, co cual en vez de oito mocións van a ser sete. Como non hai nada antes que as mocións máis que ler as partes resolutivas, vai ser un pleno tremendamente rápido, sobre a 1 do mediodía estaremos fora. Por iso é que vai ser un pleno tremendamente rápido. Nas temas das mocións, como se ben saben vostedes, aquí non vamos facer chamado orden, co cual poden falar da moción ou do que se tercie que consideren utilizar o seu tempo. Nada máis, vamos xa empezar entonces, primeiro lendo as postas de coñecimiento e despois xa pasando ás mocións, co cual empezamos xa. Posta en coñecimiento da resolución ditadas dende a data da votación do último pleno e en especial das seguintes. Decreto número 4584 do 8 de 9 de 2020 nomeando tenente alcalde a membro da Xunta de Goberno Local a don Armando Gea Bouce. Decreto número 4611 do 9 de 9 de 2020 sobre a toma de coñecimiento das renuncias presentadas polo concelleiro don Jorge Pumar Tesouro, da concelleira dona Flora Mouro Iglesias, pola concelleira doña Eugenia Díaz Abellá, pola concelleira dona María Fernández Morenza, pola concelleira dona Sonia Ogando Vázquez, polo concelleiro don Mario Guedes Fernández, pola concelleira doña Teresa María Rodríguez Carrido e pola concelleira dona María del Mar Fernández Dibuja e recuperación pola Xunta de Goberno Local das competencias delegadas. Decreto número 4905 do 23 de 9 de 2020 sobre nomeamento dos membros e do concelleiro secretario xeral da Xunta de Goberno Local. Punto número 2. Posta en coñecemento dos seguintes escritos. Renuncia a tenencia da alcaldía de don Jorge Pumarte Souro. Renuncia a presidencia do Consello Municipal de Deportes de don José Mario Guede Fernández. Renuncia a presidencia da Comisión de Pleno de don Jesús Vázquez Abad. Renuncia a presidencia da Comisión Especial de Contas de dona Ana María Fernández Morenza. Como decía aquella frase, para este viaje non hacían falta alforjas. Punto número 3. Posta en coñecimiento do escrito do 15/9/2020 presentado polos concelleiros dona María Teresa Rodríguez Garrido, don José Miguel Caride Domínguez, don Manuel Álvarez Fernández, dona María del Mar Fernández Dibuja, designando portavoz do Grupo Municipal a don José Miguel Caride Domínguez. Punto número 4. Posta en coñecimento do escrito do 16/9/2020 presentado polo presidente representante legal da Formación Política de Democracia Ourensana, comunicando cos integrantes do Grupo Municipal de Democracia Ourensana son don Gonzalo Pérez Jácome, don Armando Gea Bouzo e don Manuel Álvarez Fernández. Comuníquense, ademais, que os concelleiros doña María Teresa Rodríguez Garrido, don José Miguel Caride Domínguez, don Manuel Álvarez Fernández e dona María del Mar Fernández Dibuja non forman parte do Partido Democracia Ourensana e que ditos concelleiros terán a consideración de concelleiros non adscritos. Esto non sei se está bien porque un nombre do Manuel aquí no iban esos tres. Bueno, igual hai que revisarlo. Vale, non sei se está bien aquí, bueno, que conste. Porque quienes no formaban parte de Democracia Ourensana eran tres de cuatro. Bueno, logo lo revisamos, vale. Ou ben nos equivocamos no escrito ou ben está mal transcrito. Está mal transcrito, claro, porque no escrito que puxen eu non dicía eso exactamente. Vale, pasa nada, corrígese, non? Vale, perfecto, corrígese nada máis, perfecto. Punto número 5. Posta en coñecimento do escrito 17/9/2020 presentado polos concelleiros don Gonzalo Pérez Jácome e don Armando Gea Bouzo, concelleiros adscritos ao Grupo Municipal de Democracia Ourensana, comunicando a designación de don Armando Gea Bouzo como portavoz de dito grupo municipal. Punto número 6. Posta en coñecimento do escrito do 21/9/2020 presentado polos concelleiros doña María Teresa Rodríguez Garrido, don José Miguel Caride Domínguez, don Manuel Álvarez Fernández e dona María del Mar Fernández Dibuja, acordando a expulsión de don Gonzalo Pérez Jácome do Grupo Municipal de Democracia Ourensana. Punto número 7. Posto en coñecimento do escrito do 28/9/2020 presentado por don Telmo Manuel Ucha Álvarez, solicitando formar parte da corporación como concelleiro non adscrito. Punto número 8. Posto en coñecimento do informe de tesouraría sobre o período medio de pago correspondente ao mes de agosto de 2020. E entramos xa na parte resolutiva, co cual empezamos xa que a primeira moción sería a moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á reposición da liña ferroviaria suprimidas entre Ourense e o resto das cidades, pero tamén fundimos esta moción ca do Partido Popular, que sería a moción 9.5, moción do Grupo Municipal do Partido Popular para instar ao Goberno de España a repoñer e mellorar o servicio ferroviario que conecta Ourense, co cual estas dous mocións van ter un debate conxunto, fúndense nunha no debate e despois votamos por separado. Entonces empezará, supoñemos. Perdón, señor Vilariño, un segundo. Sí, a partir destes escritos que se presentaron agora, temos que considerar xa neste caso os catro concelleiros que aquí figuran, como don José Miguel Caride Domínguez, don Manuel Álvarez Fernández, dona María del Mar Fernández Dibuja, sí, bueno, e doña María Teresa Rodríguez Garrido, si os catro, como non adscritos, son xa a todos os efectos. Non son, non, o sea, non se poden considerar de momento como non adscritos, simplemente, pues, bueno, este escrito. Vale. No, é máis que nada por a cuestión de funcionamento do pleno, porque non sei. Lo que pasa es que había hablado con el señor secretario por no entrar en debate en este tema, nada, simplemente se han entregado una serie de escritos que en principio son reivindicaciones antagonistas, ¿no?, entre miembros de lo que era el grupo, de lo que todavía es el Grupo Municipal de Democracia Ourensana, y son reivindicaciones antagonistas, y lo que ahora, en la fase en la que estamos por los escritos que yo he firmado, en la que se me ha requerido, es que como representante de la Democracia Ourensana se me ha requerido que explique cómo está la situación. Entonces, en los próximos días explicaré cómo está la situación. Pero de momento, mientras la situación no se resuelva, pues todavía esto digamos que está sin tener efecto. Entonces, en este pleno lo que hacemos es, por decisión, vemos, así, digamos, improvisada, es que vamos a, si las personas que se han apartado de la línea, los disidentes del Grupo de Nación Sana, quieren tomar la palabra, pues dividiremos el tiempo con el portavoz, que es Armando Gea, en este pleno. Dividiremos el tiempo a la mitad en caso de que en alguna moción quieran tomar la palabra. Vale, o sea que los 5 minutos se dividirán a dos y medio y supongo que a lo largo de este mes el representante legal de Democracia Sana, que soy yo, le comunicará al secretario lo que proceda y se dará a cuenta en el siguiente pleno. ¿Es así, señor secretario, no? Por si me equivoco. Muy bien. Pues nada más, entonces empezamos con el debate. Supongo que empezará al presentar la primera Luis Seara del bloque y a continuación lo hará ya del Partido Popular. Entonces, Luis Seara, 5 minutos cando queiras. Moi bo día a todos e a todas. A verdade é que, señores e señoras do Partido Popular, a súa capacidade para sorprender é infinita. Vostedes sitúanse como meros espectadores do que está a acontecer co tren cando son os principais responsables, non os únicos, do seu desmantelamento e privatización. É algo ao que nos teñen acostumados e que recorda a fermosa canción do mítico Luis Eduardo Aute, non? "Pasaba por aquí". Todo o que está a acontecer non é por acaso, xa temos debatido abondo sobre esta cuestión, e é consecuencia do plan de racionalización do transporte ferroviario, cuxa maternidade correspóndelle a dona Ana Pastor. Un plan que, no canto de apostar por unha rede de proximidade que permitira vertebrar o territorio e facilitar a mobilidade, xa establecía un cronograma para o desmantelamento programado da rede ferroviaria galega. No ano 2013 non gobernaba o Partido Socialista en Madrid, era presidente un tal Rajoy, alias el Barbas ou o Asturiano. E xa daquela o BNG presentou unha iniciativa que pedía dar marcha atrás no propósito de eliminar casi todos os servizos medios, perdón, de media distancia existentes en Galiza. Vostedes rexeitárona. Chegaron a dicir, por boca dun deputado de Ourense, Celso Delgado para máis señas, o seguinte: "Queremos cambiar para mellor, que os cidadáns vexan que os políticos acomodamos o gasto á situación e gastamos de maneira realista e eficiente". As consecuencias desta acomodación foron as seguintes: supresión de servizos horarios de tren de media distancia, o que ten unha especial incidencia en Ourense, coa conseguinte desvertebración ao comunicar por vía férrea a capital coas cabeceiras de comarca e coas principais capitais galegas, reducción drástica dos servizos de liña de media distancia, utilizada maioritariamente por traballadores e estudantes e que afecta especialmente a liña Ourense-Santiago, afección tamén ao ferrocarril entre Ourense e Puebla de Sanabria e a reducción entre Ourense e Monforte. Este é parte da herdanza que nos deixaron: reducción de servizos ferroviarios en comunicación das zonas máis rurais e illadas do interior, que terán máis minguadas as súas comunicacións e, por tanto, os seus servizos públicos. A súa moción é un panexírico e non é un relato veraz dunha realidade. É certo que vostedes comezaron a obra, mais agora outros están dispostos a continuala. A supresión do tren Avant, que partía de Ourense ás 6:45 e que trasladaba principalmente a funcionarios e estudantes a Compostela, é unha nova tomadura de pelo cara a Ourense. Mentiron cando dixeron que a reducción das frecuencias era conxuntural e que logo da declaración do estado de alarma todo se normalizaría. Xa vemos que non foi así. Esta decisión provoca un enorme perxuizo, singularmente para os funcionarios, que só teñen como alternativa coller o primeiro tren que sae ás 7:55 horas da cidade, é dicir, a hora que terían que estar traballando en Compostela ou na Coruña, están collendo o tren en Ourense. O que está abocando a gran número de persoas a axustar os horarios de traballo, os horarios semanais de traballo, a esta nova realidade, buscar alternativas ou, como no caso de moitos, ter que alugar un piso ben en Compostela, ben na Coruña. Este é o exemplo enésimo de trato discriminatorio do Estado con Ourense, aproveitando a crise para recortar servizos. Mais aló das consecuencias derivadas da crise do coronavirus, é evidente que se está utilizando como excusa neste momento para seguir aprofundando no proceso de desmantelamento dos servizos ferroviarios e do seu carácter público, proceso, como dixen, xa iniciado hai tempo. Esta folla de ruta encetada polo Partido Popular e agora continuada polo PSOE evidencianse en cuestións como a supresión do tren Hotel Ourense-Barcelona, aducindo motivos de rendibilidade económica, xa debatimos aquí sobre esta cuestión, ou a coñecida esta mesma semana na que se ratificaba a decisión do peche de venta ao público nas estacións do Barco e a Rúa, unha cuestión que o BNG leva anos e anos denunciando. Señores do PSOE, as visitas a Madrid para falar coa responsable da Adif están moi ben para a foto, pero nos pedimoslle menos fotos e máis feitos, porque unha de dúas: ou non lles fan caso ou pensan que somos idiotas. Nada máis nesta primeira quenda. Moi ben, señor Seara, pois o segundo turno entonces sería para Flora Moure, que son copartícipes neste sentido nesta moción fundida. Entón, Flora Moure, espacio de 5 minutos, un segundiño, un segundo, Flora. Cando queiras. Buenos días a todos. Bueno, muy a pesar del bloque, del argumentario del bloque nacionalista, que es el mismo que debatimos en el mes de junio, Nos alegramos, por otra parte, que ya hayan cambiado de opinión respecto a no ser unos meros observantes, como dijeron en el mes de julio en este mismo pleno, y a exigir al Partido Socialista que tome cartas en el asunto. Pero les decía que muy a su pesar, señor Luis Seara, desde el Partido Popular siempre hemos abogado por un transporte público de calidad y por la mejora de las infraestructuras que faciliten la movilidad de las personas. Y en este contexto, el ferrocarril es una de las posibilidades idóneas para garantizar ese derecho irrenunciable que tienen todos los ciudadanos a la movilidad. Y, como todos sabemos, por muchos motivos, por motivos de seguridad, de comodidad, de sostenibilidad ambiental y de reducción de tránsito de vehículos en carreteros y de vertebración territorial. Lógicamente, para garantizar esos servicios es necesario que los ciudadanos tengan a su disposición un transporte ferroviario de calidad, eso no se le escapa a nadie. Y esa oferta, que tiene que ser acorde con las necesidades, tanto en lo que respecta a las características de los trenes como a itinerarios, tiempos de viaje y frecuencias. Y, como usted decía, ya denunciamos en el mes de junio el progresivo desmantelamiento y la lamentable situación de los requisitos que no se cumplen para el transporte ferroviario en Galicia. Hay una reducción y una supresión de los servicios por parte del Gobierno central presidido por el Partido Socialista, porque ya no nos vale que usted nos hable del 2013, porque le recuerdo, señor Seara, que estamos en el año 2020. Y ya no nos referimos, como en junio, a esas incidencias constantes que saltaban todos los días en la prensa. Eso ahora mismo ya nos parecen palabras menores. Esta situación, ya de por sí precaria, se vio agravada, como ustedes saben, en los últimos meses por este contexto sanitario y por la declaración del estado de alarma que limitó la movilidad. Pero lo que es más grave es que tomen esa pandemia como coartada y Renfe, de la mano del Gobierno del Partido Socialista, está desmantelando lo que teníamos. Pese a restablecerse ese derecho de movilidad, Renfe, de la mano del Ministerio de Transportes, Movilidad y Agenda Urbana, no restablecieron los enlaces ni las frecuencias existentes antes de la declaración del estado de alarma, con el consiguiente agravio tanto a nivel de competitividad como de movilidad de miles de gallegos y gallegas. Esto no ha sucedido en otras comunidades autónomas como Andalucía, Madrid o Cataluña, donde se están beneficiando sin lugar a dudas de una política de aumento de servicios tras esta pandemia sanitaria. La situación gallega comparada con el resto del país es cada vez peor. Y, como usted ha dicho, ya en junio decíamos aquí en el Pleno, denunciábamos aquí en el Pleno que se había eliminado el único tren directo que conectaba Galicia con el País Vasco, sin dar respuesta alguna y tampoco aclarar motivos sobre los que se basó su decisión, más que un tema simplemente económico, y a mayores se anuncia la supresión de los trenes hotel de Vigo a Barcelona y Madrid, causando un nuevo daño a los gallegos. A pesar de que usted dice que el Partido Popular no hace nada, ya le dije, ya le expliqué a usted en el mes de junio que tanto el Grupo Popular en el Congreso como en el Senado, junto con la Xunta de Galicia y en concreto con la conselleira de Infraestructuras, se advierte en reiteradas ocasiones al Gobierno central del fuerte impacto negativo de esta situación, tanto en la población como en la economía general de Galicia. Y ahora, lo que usted dice, y al caso concreto de Renfe, vuelve a tener un agravio enorme con Ourense y desaparece el tren de las 6:45 con destino a Coruña y que traslada principalmente, como todos sabemos, a trabajadores, funcionarios y estudiantes universitarios. Pero también se olvida de reponer el Alvia, que salía a las 15:12 horas de Santiago y llegaba a Ourense a las 15:48 horas, que es otra de las frecuencias, lógicamente por ese horario, más empleadas por todos los trabajadores y estudiantes que regresan a su casa tras la jornada. Y lo mismo que usted nos acaba de decir, ayer mismo se procedía al cierre de las taquillas de las estaciones de venta de billetes en el Barco de Valdeorras y A Rúa. Desde el Parlamento de Galicia, ya a principios de año, se llevó una proposición no de ley para solicitar a Renfe que se repusieran todas aquellas en las estaciones de ferrocarril donde se habían suprimido las ventas de billetes de manera personal, que son muchas: Ortigueira, Carballiño, Ribadavia, Guillerei, Redondela. Esto es todo lo que está pasando con los sistemas ferroviarios de Galicia. Es el momento de ponernos a andar y todos juntos. Esto es todo en mi primera intervención. Muy bien. Pues la siguiente intervención entonces va a ser por la Ciudadanos. Y va a ser el señor Laureano Bermejo. Cuando quiera. Muchas gracias, buenos días. El tema de Renfe y de la escasez de trenes y la paulatina disminución de frecuencias que estamos viendo es un hecho recurrente y, de hecho, creo que en pleno del mes de junio se había tratado la reducción y la cancelación de trenes nocturnos. Y más lejos de arreglar esta situación, vemos que ahora mismo nos encontramos que Renfe sigue ahondando todavía en esta especie de lucha que tiene sobre todo con Galicia, porque es una de las zonas más afectadas, y lo que hace es suprimir los trenes que son quizá los más importantes para el desplazamiento de personas que los utilizan de manera habitual en sus trabajos, en sus estudios, a sitios tan importantes como Santiago, La Coruña, etc. Nos estamos encontrando que esta situación que Renfe está ofreciendo la mitad de los servicios anteriores al confinamiento, Renfe pone la excusa del COVID, del confinamiento, del estado de alarma, y diciendo que ahora mismo pues que no tiene un número de personas determinadas para que el servicio sea eficaz. Y yo me pregunto, un servicio como en este caso, como el de Renfe, que hay que pensar que el Ministerio del Interior y el Ministerio le ha dado, el Gobierno del Estado le ha dado una subvención de 9.000 millones para que las líneas que son deficitarias, que pueda mantenerlas. Si yo me pregunto, yo lo que me estoy preguntando es si realmente estamos trabajando o está trabajando para conseguir la vertebración de Galicia, conseguir asentar la población en determinadas zonas rurales, en determinadas zonas del interior de Galicia, o si estamos de alguna manera propiciando a través de esta reducción de servicios el que mucha gente se tenga que desplazar y se tenga que cambiar de domicilio, porque se da la situación de que mucha gente lo está necesitando para trabajar y estas reducciones pues está dificultando muchísimo pues sus labores diarias. Renfe sigue diciendo que este servicio se adaptarán a la evolución de la demanda. Muy bien, ¿y ellos cómo pretenden que haya una demanda cuando lo que están haciendo es que la gente se esté buscando alternativas de desplazamiento? Es la pescadilla que se muerde la cola. Si no hay demanda, Renfe no pone los servicios. Y la gente, si no hay servicios, no existe esta demanda. Entonces, a lo que nos llega a pensar es que lo que estamos tratando de arreglar, o lo que está tratando de arreglar Renfe, es su delicada situación económica, sin tener en cuenta el servicio social que está haciendo o que estaba haciendo hasta ahora. Y lo que nos preocupa es que esto está provocando unos efectos negativos en los derechos de movilidad de los usuarios. Y creo, no sé si estáis conmigo, es que nosotros los políticos deberíamos estar para tratar de resolver a los ciudadanos estos problemas y no protagonizar con nuestro silencio, un silencio cómplice, la ausencia de demandas. Un segundo, por favor. Un segundo, por favor. ¿Tiene mascarilla? Sí. Tiene que ponerla y le digo por qué. No, te digo por qué. ¿Sí? ¿No? Porque ya dije al principio del pleno que teníamos más problemas de los que solíamos tener, y más si me con esto del COVID, no sé si es coincidencia o no, si tienen que ver más cosas aparte del COVID. Perdón, no es culpa tuya, te explico por qué, para explicarlo a todos en la sala. Nos han dicho que no dejan entrar a la persona que iba a limpiar los micrófonos entre cada interviniente y propusimos que saliera una otra persona, que era el Vedal, ¿no? Y nos han dicho que no, que aunque salía el Vedal, que no dejaban entrar a la persona que iba a limpiar. Con lo cual, como no dejan entrar a la persona que iba a limpiar, pues los que utilicen el micro de atril que pongan mascarilla. Pues, perdón, no había escuchado. No, pero no es culpa tuya, por eso te informo, que es así. Como no dejan entrar a la señora, en concreto es una señora además, ¿eh? Para que limpie, pues entonces hacemos eso así. Ya dije que lo mejor es, obviamente, organizar esto nosotros y el próximo vez lo haremos en el auditorio, para no tener estos problemas. Puede continuar, perdón. ¿Eh? Vale. Antes decía que en el año 2018 el Ministerio de Fomento pues suscribió un contrato con Renfe en el que se compensaba a la compañía con hasta el año 2027 con 9.693 millones de euros para que ésta prestara servicios que en gran medida generaran pérdidas, pero que eran cruciales para la vertebración del territorio y sobre todo la vertebración territorial y social del país. Yo me pregunto si realmente Renfe ha estado cobrando esta subvención y a la vez ha estado suprimiendo servicios que nosotros consideramos importantísimos. Si es así, Si es así, si estas frecuencias no son vigentes o no están vigentes y no se restablecen, pues lo que hacen es no responder a las necesidades de desplazamiento de los ciudadanos y no garantizar su derecho a la movilidad. O sea, que lo que está proponiendo Renfe con el tema del COVID y con el coronavirus es una excusa de mal pagador para dejar sin servicio, que nosotros consideramos imprescindible, a una situación tan complicada como es la de Galicia. Que, como bien apuntaba Flora, esto se une al encarecimiento o a lo caro que es la autopista AP9 y lo caro que son los transportes por carretera de algunos usuarios. Lo dejo aquí de momento porque me parece que se acabó el tiempo y después continúo. Muchas gracias, señor Laurano, y disculpe por haberle interrumpido porque se parte la argumentación. Ahora resta Democracia Ourensana. Es Telmo, ¿no? Telmo Ucha, estrenándose. Por el Gracias, Gobierno municipal. Bo día por parte do Goberno, non de Democracia Ourensana, alcalde. Hai que irse acostumbrando. Ben, señor Seara dixo na súa intervención de inicio que o que acontecía co tren ten os responsables que ten, e os que ten sonlle primeiro o Goberno Central e o segundo autonómico. Nós somos meros espectadores e os que sufrimos as consecuencias non lle hai outra. Se o queremos ben, e se non tamén, porque as vindeiras eleccións isto pois quedará como sempre no esquecemento. Ahora lembrámonos desta problemática e dentro de unos anos, cando volva a haber eleccións, isto xa quedará atrás totalmente. Esta é, pois eso, unha loita de e tú máis. Quen ten máis culpa? O Goberno Central, Madrid, Santiago, quen é o que ten máis culpa? Pois, ao final, os que temos a culpa somos os que toleramos que o Goberno de Santiago e o Goberno de Madrid pois faga o que queira de nós. E é o que pasa en Orense, que é a gran esquecida de Galicia, e en Galicia, que é a gran esquecida de España. En todo caso, dende o goberno de aquí municipal da cidade, nos vamos a, xa adianto ahora, que vamos a votar a favor das súas solicitudes, e como decía Flora, pois a ver si todos xuntos empezamos a pelear polo mesmo, que é Ourense. Moitas gracias. Gracias, Telmo Ucha. Empezamos entonces ca segunda rolda e será o señor Seara. Ah, non, quen falta? Ai, perdón. Perdón, vólvome tolo con tantos grupos e subgrupos. Bueno. Gracias, señor Va a hablar alcalde. el señor, perdón, Javier Rey, del Partido Socialista. Señor Rey, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. O día 21 de setembro, os meus compañeiros nas Cortes Xerais que representaban o PSdeG-PSOE de Ourense fixeron pública unha nota donde rexeitaban a supresión dos servicios ferroviarios e reclamaban a Renfe a restitución inmediata das líneas suspendidas. Nin que decir ten que os compañeiros do Grupo Municipal Socialista compartimos a súa preocupación e alegrámonos de que na nosa provincia, por conseguinte, no noso Concello, contemos con representantes que máis alá dos intereses de partido loiten e traballen por todos os veciños e veciñas do noso entorno. Como nos hubiera gustado poder decir o mesmo durante os 7 anos da era do presidente Mariano Rajoy, onde os representantes do PP facían seguidismo sin ningún tipo de capacidade crítica, a pesar da desastrosa xestión no tema do ferrocarril, que si quere logo falaremos. En todo caso, coincidimos na importancia de que non se supriman un servicio de gran valor, como é o caso do Avant de primeira da mañá, e o certo é que os nosos compañeiros en Madrid puxéronse a traballar desde o minuto un para que Renfe repoña este servicio a maior brevidade posible. Os meus compañeiros, como digo, manterán nos próximos días, a próxima semana a mediados, un encontro co presidente de Renfe, Isaías Táboas, e traballan tamén, se fora o caso, e se fora necesario, para unirse co ministro para trasladarlle a necesidade de non desmantelar os servicios ferroviarios e reclamar a importancia que teñen para Ourense na vertebración do territorio. Tanto Adolfo, Uxía, Miguel, pero tamén os parlamentarios autonómicos Marina, Juan Carlos e Carmen defenderon públicamente a rectificación desta situación e trasladaronlle ás autoridades competentes o feito de que existe moita demanda e, polo tanto, solicitud de que o tren de a primeira da mañá, o Avant, volva a funcionar de novo. Tamén van a reclamar, porque é un tema tamén importante, que se adecúen os servicios e os precios destos ferrocarrís. Tamén, ao igual que no resto de España están a recuperar paulatinamente os servicios anteriores ao confinamento, está pasando o mismo tamén en Ourense e en Galicia, pero non nos vamos a confiar e tamén vamos a reclamar o mesmo trato para a terceira cidade de Galicia. Os socialistas estamos de acordo que este tren permite a moitos traballadores e estudantes desplazarse a Santiago e a Coruña a primeira hora, chegando aos seus postos de traballo ou aos seus estudios. a tempo e poden retornar pola tarde a Ourense, polo que un servicio prioritario para manter a calidade de vida dos nosos veciños e das nosas veciñas. É clave porque permite vivir en Ourense, traballar ou estudiar noutras cidades. Se non se presta esta viaxe nas mesmas condicións que hasta o de agora, é posible que moitas persoas acabarán abandonando a cidade e salientamos que, igual que o fixeron os nosos representantes en sendos parlamentos, que os servicios ferroviarios eficientes axudan a asentar poboación e que a ninguén se lle escape que o problema da demografía é un dos principales que temos na nosa provincia, e non precisamente por culpa do Partido Socialista. Fai un mes, os deputados e deputadas, o portavoz Rafael Rodríguez Villarino, José Rúas e eu mesmo, reuníamonos con os representantes de relacións institucionais de Renfe e allí trasladábamos unha serie de peticións e suxerencias relacionadas co transporte ferroviario de media e de longa distancia. E coas mesmas facíamos unha serie de propostas relacionadas coa reposición de servicios ou coa súa tarificación, que estamos convencidos que fructificará en moi poucos meses. Así mesmo, os socialistas de Ourense xa demandamos a comezos do 2018 unha rebaixa nas tarifas do servicio a banda entre Ourense, Santiago e a Coruña, unha petición que fora aprobada no seu momento no Parlamento de Galicia e que deputados, deputadas, senadores seguirán a reclamar durante esta legislatura unha adecuación dos precios á realidade e a súa asimilación coas tarifas do eixo atlántico, xa que seguen a ser consideradas como abusivas por moitos usuarios e por moitas usuarias. Dito todo isto, que evidentemente non temos ningún reparo en decir que é así, sorpréndenos moito, moitísimo, o texto da moción do Partido Popular. Concretamente, na exposición de motivos, fala do deterioro xeralizado en todas as liñas ferroviarias que discorren en Galicia e exceptúa as do eixo atlántico, o corredor entre Ourense e Santiago a Coruña, afirmando que sin ningún tipo de reparos, que son os tres máis antigos do parque móvil, con unha antigüedade media de 35 anos, e dicen, de alguna forma, o que están facendo é recoñecer a desastrosa herdanza do Partido Popular. Onte, cando me documentaba para esta moción, e ademais unha sospeita que efectivamente confirmei, dicille que son o mismo parque móvil que tiñamos fai un ano e medio cando ustedes abandonaron o goberno. É dicir, ahora a media son 35 anos e antes a media eran 33 anos e medio. É dicir, o mismo parque móvil. Polo cual, creo que a responsabilidade está clara de quen é. Pero es que, ademais de todo isto, parece que é mentira que non se hayan documentado, decir que durante este ano e medio, neste 18 meses escasos, o Partido Socialista xa puxo en marcha nada máis nada menos que unha licitación de 3.500 millóns de euros para poder renovar este parque móvil, dos cuales 750 millóns de euros son para trenes de media distancia, co que non dubide que nos próximos meses, unha vez adxudicados estas concesións, moitos ferrocarriles dos que ustedes falan renovaránse gracias ao Partido Socialista. Arranxaremos en 18 meses, en pouco máis de 18 meses, o que ustedes foron quen de abandonar durante os últimos 7 anos. Como vexo, ademais, que se me vai acabando pouco a pouco tempo, dicir simplemente que o mesmo podíamos dicir do tema do BNG. O BNG fala de que hai unha serie de problemas como os tres de proximidade, dos precios excesivos ou a paralización de frecuencia nos últimos anos, etc. etc. Hombre, vexo difícil culpar o Partido Socialista desta situación cando levamos 18 meses e o Partido Popular levaba nada máis e nada menos que 7 anos e, polo tanto, é o responsable de que esta situación sea así. Dito isto, simplemente aclarar, bueno, logo falamos do que vamos a votar. Gracias. Gracias, señor Rey. E agora vamos xa xa a segunda rolda. Empezamos outra vez por o señor Seara, do Bloque Nacionalista Galego. Esta vez baixamos xa a 4 minutos. Ah, perdón, sí. Sí, cando queira. Sí, vamos a ver, é unha cuestión de orde. Hai uns protocolos específicos para evitar o contagio por a COVID. Por exemplo, aplícanse na universidade, sen ir máis lonxe, como en outras administracións públicas e aqueles lugares estrados, por exemplo, onde vai a falar as persoas, pois hai que facer unha limpeza, xa non falo do micro, non?, que a máscara pode evitar, pero sobre o propio lugar onde hai que pasar bueno, con un spray, e limpar con papel, como é debido, e eso non está ocurrindo. Pois, Xa, pero, sí, no, pero si eu entendo que será cuestións daqui desta casa, pero a lo menos que faciliten, que lle den a alguén o spray, que lle den o papel, porque están correndo un risco todos os A ver, dice o señor ponentes. secretario que ahora ao final pódese facer algo, non? Cal é a última cosa? Non? Deixámola entrar ahora. Bueno, pois ahora le van a luz verde. Bueno. No, é a pedido o secretario que pedía. É que é un risco que non se debe correr. Sí, quere falar Pumar. A ver un segundiño, Pumar. Sí, buenos días. En relación a lo que dice Rafa Villarino, pues podemos hacer lo mismo que se hizo el otro día en el Pleno de la Diputación. Es decir, cada persona que acabe de hablar, esperemos 10 segundos que entre la persona, vuelva a salir y en ese momento cumplimos la normativa. Lo que pasa que hace unos 10 minutos a mí me informaron de lo contrario, de que esa señora no podía entrar. Entonces, a ver si, señor Pumar, usted que está en la Diputación, os aclaráis un poquito, ¿no? Vale. Porque lo que acaba de hacer esa señora, hace 10 minutos lo prohibieron. Entonces, esto parece un esperpento, ¿no? Bueno, seguimos, ¿eh? Señor Seara, entonces 4 minutos, cuando quiera. Ben, eu dixen antes na primeira quenda o de menos fotos e máis feitos e dixen ademais porque unha de dúas, ou non lles fan caso ou nos están tomando por idiotas. Despois de escoitar ao señor Javi Rey, pois efectivamente nin lles fan caso e ademais ahora xa constato que nos toman por idiotas. O sea, o problema resólvese con unha nota a non se sabe moi ben quen dos representantes do Partido Socialista. Home, por favor, xa somos un pouco maiores todos e sabemos cal é o obxectivo, non, desas reunións. Son a foto, única e exclusivamente. Si vostedes queren realmente que cambien as cousas, pois o mellor hai que presionar de outra maneira, non? Eu falaba do ano 2013 porque a señora Flora Moure dime que, claro, que agora que nós tamén metemos no saco o Partido Socialista, evidentemente, ahora son os que teñen a responsabilidade. Porque a culpa, señor Telmo, non é dos cidadáns cando votan, a culpa neste caso é dos que teñen as competencias. E os que teñen as competencias teñen que facer o posible para que nós teñamos os servizos que merecemos, nin máis nin menos. Nós non pedimos nada que non teñan os demais. Non? E digo porque, claro, isto efectivamente ten un proceso e arranca en un determinado momento temporal, que é no ano 2013. A partir de aí é onde empeza o cronograma do desmantelamento progresivo da rede ferroviaria deste país. Claro, non empezou aí un ano, empezou no ano 2013, xa o dixen antes. Non? Xa non estamos solo diante dun problema de supresión de liñas, non? Estamos, ademais, diante dunha cuestión que para este país, para esta provincia e para Ourense é tremenda. Pagamos ata o 60% máis por viaxar no Avant do que pagan outras liñas que atravesan o eixo atlántico. E decían que iban tamén a intentar resolver esta cuestión, que, por certo, se corresponde cun acordo unánime do Parlamento galego, pero que os feitos, desde logo, en sentido contrario que vostedes están dicindo. Durante o goberno do Partido Socialista incrementáronse os prezos no ano 2020. Polo tanto, a ver, non podemos estar a Rolex e a setas. Ou se baixan os prezos e se fai o posible para que baixen os prezos, e iso ten que ter consecuencias concretas, ou senón o que non se pode decir é que vostedes van a pelexar para ver efectivamente e por outra parte o goberno central está subindo os prezos. Non? Independentemente de quen goberne no Estado español, o tren hai moito tempo que deixou de ser un servizo público para converterse nun negocio. E en base a esta filosofía, polo tanto, suprímese aquelo que non é rendible. Tan simple como isto. E o BNG defende, por principios e porque ademais creemos que sería o sistema máis racional, eficiente e sustentable para este país, nos defendemos unha xestión directa desde o propio país dun ente público que xestiona o sistema ferroviario galego, o que nos lle chamamos Galtren, como por certo fan en Euskadi. E a pandemia, xa se dixo, non pode ser aproveitada para continuar co proceso de desmantelamento de servizos ferroviarios e do seu carácter público. Eu teño aquí unha serie de queixas que nos trasladaron as usuarias e usuarios do tren. É un resume, perdón, é un documento extenso, pero titulan ese documento que a nós nos pasaron: "Renfe, un servizo público que parece que non quere ser público". E a primeira afirmación que fan é tan contundente como o seguinte: "Servizo caro, bonos moi ríxidos, ninguneo os usuarios que fan que as viaxeiras habituais deste tren, do transporte público ferroviario, abandonen a opción das viaxes". Polo tanto, nada máis que decir na segunda quenda. Nos vamos a votar absternos na moción do Partido Popular, porque a nosa, desde logo, é moito máis complexa, moito, perdón, moito máis completa, e aínda que estamos de acordo efectivamente no que din de que se teñen que repor os servizos, xo decimos nós na nosa primeira moción, pero nos decimos moitas cousas máis, como a que ten a ver co tema do abaratamento dos prezos das viaxes do Avant. Muchas gracias. Curioso razonamiento, que se van a abstener en la moción del Partido Popular porque la de ellos es más completa. Lo normal es votar a favor de las dos, pero bueno. Flora Moure, cuando quiera. Exactamente lo mismo. La verdad, me acaba de dejar perpleja ese razonamiento, porque en todo caso, si fuera contradictoria, podríamos entenderlo. Pero si en todo caso ustedes la completan, creo que es una cuestión de fijación que ustedes no podrán en ningún caso votar una moción del Partido Popular. Entiendo que será una cuestión de principios que demuestra, sin lugar a dudas, cuáles son sus razonamientos. Mire, nos alegramos mucho que desde junio hubieran cambiado de opinión, sobre todo, ya se lo dije antes al bloque y se lo digo ahora también al señor Rey por parte del Partido Socialista. Nosotros en nuestra moción lo que pretendemos es que se insta al Gobierno de España a que, una vez que se superen todas las restricciones de movilidad derivadas de la declaración del estado de alarma por el COVID, se proceda a la inmediata recuperación de todos los servicios ferroviarios que se venían prestando anteriormente, tanto dentro de la propia comunidad como entre Galicia y el resto de las comunidades, garantizando así la movilidad de toda Galicia y de todos los ourensanos. Y como ya les dije en el mes de junio, estamos aquí para defender los intereses de Ourense y es el momento de decir claramente si estamos a favor o en contra de que Ourense tenga unos servicios ferroviarios. Y el resto les son lerias, porque no solamente les vale con votar a favor como hicieron en el mes de junio, sino que tendremos entre todos que hacer valer nuestra posición de concelleiros, porque su posición en el gobierno central, en el gobierno de España, señor Luis Seara, ahora mismo creo recordar que tienen ustedes un voto allí muy importante que no deberíamos perder en ningún caso y que deberían hacer valer. Le decía, insisto, en que me satisface ver el cambio de argumentación del Partido Socialista, que en el mes de junio decían: "Mire, a realidade de Renfe é moi distinta do que queren contar aquí os señores do Partido Popular". Y nos hicieron todo un relato de todas las cosas maravillosas que nos iban a poner Renfe en un par de días, que nos dijo el señor Javier Rey que desde Renfe habían anunciado que en un par de días nos iban a reponer todas las líneas, iban a aumentar, incluso incorporando 98 frecuencias diarias frente a las 67 actuales. Estoy leyendo el acta, no estoy leyendo ninguna cosa de mi argumentario. Mire, estamos hablando de Ourense y de Ourense en mayúsculas. Y, en definitiva, lo que les pedimos y desde el Grupo Popular les decimos es que la situación generada por el COVID no puede ser utilizada como excusa por el Gobierno central para eliminar servicios ferroviarios en nuestra comunidad y privar a los gallegos y gallegas de un servicio público esencial, con los consiguientes perjuicios en la movilidad, en la actividad económica y en la conciliación de la vida familiar para muchas familias gallegas. Y como puerta de entrada a Galicia que somos, debemos hacer valer nuestra situación para defender lo que es justicia para todos. Muchísimas gracias. Moitas gracias, Flora Moure. Vamos ahora con Laureano Bermejo. De Ciudadanos. Vale. No quito la mascarilla. Vale. ¿Cuál es la respuesta que nos está dando Renfe a toda esta problemática? Pues Renfe, lo que es la operadora, viene respondiendo con argumentos que dicen que la demanda no se ha recuperado y alcanza cifras solo del 36%. Nosotros creemos que esto son excusas de mal pagador, porque ¿cómo se espera recuperar a los usuarios si no se les ofrecen servicios frecuentes en horarios que sean adecuados para ellos? Y Renfe sigue diciendo que los servicios se adaptarán a la evolución de la pandemia y la demanda. La verdad es que Renfe, que está avalada por el Ministerio de Transportes, pues no está diciendo la verdad. Y no está diciendo la verdad porque la empresa no dispone del mínimo número de trenes que faciliten el servicio adecuadamente. Y esto es así porque Renfe no ha construido todos los trenes híbridos que estaban previstos inicialmente. Eran 15 y solo ha construido 12, o ha mandado a construir 12. Los accidentes como el de Angrois o el de Iniesta también han mermado el uso de trenes y también se han destinado trenes a la conexión de Cartagena, al ser exigidos para ser mecanizados. Esto ha hecho que se haya diezmado el parque móvil de Renfe y además hay que pensar que es un parque móvil que es también, aparte de exiguo, está sobreexplotado. Entonces, manejando unos datos, en principio, de tráficos que Renfe no se digna facilitar y sin ofrecer programaciones de servicios que se tengan en cuenta las necesidades de los clientes y usuarios, estos datos han sido basados en optimizar las jornadas de su personal y en horarios disuasorios que permitan alegar ante organismos y la comunidad la baja utilización de los trenes. Esto es lo que está utilizando Renfe para decir: como no tengo demanda, no pongo servicios. Entonces, vuelvo a repetir, es la pescadilla que se muerde la cola, porque si no hay demanda, no hay servicios, y si no hay servicios, no hay demanda. Los servicios que antes de esta crisis sanitaria ya eran deficitarios, pero cuya situación se ha agravado de forma extrema en los últimos meses hasta volverse intolerables. Las frecuencias que estaban vigentes a día de hoy no responden con las necesidades de desplazamiento de los ciudadanos y no garantizan el derecho a la movilidad. Estas demandas y estas demandas de solución que se están pidiendo no son atendidas en este caso por Renfe. Y lo que ellos alegaban, este estado de alarma para no reponerlas, pues este estado de alarma ya no está vigente. Salvo excepciones territoriales puntuales, ya se han superado las restricciones de movilidad. Entonces Renfe no debería tener excusa. Lo que estaba utilizando era el COVID-19, que sea una excusa para amparar el deterioro de una merma de servicios que ahora mismo ya se tiene que reponer. Lo que me llama la atención es que creo que, como en la moción que se presentó en junio, hablando de la reposición de trenes nocturnos, van a hacer caso omiso. Nada más, gracias. Gracias a usted. Bueno, señor Telmo Ucha, segunda intervención. Ben, solo por alusións, moi brevemente. Señor Sala, menos mal que fun breve, porque dixen pouco e dice vostede: señor Ucha, a culpa non lle é dos cidadáns cando votan. Home, pero é que eu non dixen eso. De facto, dixen todo o contrario. Dixen: os cidadáns, o que nos queda é apechugar co que hai. Vale? Entón, eu non dixen eso. De feito, creo que sobre estas mocións imos votar todos a favor. Os cidadáns teñen que estar flipando. Menos mal que entre o goberno municipal xa os temos entretidos, porque se hasta cando estamos de acordo temos estas pelexas, ten tela, el tú más, el tú más. Eso non é o importante. O importante é mirar pa diante, non mirar pa atrás, porque senón non facemos nada. Nada máis, vale, moitas gracias. Moitas gracias. Non lle din o reloj, pero non facía falta. Bueno, pois agora falará por o Partido Socialista o señor Javier Rey. Gracias, señor alcalde. Bueno, don Luis, eu simplemente mostrar a miña sorpresa primeiro por dicir que eu dixen algo así como que isto se arreglaba con unha nota de prensa. Evidentemente, isto arreglase cunha entrevista co presidente de Renfe, o señor Isaías Taboas, arréglase, si fai falta, cunha entrevista co señor ministro, arréglase sendo reivindicativos, que os diputados, a pesar de ser do Partido Socialista, o Partido do Goberno, estén loitando polos intereses de Ourense, e arréglase votando neste pleno a favor da súa moción, dos tres puntos e tamén da moción do Partido Popular, porque todas son complementarias, e aquí non sobramos nadie a hora de defender os intereses de Ourense. Desde logo, co Partido Socialista pode contar esta cidade seguro sempre para defender os veciños e as veciñas de forma prioritaria. Tamén dicirlle, por lo tanto, que ao primeiro punto do BNG, que máis ou menos é idéntico ao do Partido Popular con algún matiz, vamos a votar a favor. O do Partido Popular tamén vamos a votar a favor. Vamos a facelo o segundo punto do BNG, se ben é certo que o que se aprobou no ano 2018, as circunstancias eran diferentes, pero en todo caso a reivindicación que ali se eleva non caducou en absoluto e canto antes se poda cumprir mellor. E co último punto, aínda que tamén votaremos en consecuencia, votaremos a favor de dicir que na primeira parte estamos de acordo, aínda que na prolongación a liña hasta Monforte, como é evidente, requere un estudio detallado de viabilidade que ao día de hoxe desconocemos se é factible ou non é factible. É dicir, veremos se é así ou non, pero como a moción pon que é un estudio, pois estudiar sempre está ben, e logo xa se derivará de aí as consecuencias que sean oportunas. E sabe por que, o que dicía antes, sabe por que nos vemos obrigados a licitar semellante cantidad de recursos públicos, repito, 3.500 millóns de euros en 18 meses? Sabe por que? Pois porque é evidente, porque da etapa de goberno do Partido Popular o abandono do parque móvil foi prácticamente total. Sabe por que nos vemos obligados a adxudicar 4.325 millóns, adxudicar e non licitar, adxudicar en tramos do tren e do AVE? Porque non estaban adxudicados. A todos nos acordamos cando en Renfe 17 tramos estaban bloqueados na época de Ana Pastor. 3 anos de bloqueo que todavía ao día de hoxe seguimos pagando retrasos. É dicir, o Partido Socialista actualmente non acumula ningún retraso e o ano que ven esperemos que podamos disfrutar desta infraestructura que nos conectará coa meseta. De todas formas, simplemente, non vou a estenderme moito, reivindicar un debate riguroso sobre esta cuestión. É dicir, Renfe sigue ampliando as líneas progresivamente, actualmente fixo fai pouco unha nota onde xa se poñeron en circulación seis novas líneas, varias entre a Coruña e Vigo, Vigo a Coruña e tamén a Coruña a Ourense, o tren que sale ás 6:38 da mañá. E tamén debemos afirmar que existen dous tipos de servicios, os comerciales e os de obrigacións do servicio público. Os comerciales funcionan por sí solos, sin necesidade de aportación pública, aínda que Renfe estivo poñendo servicios non rentables sin utilizar cartos públicos. Como? Utilizando os rentables para financiar os que non eran rentables. Eso durante toda esta época. Tamén é algo que está no mérito desta administración. Por lo tanto, decir que nas obrigacións do servicio público os cartos necesarios para que circulen proveñen das arcas públicas. Isto tampouco debemos esquecelo nunca. Temos que ser conscientes que coa situación actual, nomeadamente a baixada de viaxeiros dispostos a utilizar o transporte colectivo e a conseguinte reducción da mobilidade, é fundamental que seamos moi rigurosos á hora de seleccionar as liñas que se poñen en circulación, porque, entre outras cousas, tamén temos que ser conscientes que Renfe, o Consello de Ministros habilitou a Renfe a endeudarse en 1000 millóns de euros, 1000 millóns de euros, que se di pronto. Pero se puxéramos en circulación todas as liñas de forma directa, os 100% dos servicios en toda España, automáticamente esta cifra quedaríase moi curta. E está claro que en época de crise, cos cartos públicos temos que ser extraordinariamente rigurosos. Tamén decir que isto non é unha cuestión de persecución hacia a cidadanía de Ourense, ni moito menos. É dicir, o 86% dos trenes entre Ourense, a Coruña e Santiago están repostos, o 86%, é o que máis se ha reposto en toda Galicia. Por exemplo, a liña Coruña-Vigo ten un 72% de reposición. Tamén decir que, por exemplo, outras cidades como Vigo, e falamos, por exemplo, do avión, tiñan oito frecuencias diarias e actualmente teñen tres. A Coruña tiña sete frecuencias, perdón, Santiago tiña sete frecuencias diarias e actualmente ten tres. Ourense con Madrid ten nada máis e nada menos que tres frecuencias diarias sobre as seis que tiña, é dicir, a mitad. Proporcionalmente incluso salimos gañando. Non se trata de un problema de persecución a esta cidade, trátase simplemente de reivindicar o que consideramos xustos e saber que Renfe está actuando con o maior rigor posible, utilizando os cartos públicos e pouco a pouco superando a situación. E o compromiso é que de forma ordenada e gradual volveremos á situación anterior ao COVID. Moitas gracias. Moi ben. Pois pasamos xa ao que sería a votación e empezamos votando a moción primeiro do BNG. Votos a favor. Perdón. Rosa no cuenta, no está en la sala. Tendrías que salir, Rosa. Podía salir en la votación, sí, ¿no? Que salga, sí, o no. Que en el momento que se inicia la votación nadie puede entrar ni salir en la Segundiño, Rosa, que acabemos la votación. Podías salir hasta que acabar la votación, Rosa, porque hay un reglamento que dice que no se puede entrar cuando está votando. Un segundiño, ¿eh? Ah, entonces sí, entonces que entre, claro. Entonces le dejamos entrar, ¿verdad, señor secretario? Usted decide, sí, me parece bien. Sí, entonces sí, perdón. Dícele que sale, le pido disculpas, claro. Salió para que limpiase, no para tal. Rosa, perdona, que no sabía que saliste para que limpiase. Claro, solo faltaría, perdona entonces, claro, no sabíamos. Bueno, parece incluso la situación un poco cómica, en fin. Nada más, podamos entonces, ¿repetimos la votación o no? Votaron todos Pues a favor. Casi mejor. Unanimidad. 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 Vale. Y ahora vamos a votar la moción del Partido Popular. ¿Votos a favor de la moción del Partido Popular? ¿Votos en contra? Y abstención. Tenemos dos abstenciones. Pasamos ya al siguiente punto del orden del día y en este caso es una moción del Partido Socialista, es el punto ya número 9.2 del orden del día e sería a moción do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE para desbloquear a situación que vive a cidade de Ourense. A esta moción tenemos una enmienda del Partido Popular que luego se pronunciarán y el PSOE tendrá que decir si la admite o no, ya que es una enmienda de sustitución, no de suma, no de adición. Con lo cual va a tener la palabra por espacio de 5 minutos el señor Rafael Villarino, del Partido Socialista. Bueno, moi bo día a todos. Comenzamos con esta moción para desbloquear a situación que vive a cidade de Ourense. As diferenzas entre grupos políticos que son proba da lexítima diversidade de posicións e ideoloxías exacerbáronse ao longo dos últimos anos na cidade de Ourense. Desembocando nun bloqueo institucional con efectos directos sobre a cidadanía. Proba delo foi a incapacidade para artellar orzamentos durante todo o pasado mandato, con acusacións cruzadas entre as forzas políticas respecto da responsabilidade deste bloqueo das contas municipais. A este estatismo de recursos engadiuse a parálise na xestión dos servizos, precarizándose a maior parte deles e resentíndose a calidade das prestacións públicas ofertadas, ata o punto de verse afectadas as propias arcas do consistorio. O déficit na xestión tamén afectou a servizos esenciais, con imprevisión de recursos humanos e materiais para prestar servizos como a policía local, os bombeiros ou os servizos sociais, entre outros como tamén a limpeza de colexios, o mantemento de infraestructuras, parques e zonas verdes ou a recollida do lixo, por exemplo. A ausencia de modelo de cidade ou dun novo PXOM, o desleixo do termalismo, a falla de iniciativas compartidas con outras administracións públicas europeas, estatais, autonómicas ou locais, e a falla de conexión coa universidade, coas empresas, o comercio e os movimentos asociativos, veciñais, culturais e as diversas ONGs, illaron aínda máis a nosa administración local do progreso e da veciñanza a que debe servir e representar. En definitiva, no último lustro conformouse unha xestión municipal ineficiente que está a afastar a Ourense da senda de desenvolvemento que están a seguir o resto das urbes europeas, españolas e galegas. A percepción social desta situación deu lugar a unha demanda de cambio no goberno municipal, que se viu referendada nas urnas nas pasadas municipais, sendo maioritario o voto outorgado aos partidos que abogábamos polo cambio. Sen embargo, desentendeuse este sentir e forxouse un pacto entre Partido Popular e Democracia Ourensana que primou o intercambio de poderes na cidade e na Deputación Provincial sobre o desenvolvemento de programas políticos e axendas de cambio, asentando todo elo sobre liderados moi individualizados en ambos lugares. Descoordinacións, disputas e confrontacións internas marcaron o devir de PP e DO na dinámica de goberno municipal, servindo como proba pública delo as manifestacións aos medios do anterior teniente de alcalde, Jorge Pumar, quen afirmou que o alcalde carece de proxecto de cidade, reclamándolle a altura de miras, nunha xestión que cualificou cun aprobado, fronte ao sobresaínte que se autoasignou Gonzalo Pérez Jácome. As desavinzas internas da propia democracia ourensana levaron a unha ruptura no seo deste grupo, onde se mesturaron acusacións contra a falla de transparencia nas contas do partido por parte do alcalde con réplicas deste en relación, por exemplo, á baixa productividade dos seus propios edís, referíndose en concreto ao labor do concelleiro de Infraestructuras Miguel Carile. Aos díscolos de DO uniuse a totalidade dos concelleiros e concelleiras do Partido Popular, que renunciaron ás súas concellerías e exixiron ao alcalde respostas que clarificaran o destino dos fondos do seu partido ou que presentara a súa dimisión. A consecuencia actual deste clima de liortas é que unha cidade de case 106.000 habitantes está a ser gobernada polo alcalde e dous concelleiros de DO, todos eles sen experiencia de goberno e integrados nunha formación política baixo sospeita e sen conexión con partidos políticos de quen puideran recibir asesoramento e apoio. Neste contexto, a pandemia da COVID-19, a máis grave do último século, extrema a situación de crise municipal e urxe o diálogo e a procura dun goberno alternativo para a cidade. Ourense non merece o goberno minoritario actual nin ser refén de cálculos partidistas. Os representantes dos partidos políticos temos o deber e a obriga de dialogar para dar solución aos seus problemas, facilitarlle servizos de calidade e unha contorna segura, dotada dunha mobilidade sostible e con numerosos espazos verdes, reclamos turísticos atractivos, infraestructuras modernas e oportunidades laborais para a cidadanía. Nestes intres, o Concello conta con recursos económicos, pero carece dun goberno solvente para ordenar, planificar e executar accións responsables en pro dunha cidade que ansía ollar con ilusión transformacións que a sitúen na liña de avance das restantes urbes modernas da nosa terra. O PSdeG-PSOE gañou as últimas eleccións municipais, representa o sentir maioritario de Ourense e amosou en reiteradas ocasións a súa vontade para buscar solucións dialogadas e positivas que permitan superar un impás que se torna cada intre que pasa menos tolerable. Por todo o exposto, o Grupo Socialista no Concello de Ourense presenta a seguinte proposta de acordo. Instar aos grupos políticos municipais a participar nunha canle de diálogo ofrecida polo Grupo Municipal do PSdeG-PSOE para desbloquear a situación de parálise de Ourense, co obxecto de construir un goberno municipal representativo do sentir maioritario da cidade que dea resposta ás necesidades da veciñanza de xeito estable e responsable, tal e como esta merece. De momento, máis nada. Muy bien, perfecta sincronización entre la redacción y el tiempo, 5 minutos prácticamente. El siguiente turno entonces, empezamos por orden ascendente, sería del BNG y será el señor Luis Seara por 5 minutos. Boas de novo. Bueno, esta moción, desde o meu punto de vista, é prescindible. E é prescindible porque cando alguén quere propiciar o diálogo non o fai a través dunha iniciativa destas características. É tan simple como contactar directamente cos representantes dos grupos políticos para que nos sentemos a falar, iso sí, sen exclusións e sen vetos, que é xustamente o que fixo o Bloque Nacionalista Galego. Bueno, o da emenda do Partido Popular non ten nome. Falan de instar aos grupos municipais a establecer un diálogo fluido, aberto e leal, pero as primeiras de cambio vetan o BNG e impiden que sente á mesa. Que pasa? Que só é fluido, aberto e leal o diálogo cando propician vostedes? Por que rexeitaron o noso ofrecemento? Por que non abandeiraron vostedes a chamada ao diálogo e teñen que vir dous humildes concelleiros a facer o que vostedes non foron capaces de facer? Vostedes están a utilizar o mesmo argumento que ten utilizado o BNG ao longo destos días. Un diálogo basado no acordo plenario do 11 de setembro, no que de xeito abrumador este pleno, a instancia do Bloque Nacionalista Galego, pedía a dimisión do alcalde. Ata en dúas ocasións rexeitaron o noso ofrecemento ao diálogo. A primeira, vostede, don Jesús Vázquez, agarrouse como un náufrago a unha táboa a unhas palabras da portavoz do meu partido para non vir á reunión. A segunda, porque sei que foi precipitada. Iso sí, faltoulles tempo para acudir ao convite de Ciudadanos. O señor Araujo, hai que recoñecerlle o mérito de ter sentado na mesma mesa a todos os PPs, o de Baltar, o de Feijóo e o seu propio. Señor Villarino, eu asegúrolle que se me vexo na súa situación, na que me convidan a unha mesa de diálogo, vetando e deixando fora a un dos actores, levántome e voume. O feito de excluirnos a nós da mesa de diálogo non é un desprezo ao Bloque Nacionalista Galego, ni moito menos. É un insulto ás veciñas e veciños de Ourense, que agardan dos seus representantes políticos altura de miras. En todo caso, o importante desa reunión non é o como, senón o para qué. De que falaron para non querer que o Bloque Nacionalista Galego estivera presente? Mire, deixen de marear a perdiz e sexan claros. Hai moitas veciñas que queren, que demandan unha solución a este galimatías que vostedes, señores e señoras do Partido Popular, crearon, primeiro pactando con Jácome e logo abandoando o barco en plena tempestade. E, por certo, aínda non pediron perdón por meternos a Jácome de alcalde e xa están manobrando para ver como seguir no sillón. Levamos moitos días perdidos e cada día que pasa é un día máis de parálise e desgoberno. Cada día que pasa é un día máis de caos e incertidume para as veciñas e veciños de Ourense. En este panorama, que parece máis un mercado persa que outra cousa, imos vendo as intencións dos grupos, unhas confesables, outras non tanto. Sabemos que no PP hai dúas visións distintas segundo se trate dos feijoístas ou dos baltaristas. Ciudadanos depende, un día suben ao despacho de Jácome, a outro día xogan a ser mediadores entre PP e PSOE. Nos díscolos tamén depende, Caride entregado á causa baltariana, o resto máis perdidos que un polbo nun garaxe. Por iso digo que nós xogamos coas cartas boca arriba, sen trampa nin cartón. Hai un clamor social, unha necesidade evidente de por fin a este caos no que está convertido o Concello. Fagámolo. Como? Da única maneira posible e cos instrumentos que temos nas nosas mans. Unha moción de censura na que participen os mesmos actores aos que nos parecía coherente pedir a dimisión do alcalde no pleno pasado. Unha moción de censura asinada pola maioría abrumadora deste pleno. Ese é a nosa proposta. Outros parece que teñen outra distinta. E hoxe teñen a oportunidade de falar alto e claro e dicirlle ás veciñas e veciños de Ourense, que por certo están moi preocupados e a expectativa do que aconteza, que é o que queren. Vostedes, señores do Partido Popular, que din que son unha forza de goberno, están a dicirnos que non contemplan outra posibilidade que a de formar parte dun goberno alternativo. Como sería ese goberno? De maioría? De concentración? Señor Jesús Vázquez, vostede postúlase, tal como dixo hai pouco nunhas declaracións, a ser alcalde ou contentaríase con facer parte dese goberno sendo un actor máis? Si vostede se autodescarta e bloquean a posibilidade de que sexa Rafa Villarino na condición de candidato da forza máis votada nas pasadas eleccións, estarían abertos a outro candidato ou candidata do PSOE? Si tampouco lles vale ninguén do PSOE, apostarían por unha solución alternativa tal e como está a preconizar Ciudadanos? Isto é o que hai que explicarlle á veciñanza, pero con claridade meridiana. Agardo impacientemente, a bon seguro as veciñas e veciños tamén, a que nos digan e a que aclaren as preguntas que eu lle acabo de formular, porque seguramente van a quedar todos moi agradecidos. Lo bueno de leer es que Tienen sincronizado el tiempo, dura 5 minutos exactos. Ahora va a hablar Ciudadanos. Dígame que usted no va a leer. Es usted el que va a hablar, ¿no? Señor Araujo, 5 minutos de Ciudadanos. Non sei se podo empezar ou. Ah. Bo día a todos, gracias, señor alcalde. Ben, eu, en primeiro lugar, quixera felicitar a don Telmo Ucha por a súa nova incorporación ao goberno municipal. Casi lle diría que vostede o alcalde e, bueno, no tempo que dure esta configuración do goberno, por desexarlle todos os éxitos. Non? A min gustaríame falar da capacidade que ten o alcalde para negociar e si é de fiar, visto o que aconteceu nos últimos días, nos últimos meses e nos últimos anos. Non? Eu vivín experiencias nas que o alcalde era portavoz de Democracia Ourensana, eu era portavoz do Partido Popular no goberno e naquel momento citábamolo con frecuencia as xuntas de voceiros, non? Daquelas se celebraban moitas xuntas de voceiros. E don Gonzalo Pérez Jácome sempre traía un obxectivo claro, non? Programar cal era o titular que buscaba cando conectaba cos medios de comunicación ao sair. E durante as sesións nunca falaba, a veces bostezaba, a veces xogaba co móvil, pero nunca intentou chegar a ningún acordo co goberno daquel entonces, non? Nin cos grupos da oposición. Pero é que durante todo o período de tempo que vivimos deste mandato, don Gonzalo Pérez Jácome, coincidirán comigo os voceiros dos outros grupos, non propiciou que houbera xuntas de voceiros. De feito, en moitas ocasións pedímolo para tratar temas importantes da cidade e non nos fixo nin caso, non? Dedicouse a impoñer, e podía impoñer porque tiña unha maioría suficiente respaldada polo Partido Popular e podía impoñerlle aos veciños todo aquilo que el se lle antoxara, non? Atopámonos ahora mesmo cunha situación moi peculiar. Don Telmo Ucha incorpórase á corporación e pasa a ser membro do goberno, pero non se incorpora á Democracia Ourensana. Don Telmo Ucha, bueno, a mí encantaríame, porque vou aludirlle varias veces, encantaríame que nos contara exactamente por que non se incorpora a Democracia Ourensana. Eu fago a miña interpretación, non? E a miña interpretación é que don Telmo Ucha tampouco se fía do alcalde, non? Non se fía do alcalde, igual que non se fían as persoas que se ausentaron do grupo de Democracia Ourensana tendo o goberno nas mans, non? E non se fiaron del tampouco aqueles que empezaron con el en política. Aquí tivemos unha magnífica concelleira, Susana, que se foi espantada de Democracia Ourensana e que nunca máis quiso saber do alcalde, se presentou incluso ás últimas eleccións por unha formación diferente. Poidemos escoitar como ao principio deste mandato houbo concelleiras que se foron correndo nada máis tomar posesión porque non se fiaban do alcalde. Ou como a propia Mónica, perdón, Laura, que estivo na corporación anterior, pois tamén fixo unhas declaracións fai uns días demoledoras con respecto a cal é a actitude do alcalde cos seus compañeiros, a que nós vivimos como oposición ou como goberno, ou que pode vivir calquera veciño que faga referencia a ele e que lle leve a contraria. Total, que ahora mesmo temos a esta persoa con esa forma particular de ser e con esa forma particular de relacionarse cos veciños e cos membros da corporación de alcalde, non? E el ten as súas fantasías, e dentro das súas fantasías está a de que pode gobernar a cidade con un concelleiro leal como don Armando Ojea, que non tiene nada que decir, e con outra persoa que se acaba de incorporar pero que non se fía do alcalde e, polo tanto, pois se incorpora como concelleiro non adscrito, non? Polo tanto, todos coincidimos que o alcalde fixo o ridículo en moitas ocasións, que deixou quedar mal a cidade, que está constantemente pois, bueno, facendo o títere en determinadas situacións que deberían ser serias, e esa persoa que temos como alcalde, pois temos a obriga a todos o resto dos membros da corporación de mudar esa situación. Eu, de entrada, pídolle disculpas ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego que vexo que está ofendido porque outro día non o convidamos a esa reunión que propiciamos entre o Partido Popular e o Partido Socialista, non porque teñamos nada en contra del, nin da súa formación, sí, ideolóxicamente, pero desde logo no que é o día a día. Para nada, e máis temos demostrado en moitas ocasións que non é así. O que sí nos parecía é que tiñamos que buscar un acordo práctico e rápido e para iso necesitábamos que se puxeran arredor da mesa aqueles que teñen a sartén por o mango. E quenes teñen a sartén por o mango? O do mango, pois tena o Partido Popular e tena o Partido Socialista. E, polo tanto, dixémoslle aos dous e agradecémosles infinitamente que se sentaran a falar. E a partir de aí, eu penso que temos que contar, evidentemente, co resto da corporación para seguir a traballar tamén con aqueles concelleiros que decidiron elexir un camiño diferente a don Gonzalo Pérez Jácome. Moitas gracias, señor Araujo. Y ahora. Ah, no. Iba a hablar. Ahora, ¿quién queda? Democracia Ourensana y Partido Popular, ¿no? Vale, pues por Democracia Ourensana yo hablaré después. Caride, ¿no vas a hablar? ¿Quién habla del PRP? ¿Qué? Pero no, no voy a hablar, no voy a hablar. Entonces habla ya el Partido Popular, Flora Moure, ¿sí? Vale. Entonces, Flora Moure, ya está. Bueno, buenos días de nuevo a todos. Coincidimos en algo, señor Seara, y es que no nos podemos olvidar que aquí nos une algo que es fundamental, y es que el pasado 11 de septiembre votamos un acuerdo plenario pidiendo la dimisión del alcalde. 24 de nosotros secundamos esa propuesta porque entendemos que el tiempo de Gonzalo Pérez Jácome al frente de la alcaldía ha terminado. Ha perdido la confianza de su grupo, ha perdido la confianza de sus socios de gobierno y ha perdido la confianza de la ciudadanía en general. Y no la ha recuperado, a pesar de que le ofrecimos esa posibilidad, sino todo lo contrario, se ha enrocado en una situación esperpéntica para este concello. Y partiendo de lo que nos une, que es la anómala situación que estamos viviendo en este microgobierno, estamos todos de acuerdo en que debemos actuar. Y eso ha de pasar irremediablemente por un diálogo leal, honesto y constructivo. Entendemos todos que Ourense merece un gobierno estable, un gobierno en mayoría y un gobierno que no provoque vergüenza a los vecinos de la ciudad. El Partido Popular siempre ha sido un partido con vocación de gobierno y un partido leal con Ourense. Y un partido con grandes logros, a pesar de la oposición de bloqueo que tuvimos que vivir durante 4 años. Y un poco a raíz del argumentario del Partido Socialista, y por hacer una simple mención, porque sería imposible profundizar en esos largos 4 años, ayer mismo preparando esto se nos venían a la cabeza cosas muy importantes que pasaron esos 4 años y en contra de lo que dice el Partido Socialista, que no hubo ninguna participación ni cooperación institucional con ninguna otras administraciones. Mire, les recuerdo que en el anterior mandato se llevó a cabo la reforma y ampliación del complejo hospitalario, el nuevo albergue de peregrinos, la rehabilitación de la iglesia de la Trinidad, la rehabilitación del parque del barrio da Ponte, la rehabilitación de a Ponte Romana, la rehabilitación de la Ponte do Milenio, el centro intergeneracional pionero en España con 82 plazas para niños y 80 para mayores con una inversión de 7 millones. Y no le voy a hablar de la estación de autobuses, que está a punto de finalizar. Son todos compromisos cumplidos gracias al intenso trabajo llevado a cabo con la Xunta de Galicia. Un partido generoso que en el año 2019 trató de dar estabilidad al gobierno de Ourense tras 4 años de un gobierno en minoría, donde la mayoría era la oposición y donde todo era bloqueo, y de lo que su partido sabe mucho. Y precisamente gracias a la generosidad del Partido Popular, hoy la ciudad cuenta con unos presupuestos, por cierto, muy similares a los que su partido votó en contra en el anterior mandato. Se reforzaron los servicios sociales con incrementos de las partidas de bienestar para superar esta grave pandemia. Se están llevando a cabo importantes obras de rehabilitación en varias instalaciones deportivas. La principal es la reforma integral del pabellón y se puso encima de la mesa un importante plan de obras para el rural de la ciudad. Y se trabajó intensamente para dejar concluido el Plan Xeral de Ordenación Urbana, que está finalizado desde octubre del 2019 y listo para su aprobación. Y es por ello que el Partido Popular debe ser parte a la solución del problema que tiene la gobernabilidad de este Concello. Y sí, señor Seara, nosotros no acudimos a su convocatoria porque el mismo día que usted nos estaba convocando, Su secretaria general estaba diciendo en todos los medios que el Partido Popular no podía ser parte de esta solución. Y en eso sí que no podemos estar de acuerdo. Y no puede decir usted que no estamos agarrando a unas simples palabras. Estamos agarrándonos a las declaraciones que ella misma hizo en la Plaza Mayor al lado de usted. Si se ha roto la gobernabilidad, no ha sido por el Partido Popular, sino que ha sido por el proceder del alcalde, cuyo tiempo ha pasado. Y por eso los grupos políticos que aquí representamos a la soberanía popular debemos mostrar altura de miras. De la generosidad de todos saldrá como resultado un gobierno solvente, con una mayoría estable que lo sustente. El PP le ofrece experiencia, compromiso y honestidad. Y eso es lo que importa en Ourense. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Como alcalde puedo hablar cuando lo considere y ahora sí que puedo hacer aquí un pequeño inciso, muy rápido. Pronunció el señor Araujo varias veces la palabra "fiarse". Es curioso que venga esta palabra del señor Araujo, la palabra "fiarse", una persona que dejó, apuñaló a su partido, al Partido Popular de toda la vida, 4 meses antes de las anteriores elecciones. Pues esa misma persona utilizó varias veces la palabra "fiarse". Curioso. Respecto a Flora Moura, ha dicho varias veces: "Bueno, el alcalde ha perdido la confianza", eso lo dicen ellos gratuita, y además dice: "No ha hecho nada por recuperarlo". Ahí obviamente miente, porque yo le he propuesto al Partido Popular que, ya que quieren enseñar las cuentas, que enseñen también las de ellos y que no tenemos ningún problema en que ir con un abogado, un economista, y que ellos nos enseñen las cuentas de ellos y nosotros las de ellos. Enseñamos las nuestras. El Partido Popular no es quien de fiscalizar nuestras cuentas, es el Tribunal de Cuentas y nuestros afiliados, pero si el Partido Popular quiere mirar las cuentas, las vemos mutuamente. Así que es auténticamente falso que diga que yo no he hecho nada por recuperarse confianza. Es el Partido Popular el que tenía, al parecer, un plan inicial desde hace unos meses y utilizan las cuentas como mera excusa, absoluta excusa, ¿no? Y es curioso que el Partido Popular hable de confianza y cuentas cuando hace solo 7 días, después de haber oído lo del caso, ya sabemos, lo de la Gürtel, lo de los sobres en B que cobraban los políticos y los miembros del gobierno, ha saltado el caso Kitchen, de una corrupción extrema de casi 10 millones de euros. Y ese Partido Popular que protagonizó el caso Kitchen, con el tema del dinero, viene a preguntarle a una persona, a un partido de provincias, de una ciudad, que a ver cómo son las cuentas de un partido que maneja un presupuesto de 100.000 euros al año. Es realmente una broma, una auténtica broma, porque una cosa son las cuentas de un partido que no incumben al Concello de Orense y otras cosas es el caso Kitchen, que sí influye obviamente en los mandos de gobierno. Pues es curioso que hablen de pérdida de confianza un partido responsable de temas de corrupción de varios millones de euros. Es realmente para alucinar. Pasamos ya a la segunda ronda y será el señor Villarino, supongo, quien por espacio de 4 minutos volverá a tener su intervención. Señor Villarino, del PSOE. Sí, bueno, bos días de novo. Bueno, vou comenzar por o compañeiro do BNG para decirle que esta reunión, bueno, que si é prescindible ou non é prescindible esta moción, pois, bueno, é un xuizo de valor que, bueno, non eu respeto, pero que considero xustamente o contrario, non? Que debe ser públicamente traer o debate a este lugar para que a cidadanía sexa testemuña do que falamos cada un de nós e se saiba exactamente que aconteceu. Teño que dicirlle que non me levantei e non me fun desa mesa donde concitou o diálogo, neste caso o Ciudadanos, porque avisou previamente que era un encontro únicamente entre Partido Popular e Partido Socialista. Ademais, eu informei a vostede que precisamente acudía sin creer que fose necesario que outra forza artellara ese vínculo, porque nós estábamos xa conformando ese diálogo, ou intentamos facelo co Partido Popular, pero houbo circunstancias persoais por parte do Partido Popular que o impediron. Pero nós nunca nos negamos ao diálogo. De feito, nós fomos a primeira forza política que, cando estourou a crise de goberno na cidade de Ourense, propuxo diálogo. Na Praza Maior fixemos unha declaración invitando ao diálogo a todas as forzas políticas. Fomos a primeira forza en facelo. E ademais fomos a forza que acudimos a todas as chamadas de diálogo. Primeira do BNG, despois a de Cidadáns e quen a faga. Nos acudiremos sempre ás propostas de diálogo entre partidos políticos para solucionar esta situación. O que sí é certo é que o Partido Popular fai unha emenda, e é unha emenda que nos creemos que non é afortunada, precisamente falando de diálogo, porque é unha emenda de sustitución. A emenda de sustitución, como todo o mundo sabe, pois significa laminar a proposta de outro grupo político en vez de complementala ou intentar chegar a un acordo. Nos vemos que é moi semellante o que pedimos nós na nosa petición, é un pouco, si queremos, como decía tamén o voceiro do BNG, un pouco máis completa que nos formulamos que a que fai o Partido Popular. Vou ler literalmente: instar os grupos políticos municipais a participar nunha canle de diálogo ofrecida polo Grupo Municipal do PSdeG-PSOE para desbloquear a situación de parálisis de Ourense, co obxecto de construir un goberno municipal representativo do sentir maioritario da cidade que dé resposta ás necesidades da veciñanza de xeito estable e responsable. E din vostedes: instar os grupos municipais a establecer un diálogo fluido, leal e aberto baseado no acordo plenario do Concello de Ourense do pasado 11 de setembro relativo á petición da dimisión do alcalde tendente a constituir un goberno municipal estable. A ver, eu aquí vexo só dúas diferencias. Unha diferencia que vostedes ocultan ou a situación de bloqueo da cidade, entendo que porque non quererán, pois, recoñecer que se debe, lóxicamente, a súa parte del labor no goberno este bloqueo, porque é verdad, incluso a súa posición cando abandona tamén o grupo de goberno, e, por outra banda, despois parece que non lle convence que sexa o Partido Socialista o que cree un canle de diálogo. Nós non estamos dicindo con isto que non se creen outros canles de diálogo. Nos parece moi ben que, aparte deso, o Partido Popular cree unha canle de diálogo por primeira vez, por certo, porque é o único grupo político que ata de agora non formulou ningunha canle de diálogo. Ningunha. E din vostedes que son xenerosos. Home, vamos a ver, o que son é responsables do que está ocurrindo. Vostedes, cando quixeron formar unha maioría estable, decidiron facela con Democracia Ourensana. Puderon a facer con outros partidos políticos, pero decidiron a facer con Democracia Ourensana. E ora piden de novo facer un goberno estable. Se un goberno estable é un goberno como o que fixeron vostedes a toda agora, non creo que sexa o exemplo a seguir. O que ten que ter esta cidade é un goberno representativo, e nese goberno representativo darlle estabilidade á cidade. E iso pódese facer de múltiples maneiras, e con todos os grupos políticos acordando chegar a acordos. O Partido Socialista, primeiro, iniciou o diálogo; segundo, foi a todos os diálogos; terceiro, trae unha moción sobre o diálogo. Que máis podemos facer? Pois frente a iso, o Partido Popular fai unha moción de sustitución. Que mire, que nós, de verdad, vostede di que son xenerosos, pois nós vamos a ser ainda máis xenerosos de verdade, porque como non é do diálogo, nós estaríamos incluso dispostos, de verdad, a modificar o noso punto de acordo. Mire, vamos facer de seguinte maneira, se lles parece ben: instar os grupos políticos municipais a participar nunha canle de diálogo fluido, leal e aberto, incorporamos as tres palabras, como a ofrecida polo Grupo Municipal do PSdeG-PSOE ou por calquera outro grupo representado no Concello de Ourense, para desbloquear a situación de parálise desta cidade, co obxecto de construir un goberno municipal representativo do sentir maioritario da cidade que dé a resposta ás necesidades da veciñanza de xeito estable e responsable, tal e como esta cidade merece. Nos incorporamos o de Finalizando. Sí, perdón. Incorporamos as tres palabras de fluido, leal e aberto que nos daban por suposto. Esta é a nosa proposta. Si vostedes queren engadir outras, pois nós non creo que haxa ningún problema por elo. Creo que todos estamos buscando o mesmo. E se estamos buscando o mesmo, facilitémolo e non bloqueemos. Grazas. Gracias. Señor secretario, non sei se se pode modificar as propostas en voce. No Concello de Ourense non está permitido modificar as propostas en voce, na Diputación, sí, pero aquí non. Entonces temos que adherirnos ás propostas que están feitas en papel. Vale. Co cual, omitimos el último minuto del señor Vilariño. Bueno, pues nada, pasamos al siguiente turno. Sí, Vilariño. Xa. O seguinte turno é o señor Luis Seara do BNG. Cando queira, Luis. Aquí dá a sensación de que o máis importante deste debate é a ver quen se colga a medalla, non? A ver quen convoca antes. Vostedes, señores do Partido Popular, son a quinta esencia do goberno. Despois do relato que acaba de facer dona Flora Moure, a verdade é que fixérono tan ben, tan ben, tan ben, o que pasa é que as veciñas e veciños de Ourense non os entenderon. Perderon tres concelleiros, a pesar de telo feito fantásticamente ben. Xa fomos avanzando cousas. A sensación, polo menos, porque non quedou suficientemente claro, a sensación, polo menos que a que eu saio deste debate, é que vostedes queren formar parte dese goberno alternativo post-Jácome. Non? Bueno, xa sabemos algo máis. O que sí que nos teñen que aclarar é si van a pugnar por ser vostedes quen lidere ese goberno ou van a ser, pois, actores máis dentro dese goberno. Eu creo que sería bo que xa que deron ese primeiro paso, que tamén aclaren o segundo. Mire, connosco poderás estar de acordo ou en desacordo, mais o que todo o sabe todo o mundo é cal é a nosa posición. Clara e diáfana, non somos como algodón, non enganamos. Moción de censura, e como esa moción de censura ten que levar aparellada necesariamente un candidato ou candidata, nós entendemos que este debe ser o representante da forza máis votada nas pasadas eleccións municipais, que é, por certo, o que o Partido Popular defende. Ali onde lle interesa. Cando non lle interesa, xa defende outra proposta, non? E é certo, vostedes, señores do Partido Popular, non poden ser parte da solución porque foron parte do problema. E estamos nesta solución, estamos nesta situación porque vostedes quixeron. O seu obxectivo principal cando pactaron con Jácome era salvar a Baltar, salvar a Deputación. Lográrono, aínda que eso fora a costa de xerar unha situación de caos e desgoberno sen precedentes neste Concello. E insisto, aínda non pediron perdón por iso. A política ten que servir para resolver problemas ou cando menos non agravalos, e os políticos para ser úteis á cidadanía. Si nesta situación agravada polo contexto no que se está a producir non somos quen de pornos de acordo no esencial, cando todos temos identificado o problema, entón probablemente que non merezamos estar sentados aquí. Insisto, nós non queremos nada. E cando digo nada, é nada, ningunha cota de poder. Só queremos contribuir a desbloquear unha situación que se tornou insoportable e que está a afectar ao día a día das veciñas e veciños deste Concello. Máis alá da paternidade ou maternidade da criatura, sería bon que se puxeran de acordo, porque nós vamos a votar a favor de calquera que propicie o diálogo. Desde logo, nós non facemos o que outros fan connosco, non? E sí que me gustaría decir, antes de rematar, unha relación, unha cuestión, perdón, aproveitando que hai moita xente escoitándonos e véndonos. En relación coa convocatoria que o alcalde fixo para a reunión do luns, non? A min sorpréndeme que quen fixo parte do goberno ahora se negue a ir a unha reunión que convoca o alcalde, que por certo é alcalde, porque eles quixeron que fora o alcalde. Si vostedes non queren que Gonzalo Pérez Jácome, que é o alcalde, guste ou non guste, non volva a convocar a ningunha reunión na súa calidade de alcalde, téñeno absolutamente fácil. Firmen canto antes unha moción de censura e xa non terán que entrar en disquisicións morais de si teñen que ir ou non teñen que ir ás reunións que convoca. Nada máis e moitas grazas. Moi ben, señor Seara. Sí, non dialoguen entre vostedes, e menos nas bancadas, por favor. Ou falen por mímica. No, señor Seara, chámame a atención porque dice que é interesante que usted entende que deberían ser a lista máis votada claramente, a que debería gobernar, pero deberían tamén aplicar eso nas diputacións de Pontevedra, Coruña e Lugo, donde a lista máis votada é o Partido Popular e ustedes e o PSOE pois votaron para que non gobernara. Entón, claro, non se pode utilizar a regla, a vara de medir, non se pode ter dúas varas de medir, entón utilizar unha vara de medir donde ustedes son minoría e despois donde queren maioría no outro lado, según lle conveña, non? É dicir, se ustedes dicen que ten que gobernar a lista máis votada en Ourense, tamén que terá que ser no resto de, como lle chaman ustedes, no resto de país, de Galicia. Entonces aí hai unha incongruencia, non? Nada máis, solamente efecto eso. Quere dicir algo? Sí. Siga, siga. No, hai unha diferencia sustancial. Nos decimos que non pode formar parte da solución quen fixo parte Sí, no, do problema. Eso sí o dixo, pero despois dixo que o lóxico é que fora a lista máis votada. Nada máis. Bueno, pois nada máis, agora vamos a falar o Partido Popular, por favor. Ah, Ciudadanos, perdón. Ciudadanos, un segundiño. Cando queiras. Va a decir na última parte da miña intervención que lle agradecía a xenerosidade que tivo o Partido Popular e o Partido Socialista por sentarse na mesa do Liceo como primeiro encontro para encontrar ou para intentar buscar unha solución ao problema que temos, porque desde logo desde o noso grupo temos claro cal é o problema. O problema é Gonzalo Pérez Jácome. Ese é o problema. A solución por onde pasa? Pasa porque o Partido Popular e o Partido Socialista se poñan de acordo. Todo o demais que podamos contar aquí é enredar, enredar e enredar, alongar no tempo o problema e intentar buscar culpables. Por iso nos parecía fundamental focalizar cal podría ser o punto de partida da solución. Os partidos teñen aquí que quitar cada unha a súa funda, teñen que olvidarse das súas siglas, porque estamos nun momento excepcional. É dicir, esta circunstancia en outras cidades non se dá. Aquí si se dá unha circunstancia excepcional e, polo tanto, as siglas teñen que quedar fora. E temos que ser todos xenerosos. Desde logo non podemos pedir diálogo e despois empezar un discurso dicindo que esta moción sobra, non? Ou como lle dixen eu outro día ao señor Seara, si vostede pretende que veña á reunión o Partido Popular, o que non pode facer é á porta da reunión darlle patadas nas canillas. a un dos que ten que estar precisamente na reunión. Entonces, aí esta é a nosa postura, a postura é clara, eu penso que pode haber solucións, penso que hai que contar con cada un dos membros da corporación, con cada un dos membros da corporación, sin ningún tipo de exclusión, e desde logo nos propoñemos de unha cousa ben clara. Ademais fixo alusión a elo don Luís na súa intervención. Gonzalo Pérez Jácome convocou para o luns unha reunión. Eu aos portavoces que me preguntaron por ese tema díxenlles que nós non lle íbamos a regalar esa foto a don Gonzalo Pérez Jácome. Non lle íbamos regalar a foto de falar do PXOM a unha persoa que nos negou sistemáticamente a información sobre o PXOM e só estuvo falándonos dun rañaceos. Non lle vamos a regalar esa foto a aquela persoa que non nos convocou nunca a unha xunta de portavoces. Non lle vamos a regalar. Eu propóñolles aquí outra cousa a todos os portavoces. A mesma hora, en este lugar que teñen a xenerosidade, ese espacio que é o Liceo, que teñen a xenerosidade de deixarlle a corporación para intentar buscar unha solución a este problema, xuntémonos todos os portavoces de todos os grupos, e cando digo de todos, digo tamén, por suposto, o señor Caride ou quen consideren, e falemos dos temas importantes da cidade a corporación, excluindo o señor Jácome, excluindo o señor Jácome. Falemos do PXOM, porque non, pero falemos da moción de censura, busquemos os interlocutores válidos que pode ter cada grupo para plantexar esa moción de censura, falemos do plan de reconstrucción desta cidade que se aprobou un pleno, que estamos sufrindo unha crisis tremenda económica na cidade e nunca máis se volveu a falar do plan de reconstrucción. Estamos ahora mismo a punto de entrar no inverno e é terrible a situación na que se atopa o comercio local, a industria en xeneral, na que se atopan as familias. Falemos de todo eso, poñamos un orden do día entre todos e sentémonos á mesma hora e regalémoslle aos veciños de Ourense esa foto, a de todos os portavoces, excluído Jácome, que estamos pensando en buscar unha solución. Esta é a proposta que lles fago á mesma hora no Liceo para todos. Desde logo, queda meridianamente claro para nós cal é o problema. Moitas gracias. Bueno, pues el señor Araujo acaba de hacer lo que se llama contraprogramar. ¿Eh? A la misma hora, contraprogramación televisiva. ¿Eh? A la misma hora que convoca el alcalde, él convoca otra reunión alternativa y en otro mismo lugar. Contraprogramación de libro, perfecto. Y además una contraprogramación democrática para hablar de los temas de Orense, pero excluyendo al alcalde. Un nuevo, una nueva, una forma innovadora de entender la democracia. El señor Araujo, tremendamente innovador, señor Araujo, es usted muy innovador. Bueno, creo que es ahora Flora Moure por 4 minutos quien va a hablar por el Partido Popular. Bueno, señor alcalde, decirle que las cuentas del Grupo Municipal del Partido Popular están colgadas en la web del Concello, donde se han colgado año a año y donde usted puede consultarlas con Esas son las del Grupo Municipal, ¿eh? Las de Democracia Orensana no El se han Grupo colgado Municipal, jamás, Flora. y las de este año no hay más que decirle que son una tomadura de pelo con 164 euros de gasto en el año 2019. Bueno, volviendo a lo que nos atañe y a lo que nos importa. Creo que todos estamos de acuerdo en que Ourense no merece un gobierno de minoría. Ourense merece un gobierno en mayoría que no dependa de los caprichos de la oposición, algo de lo que muchos de los que están aquí saben muchísimo. Y en este contexto, decirles que el Partido Popular de Ourense está dispuesto a ser parte de la solución del problema de gobernabilidad de Ourense, dejando claro que no estamos dispuestos a ser utilizados por nadie. No desprecien ustedes a quienes han demostrado ser gobierno y saber gestionar. Hay que sumarse a un diálogo integrador y fructífero para los intereses generales de toda la ciudad. Hay que abandonar posiciones personalistas y dejar los intereses partidistas. Partiendo de esa premisa, nos tendrán sentados a la mesa, dispuestos a dialogar de forma leal, honesta y constructiva. Pero nosotros lo haremos sin líneas rojas, sin posiciones preestablecidas y sin cordones sanitarios. Muchísimas gracias. Gracias. A mí me llama la atención cuando se habla. Bueno, primero, Flora, decir que hablaste de las cuentas del grupo municipal, que por cierto, gastáis en medios de comunicación, ¿vale? Gastáis en medios de comunicación. Y el grupo municipal enséñanos las cuentas del Partido Popular. Las del grupo municipal son bien fáciles, son unos ingresos que son en torno a 4.000 euros al mes. Nosotros, no es verdad, nosotros hemos gastado 164 euros de gastos justificados y el resto se transfiere al partido. Vosotros tenéis otra forma de hacer gastos, pero también enséñanos las cuentas del partido político, Flora. Es decir, las del grupo municipal son claras y meridianas las de todos. Se recibe muy poco dinero, algunos lo gastan y otros transfieren al partido. El Partido Socialista hace grandísimas transferencias al Partido Socialista desde la Diputación. El Partido Socialista en la Diputación creo que ingresa en torno a 7.000, 8.000 euros al mes o 9.000, una cantidad grande, y transfiere en su mayor parte al partido de aquí. Entonces no sé por qué eso está mal, lo hace todo el mundo y la ley realmente lo permite. Respecto a lo que me llama la atención, porque hablabais de, por ejemplo, el tema del consenso y hablabais del sentarse en el diálogo y sobre todo el respeto a la lista más votada del Partido Socialista. Yo recuerdo que en el anterior mandato, durante 4 años, nosotros apelamos a eso. El Partido Socialista tenía seis concejales, nosotros teníamos ocho y el Partido Popular teníamos 10. Repito, socialistas seis, nosotros ocho. Entonces, claro, instábamos constantemente al diálogo al Partido Socialista para solucionar lo que también entendíamos que era una parálisis del Partido Popular. Y el Partido Socialista jamás le interesó intentar hacer un cambio de gobierno del Partido Popular, que estaba paralizando la ciudad. ¿Por qué? Hombre, porque en ese momento ellos no se apuntaban como alcaldables, porque habían quedado por debajo de Democracia Ourensana. Pero ahora que ellos están en la primera posición, entienden que sí y apelan a algo que en su día rechazaron. Por eso creo que no se puede tener dos varas de medir en ese sentido, ¿no? Simplemente decir que lo que siempre he dicho, de lo que entiendo yo que es una trama, repito otra vez que lo de las cuentas es una absoluta excusa, porque varias veces, tanto como con varios interlocutores del Partido Popular, que cuando quieran nos sentamos a hablar de eso, que nos enseñan las cuentas del Partido Popular y le explicamos las nuestras perfectamente. No le interesa para nada, porque las cuentas son simplemente una excusa. Y simplemente decir lo que yo siempre defiendo, que estamos ante lo que yo siempre defendí, una trama y una excusa simplemente para cambiar de alcalde, y que intentan que ese alcalde, si hay una sustitución, pues obviamente venga del bando que promovió esto, que entonces en ese lado, pues obviamente parece que es del Partido Popular y de las personas que se supone que están en el Grupo Municipal de Democracia Sana, pero que deberían dejar de estarlo en breve. Se supone, ¿no? Porque obviamente tienen que salir unos trámites. Respecto a esto, y también hace referencia ya para terminar el debate con lo que decía el señor Vilariño a la mañana sobre los no adscritos y que ahora quiero aclarar, decir que como representante del grupo Democracia, del partido político Democracia Ourensana, se le envió una notificación a la concejala María Dibuja, a Miguel Caride y a Maite Rodríguez. Se le envió una notificación, un burofax, se le envió además un email a su email corporativo y se le envió un WhatsApp hace 3-4 días y hace 10 minutos se le volvió a enviar un WhatsApp a cada uno de ellos. ¿Para qué? Para que no digan que no lo han recibido. Esto no es la administración pública, donde realmente tienen que ser unos trámites muy claros, muy concretos, muy herméticos. Esto es un tema civil y la comunicación está totalmente claro, ¿no? Totalmente clara, que se le ha llegado esa comunicación en la que tienen 10 días para alegar lo que tengan que alegar, 10 días hábiles, estas tres personas tienen 10 días hábiles para alegar lo que tengan que alegar, en lo que el partido obviamente entiende que deben ser declarados tránsfugas y que deberían de pasar al grupo de, deberían, no al grupo no adscritos, deberían todos pasar a ser no adscritos de forma individual. Tienen 10 días hábiles para alegar y se le ha mandado la comunicación por tierra, mar y aire, la última hace 10 minutos por WhatsApp, para que tengan claro, y que tienen 10 días hábiles. Y que esperemos que resolver en breve y que la situación empiece un poco a aclararse. Respecto a lo que nos decían ustedes de desgobierno, decir que les recuerdo que no he oído también decir algo, que estamos, siempre han dicho ustedes una cosa y ahora no han dicho la contraria. Podían por lo menos decir: "Estamos ante el gobierno más barato de la historia". Porque siempre han dicho que estamos ante el gobierno más caro de la historia, lo dijeron constantemente hace unas semanas, pero ahora estamos ante el gobierno más barato de la historia. No solo porque se han jubilado unas 60 personas desde que gobernaba el señor Jesús Vázquez, sino que además ahora tenemos muchísimo menos concejales delegados. Y respecto a lo que me decían, simplemente una referencia muy rápida, ¿no? El Partido Socialista gobernó esta ciudad con seis concejales. Se marcharon cinco y gobernó con seis. Estaba en minoría, nunca hablaron de dimitir, estaban con seis concejales. Donde está escrito que hay una gran diferencia entre seis y tres? Porque realmente esto es un concepto de ideas y de tener sobre todo técnicos ejecutivos. Le voy a explicar por qué, sin llegar a matizar más. Estamos dando por hecho, nosotros siempre defendimos que las corporaciones locales estaban sobredimensionadas. Entonces, hay una incongruencia tremenda en que, por ejemplo, el responsable político de sanidad en Galicia maneja muchísimo más dinero, muchísimos más parámetros que evaluar que el Concello de Orense y solamente hay un político en sanidad, uno. Y además no tiene que ser tampoco diputado, ¿vale? Bueno, pues uno. Hay una persona de perfil político para todo lo que es la sanidad de Galicia, que maneja muchísimo más presupuesto que el Concello de Orense. Uno. Entonces ustedes dicen: "Es que es imposible llevar el Concello de Orense con tres políticos". Imposible no es. Es una cuestión, obviamente, de decisiones que hay que tomar y técnicos. Si las decisiones son acertadas y rápidas, se puede llevar con uno, con dos, con tres. Y desde luego, si los concejales no toman decisiones acertadas, da igual estar 14 que 140. Da igual estar 14 que 140. El peso ejecutivo del Ayuntamiento de Ourense es de los funcionarios y un político lo que tiene que hacer es marcar el rumbo. En ese sentido, nosotros defendemos a gestión. Y luego, simplemente para acabar ya, lo que decía el señor Villariño, que decía que ustedes non teñen experiencia de goberno. Eso es lo que yo llamo falacia de novato, ¿no? Porque por esa regla de tres nunca habría gente nueva en ningún departamento, porque siempre serían nuevos. Entonces, claro, nunca habría gente nueva, tendría que ser siempre gente que tuvo experiencia. De hecho, usted, señor Villariño, usted fue cuando fue alcalde la primera vez en Amoeiro, nunca antes había sido alcalde. Entonces, ¿qué pasa? Al no haber sido nunca alcalde, no puede ser alcalde. Así que tiene que ser. Esto me recuerda también a un chiste, no lo mismo pero parecido, perdón, un chiste de el hermano Telmo en Maristas, que decía: "El otro día murió un chico en un accidente de coche. Nunca se había matado, era la primera vez que se mataba". Bueno, pues nada más. Vamos ya. Sí, señor Villarino, un segundo. Bueno, non vou entrar en debate sobre experiencia nin falta de experiencia con respecto ao goberno, non, nos gobernamos pois que, bueno, unha maioría bastante ampla. Pero simplemente era para clarificar a posición de voto, porque visto que non é posible modificar o punto de acordo, entonces, bueno, creo que o Partido Popular, unha vez que se lle formulaba ese punto alternativo, hubieran estado a favor, non? Entonces eu pediríalle o seguinte, entendendo que é unha visión máis ampla, non, da que nunha visión restrictiva que nos propomos, para non obligarnos a votar en contra de unha oferta de diálogo tamén como do Partido Popular, se retirasen o seu punto de acordo e quedase únicamente do Partido Socialista, agradeceríallo, porque nós teríamos que votar en contra da emenda de sustitución. Entonces, no, pero claro, así oblíganos a votar en contra da emenda de sustitución e votar a favor, obviamente, do punto de acordo. Se a retiran, pois, lóxicamente, o xesto sería simplemente o de ir a ese diálogo máis aberto, simplemente para formular isto e nada máis. Que facemos? Votamos, non? As dúas, non? Vale. Simplemente me mandan un WhatsApp y me dicen: "Oye, Gonzalo, te veo un poco apagado". No, no me veo apagado, simplemente que la guerra no es en este debate precisamente. Por eso estoy un poco al margen. Votamos entonces primero la enmienda, ¿no? Bueno, pues vamos a votar primeramente la enmienda del Partido Popular, que es de sustitución. ¿Votos a favor de la enmienda del Partido Popular? Yo creo que son 11. Ah, no, perdón, 13. Sí, son 13, sí. ¿Votos en contra de la enmienda? 14. ¿Eh? Ah, a dos abstenciones. Vale. Perdón, 12. ¿Sí? 9 y 2, 11. A 9 y 3, 12. ¿Y ahora abstenciones? ¿Abstenciones, Ruth? Hay dos abstenciones, vale, con lo cual ya no se vota la moción del Partido Socialista, queda aprobada la enmienda del Partido Popular. Entonces, Villarino, señor Villarino, entonces nada, cambiou, escarallouse todo. Bueno, pues nada máis. Vamos a falar entonces de la moción 9.3. Y vamos con una moción que é la 9.3 y es la siguiente. Esta moción es del Grupo Municipal Socialista. Moción do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE para instar ao Goberno Municipal a que se comprometa a manter o Centro de Coñecimiento da Molinera na súa ubicación orixinal. Quen vai falar nesta moción? Vai falar Natalia Vieitez. Beneitez. Natalia Beneitez, doña Natalia Beneitez, do PSOE, cando queiras. Bueno, si quere tamén Natalia González, por aquelo de que o meu pai tivo algo que ver tamén, non? Pero bueno, bos días a todos. Cambiando de tercio, despois do tema anteriormente tocado, seguimos con un tema que forma parte tamén un pouco do que nos consideramos o que é un modelo de cidade, un proxecto de cidade que calquer goberno, sexa das siglas que sexan, pois debe ter, non? E como durante os anos e as décadas o bo traballo de xente de todos os partidos políticos pode acadar Grandes cousas para a cidade. É dicir, falamos de diálogo, falamos de consenso e falamos de recoñecer o bo traballo de outras siglas ou de outros partidos, a pesar de que moitas veces non sexan as nosas. Eso que botamos en falta tanto hoxe neste salón de sesións. O que pide o Partido Socialista con esta moción é que se manteña o centro de coñecemento da Molinera na súa actual ubicación, que, como saben, é na rúa do Abrevadoiro. Era unha vella reivindicación veciñal no seu inicio que defendera naquel momento bueno, un representante veciñal importante nesta cidade como foi Miguel Doval, que logo foi concelleiro de Ourense en Común na Corporación Ourensana, e a verdade é que naceu como iso, como a recuperación dun espazo senlleiro da nosa cidade, unha vella panificadora, que se recuperou respetando tamén pois a súa historia e as súas orixes grazas ao impulso, xa digo, de Miguel, entre outros moitos veciños, para despois recoller o guante o bipartito daquelas liderado polo Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, que gobernou esta cidade do 2007 ao 2012, con concelleiros especificamente que fixeron un grande traballo para que hoxe o Centro de Coñecemento da Molinera sexa unha realidade, como foi a concelleira de Urbanismo Aurea Soto, a concelleira de Comercio Ana Garza, entre outros moitos. Durante ese mandato de 2007 a 2012 conseguiuse unha inversión de 2 millóns de euros a través do Plan Avanza, que conseguiu que se reconstruíra ese centro e tamén, bueno, que se integrara dentro do espazo urbano. Por diferentes motivos, durante o mandato do bipartito, do PSOE e o BNG, non puido poñerse en marcha, e sí que é verdade que lle tocou coller o testigo ao Partido Popular no mandato iniciado no 2015. No 2016, o Centro de Coñecemento de la Molinera ponse en marcha, e hai que decir que nos últimos 4 anos, grazas a xestión feita polo Partido Popular, neste caso, coa colaboración da Deputación Provincial de Ourense, que eso foi moi importante para dotar de contido ese centro, pois a verdade é que se fixo un gran traballo. Os feitos nos remitimos: unha asistencia anual de aproximadamente 35.000 usuarios ao ano durante os últimos 3 anos, de 2016 a 2019, unha actividade recoñecida xa non só a nivel local, senón a nivel nacional, como pasou na recente crise do coronavirus, na que moitos voluntarios e tamén unha ata o de agora concelleira de Democracia Ourensana como Maite Rodríguez estivo ao pé do cañón tamén ali traballando para que se construíran mascarillas e poder dotar a moitos negocios da cidade, facer unha labor social moi importante nestas circunstancias. E, bueno, o que temos agora é que desde todo isto, bueno, é un pouco a sucesión dos feitos ata hoxe, entra o goberno en xuño de 2019 como alcalde Gonzalo Pérez Jácome, e despois de darlle moitas voltas a ese capricho, a esa ocorrencia, non a ese proxecto de cidade nin a ese modelo que ven dende hai décadas, despois de buscar varias ubicacións para o Centro de Intelixencia Artificial, pensa en que a mellor ubicación é no Centro de Coñecemento de la Molinera e que a Molinera se traslade para as instalacións municipais que están en San Francisco, que agora mesmo pois están pegadas ao auditorio. Para nós é desmantelar unha infraestructura que funcionaba ben, grazas ao traballo de distintas formacións políticas, cambialo por un proxecto carente de viabilidade, que non sabemos de que vai, bueno, de onde vai vir o investimento necesario para poñelo en marcha e moitos outros motivos que deixarei para a miña segunda intervención. Moitas gracias, Natalia. Pois agora vai falar do BNG, señor Luis Seara. Si, boas de novo. Bueno, xa se dixo, a reforma do emblemático edificio da Muiñeira é un dos proxectos estrela do goberno municipal bipartito. Houbo un intento veciñal por convertelo nun centro cultural e tamén a negativa da Unión Europea de financiar a súa renovación con fondos Urban, o que acabou provocando que o Concello de Ourense lograra que o Goberno Central investira perto de 3 millóns na súa rehabilitación, o que permitiu transformar esa vella instalación industrial nun moderno centro de novas tecnoloxías. Este proxecto non se cinguía exclusivamente á reforma do edificio. A reforma estaba inserida dentro dun proxecto global moito máis ambicioso que abranguía tres eixos de actuación: a rehabilitación do edificio, dotalo para que fora un centro de coñecemento, un espazo de innovación tecnolóxica. A segunda incluía a recuperación integral das marxes do Barbaña e no propio río, nunha área que chegara ata Carballeira. E o terceiro eixo de actuación tiña a ver coa rehabilitación das vivendas sociais construídas nos barrios do Polvorín e as Camelias. Foron 7 anos de obras e demoras, estamos a falar de un proceso complexo, xa que para pór en marcha o proxecto foi necesario facer unha modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal nesa área de reparto, dado que estaba previsto derrubar o edificio, e fixo falta facer iso para conservar o edificio e destinalo ao equipamento público e a un centro de investigación termal. Un proceso expropiatorio tamén complexo e distintas vicisitudes na construción provocaron a entrada ou provocaron a demora na entrada en funcionamento que se produciu definitivamente na altura de 2016, aínda que cun reenfoque distinto ao inicialmente previsto. A alta valoración do funcionamento desta instalación durante os anos que leva aberta é clara e positiva, non? Como así reflicten os datos dos usuarios e usuarias e dos proxectos e actividades que aí se están a desenvolver. Penso que na actualidade, se non que me corrixan, creo que hai dous, que son o proxecto Emprende Makers e un proxecto europeo tamén que se chama Nova TFE. E por iso a nós chámanos poderosamente a atención que algo que funciona ben pois pretenda desmantelarse. Xa na aprobación do expediente de modificación de crédito aprobado no pleno pasado, nos manifestamos a nosa disconformidade a respecto das intencións do microgoberno a respecto do que se pretende facer ali. Non? Nese espazo xa aparecía unha consignación de 25.000 euros para gastos diversos que eran basicamente pois, o traslado ao Complexo Cultural de San Francisco. Estamos a falar o traslado ao CEMIT, estamos a falar dunha das aulas de alfabetización digital máis activas do país, e tamén algunhas outras cuestións para o Centro de Novas Tecnoloxías. En definitiva, desmantelar un espazo para ubicar nel unha entelequia. Se acudimos á web da Muiñeira e clicamos donde pon que somos, non?, aparece a seguinte definición: "Somos un laboratorio de innovación social digital centrado nas persoas". Continúa: "E convertir Ourense nunha cidade innovadora". Escoitei dunha persoa unha definición a respecto do que é a Muiñeira que a verdade é que me deixou sorprendido. Pregunte: "Que é a Muiñeira?" E contestoume: "A voz da xente. É un espazo para democratizar o coñecemento facendo accesible para todos. O papel principal é dotar a cidadanía da linguaxe, do abecedario, das ferramentas que nos van permitir ler os novos códigos da época da tecnoloxía moderna". E a min eso pareceume dunha enorme relevancia. En todo caso, continuarei despois na segunda quenda. Moitas gracias. Moi ben, señor Seara. Por parte de Ciudadanos, non fala nesta primeira intervención. Na seguinte fala, co cual, por parte do Partido Popular, será o señor Jorge Pumar. Un segundiño. Cando queiras. Bueno, buenos días a todas y a todos. Bueno, encantado de poder hablar de La Molinera, ¿no? Encantado de poder hablar de un proyecto que tuve la suerte en el pasado mandato cuando Jesús Vázquez, alcalde, pues tuvo la deferencia de darme las competencias de promoción económica y dentro de promoción económica estaba lo que es la gestión de un centro tan importante para Ourense como es La Molinera. Recuerdo perfectamente el primer día que llegué allí, que yo sabía que era, y reconozco que fue un proyecto del equipo bipartito, con problemas burocráticos de subvenciones. Una persona tan importante como Miguel Doval, que estuvo siempre detrás, también con concejalas como puedo ser Aurea Soto o O barquero, que también en el último momento también lidió mucho con esta instalación, pero había un problema. Teníamos una prensa muy negativa, la molinera todos los días estaba en medios de comunicación con noticias negativas. Os acordáis perfectamente que se había gastado 160.000 euros en una empresa de seguridad para poder pagarle durante 2 años el observar que no se robase en aquel centro. Bueno, pues os tengo que decir una cosa y es la realidad. El primer día que llegué, todo el equipamiento que aquí habla en la moción de 500.000 euros de equipamiento informático y tecnológico estaba tirado en la planta de abajo, con agua sobre esas equipaciones, sobre ese equipamiento y, bueno, pues mi primera decisión fue dar dos pasos atrás y pedir un inventario de todo lo que había allí realmente en aquella instalación. A partir de ahí empezamos. Empezamos a trabajar, no había presupuesto, no había ninguna partida económica en el Ayuntamiento de Ourense para poder destinar a este centro, pero bueno, cuando se hace un proyecto con ilusión, cuando cuentas con funcionarios municipales que tienen ganas de trabajar y tienes a mayores un concejal que cree en el proyecto, al final yo creo que eso salió bien y tengo que reconocer al equipo de la Molinera, y hoy que se me brinda esta oportunidad los quiero nombrar, como pueden ser las personas que siempre estuvieron conmigo en esta instalación: Natalia, Yolanda, Eloy, Soto y César Pichel. Y empezamos a trabajar, empezamos con mucha ilusión, empezábamos sin ningún euro, empezamos a tener acuerdos con diferentes administraciones. Recuerdo perfectamente todos los campamentos tecnológicos que hicimos durante el verano. Era la primera vez que se usaba la palabra de campamento tecnológico para niños entre 8 y 15 años, donde también ayudábamos a las familias a poder tener la conciliación laboral y familiar a las madres y padres cuando en el mes de junio cerraban los colegios. Me acuerdo perfectamente los 800.000 euros que vinieron a través de un acuerdo de la Escuela de Organización Industrial y Fondo Social Europeo para espacios coworking. Estamos hablando de darle contenido a una instalación municipal que no disponía de un solo euro de partidas presupuestarias. Y me acuerdo perfectamente que cuando empezábamos a trabajar ya venía gente a petar a la puerta. Y pongo ejemplos. Banco Sabadell quiso sumarse al proyecto de la Molinera financiando diferentes proyectos que realizábamos durante todo el año y también a Banca financiando diferentes proyectos y también llegando a querer ponerle nombre al espacio Abanca, a la sala principal del espacio de la Molinera. Luego, a mayores, todo esto no era algo puntual, había actividades todos los días. Actividades todos los días en horario extraescolar, donde los niños, y no tan niños, porque la Molinera, como bien decía Luis, como decía el señor Caride, el señor del Bloque Nacionalista Galego, Luis Seara, decía que era abierto a todo el mundo, no había edades. Y me acuerdo de actividades durante todo el día de Arduino, de robótica, de youtubers, de impresión 3D, de electrónica. Vinieron gente importante a dar conferencias a la Molinera, como pongo ejemplo de Elsa Punset, el primer día que hicimos las jornadas abiertas. También gente como ourensanos de renombre, que a lo mejor hay gente que no los conoce, como puede ser Pablo González, una persona de Ourense, que es diseñador de la multinacional Lego, que es de Ourense, y vino a dar una charla de innovación y de robótica a la ciudad de Ourense. Y bueno, pues diferentes actividades, también como Carlos Jean, que pasó a dar una conferencia de la creatividad, soluciona problemas en la Molinera. Y todo esto vino dándose porque había ilusión, había equipo y luego había el contenido voluntario. Muchos voluntarios venían por la puerta a decir en qué puedo colaborar, qué puedo aprender. Y ahí surgieron dos actividades que para mí me llenaron como persona, que fueron pues el tema de poder fabricar las impresoras 3D con medios propios y en Navidades poder hacer lo que es la programación de Fabricando Sonrisas, regalarle los juguetes a aquellos niños necesitados y sobre todo los niños hospitalizados en el Hospital del Chou. Y a mayores luego surgió el COVID, pero ya teníamos la infraestructura y entonces este contenido tecnológico sirve para dar un apoyo a la sociedad ourense, que es lo que queremos mantener. Por mi parte, mi primera intervención. Moi ben, pois pasamos á segunda rolda, entonces volve a propoñente, que é Natalia, doña Natalia, cando queiras. Bueno, concordo cos compañeiros tanto do BNG como do Partido Popular. Isto é o que tiñamos ata o de agora e agora ímolo contrapoñer co que o noso actual alcalde rexidor en que o quere convertir, non? Falamos de que a Molinera quedaría totalmente desmantelado, perdería a súa esencia. Cando se lle preguntou ao concelleiro don Jorge Pumar sobre esa decisión de poñer aí o Centro de Inteligencia Artificial, el dixo que esa era unha decisión do alcalde. Por eso tamén nos queremos traer este tema a debater a este salón de plenos, porque creemos que os proxectos de cidade, o que é realmente importante e o que ven de décadas e temos que seguir loitando por el, ten que reunir un consenso político de todas as formacións. Aínda que o alcalde teña ocurrencias e queira traer este centro de inteligencia artificial sen un investimento claro, sin un plan económico nin de viabilidade por diante, do único que sabemos é que ten un director xeral, pero non sabemos o que está facendo, eso sí, cobra máis de 60.000 euros das arcas públicas. Tamén sabemos que dúas persoas, bueno, a través de un casting nas redes sociais, seleccionase a dúas persoas como contratados polo Concello como asesores políticos, pero resulta que son enxeñeiros informáticos, están supostamente facendo ali ou desenvolvendo as súas funcións nun que podría ser probable, máis que probable, fraude de lei. O sea, eu non sei ata onde podemos chegar, eu sei que temos que poñerlle coherencia, temos que poñerlle sentido. O que funciona está ben, o faga quen o faga, e os proxectos de cidade nacen hoxe, teñen que estar dentro de unha década ou de 20 anos, xa non só para nós, que hoxe estamos aquí e mañá non estaremos, senón para os nosos fillos, as nosas familias e todo o que veña detrás. Eu creo que hai que facer un alto no camiño. Un xa está ben, non? Parece que todo se pode decir e que todo vale. Vostedes agora están fora do goberno. Deberon facelo antes, tamén llo digo. Eu non podo entender como o Partido Popular permitiu que un alcalde, por moi imposto que fora, desmantelara a Molinera ou que anunciara rañaceos porque se levantaba con esa idea a sabendas que nunca se iban poder facer, ou que anunciara un parque acuático no campo da feira, ou que sobrecargara, como decía el anteriormente, a infraestructura municipal está sobredimensionada. Claro, por eso hai que contratar 27 asesores e facer o que fixo con eles, non? Eu creo que hai que ter sentido común e que nas nosas mans, na nosa capacidade de chegar a acordos, está salvar esta cidade, o que realmente importa. Goberne quen goberne, se non pode gobernar, pois habrá que utilizar as ferramentas necesarias para que non este aí, pero recoñecendo que somos capaces de poñernos de acordo, porque do contrario, o que vai pensar a xente é que cada un está ao seu e que non estamos á altura do que esta cidade precisa. E sobre todo, xa non só porque é o que temos que facer, porque estamos nunha crise gravísima e parece que vimos a este salón de plenos e que se nos olvida todo. E vamos a permitir que todo o que fixemos uns e outros se vaya ao caldeiro da basura, que nos desmantelen a cidade, que salgamos en televisións nacionais con auténticas fricadas. Vamos a seguir permitindo isto? Eu creo que non debemos. Por eso, hoxe, eu creo que todos os partidos con sentido común desta corporación, todos os concelleiros, debemos apostar porque continúe esta infraestructura e por deixar de facer castelos no aire con esta cidade. Gracias. Sí, he parecido oír una frase en la que dice que contrató a 27 asesores. Ahora ya no hay esos asesores, obviamente, se han dado de baja muchísimos de ellos. Siete del Partido Popular, y ha dicho contratar asesores para facer o que fixo con eles. Está usted afirmando algo? Se está afirmando algo, dígalo. Vale? Vale. Porque dixo claramente para facer o que fixo con eles. É unha acusación que a diga. Bueno, nada máis, pasamos ao segundo turno, que é o señor Luis Seara do BNG, cando queira. A xente hai que falarlle con clareza. Eu Eu creo que nós máis claros é imposible, non? Eu o que agardaba é que os demais foran exactamente o mesmo de claros que nós, non? A mí non me doen en prendas en recoñecer o papel que xogou o anterior goberno na xestión da Muiñeira, singularmente o señor Pumar. Tamén, con todo, perdeuse unha oportunidade importante para crear unha estructura que lle dera sostén ao moito e bo traballo que aí se estaba realizando, porque a verdade é que hai dúas persoas, había un técnico e dúas persoas en ese recinto, non? Moi pouco, un cadro, unha estructura de persoal desde logo bastante raquítica, tendo en conta, bueno, a dimensión dos proxectos que aí se estaban facendo, non? Contáronme unha anécdota que exemplifica a perfección o que, bueno, o que dixen antes na primeira quenda, pero que ademais me parece fermosísima, non? Parece que unha octoxenaria acercouse á muiñeira a preguntar si, bueno, si había cursos, non? Parece ser que alguén lle dixo: "Bueno, aquí non damos cursos, damos talleres, pero realmente que é o que quere vostede?" E dixo: "Pois mire, a min regalaron os netos un móvil e eu o único que quero é saber como funciona este móvil para poder estar en contacto con eles, pero que ademais eu necesito sair da casa e tamén aproveito a oportunidade para dar aquí e estar con xente", non? Bueno, esta anécdota, que é fermosa, realmente engloba dous aspectos que creo que tamén definen, bueno, o que foi a Muiñeira, non? Un primeiro, xo sinalei antes, un espazo para a democratización do coñecemento, é dicir, todo o mundo, independentemente da súa condición económica, social, etc., pode ir ali. E o segundo, tamén, en un momento no que o individualismo está a primar, pois agradecese que haxa espazos para a socialización, non? E por iso, bueno, si somos capaces de que unha porcentaxe das veciñas e veciños de Ourense poidan acceder en pé de igualdade a este espazo, eu creo que ese é o maior éxito vamos, que pode ter ese lugar, non? E por eso, a costa de cargarte o proxecto que hoxe representa a Muiñeira, referencia non só a nivel galego, sino tamén a nivel estatal, pretender construir un proxecto que pode ser complementario, pero que é dunha escala que supera con moito o ámbito local, resulta un erro de estrategia total e absoluto, non? Cando tes unha ferramenta válida que funciona, sustituíla por outra é un erro. E iso é o que se pretende facer por parte deste microgoberno. Eu, simplemente, para rematar, o señor alcalde leva ca teima do proxecto de inteligencia artificial desde moito antes de chegar ao goberno, pero ao final o único que nos ofrece é unha entelequia, algo que desde logo non se concreta nin se vai concretar absolutamente en nada. Nós o dixemos isto hai moitísimo tempo e creemos ademais que estábamos vamos, na razón, non? E, polo tanto, nós vamos a votar a favor desta moción. Creemos que ese espazo ten que seguir xogando digamos, ten que seguir xogando o que fixo hasta de agora, é dicir, sexa un espazo de democratización, un espazo para a socialización, e nos parece que non ten ningún sentido trasladar o que hai aí ao Complexo Cultural de San Francisco ou outro espazo como pode ser o Centro de Iniciativas Empresariais. Moi ben. O seguinte turno é por o señor Araujo, que antes non falou e sí que vai falar nesta segunda intervención. Señor Araujo, de Cidadáns, cando queira. Asumindo cada unha das argumentacións tanto da propoñente da moción como do resto dos compañeiros, eu sumarme a ese recoñecemento a ese espacio, a quienes traballaron nel, con don Jorge Pumar a cabeza e logo lle tocou a doña Maite, os funcionarios que fixeron esforzos, me consta, para saltarse a súa, digamos, non ser encorsetados nas súas competencias e ter mente aberta e intentar quitar proxectos innovadores adiante, me parece maravilloso e é algo digno de mención e, polo tanto, votaremos a favor da moción. Esta cuestión que nos plantexa este pequeno tirano que temos aquí de alcalde. É algo que reflexa moi ben cal é a súa forma de proceder no goberno e cal é a súa forma de avanzar na política local, non? Antóxaselle que un espacio ten que ser ocupado por determinada cuestión e dice: "Límpieseme todo e fuera", non? E iso hoxe vai ser reflexado, que me dá a sensación de que todos vamos a votar a favor de que a Molinera siga coa súa actividade no seu lugar e que non haxa ningún cambio e que o alcalde este programando a mudanza. Isto pode pasar, non? E isto é unha cuestión que debemos evitar. Vaya por diante que nós como grupo nunca criticamos o do Centro de Inteligencia Artificial, non atoparán vostedes na hemeroteca ninguna crítica de Ciudadanos a esta iniciativa. Nós o que fixemos no seu momento cando se falou do tema é citarnos co director da UNED, escoitar de primeira man un pouco de que iba o tema, non?, para estar informados. Houbéranos gustado estar informados por parte do goberno municipal, houbéranos gustado que o goberno municipal e o alcalde, que o que lidera a idea, que nos houbera xuntado nunha reunión e nos houbera contado exactamente en que iba a consistir esta iniciativa. Tivemos varios debates neste salón de plenos nos que lle pedimos ao goberno municipal e ao seu alcalde que conectaran co campus universitario, que conectaran ca universidade, porque nos parecía fundamental e este tema iba directamente ligado con esa necesidade de conectar un goberno municipal co seu campus universitario. Nunca tuvemos resposta, nunca vimos ao alcalde reunido co rector para tocar temas importantes do futuro do noso campus universitario e do futuro da formación universitaria e do futuro de calquera innovación que se pretendera plantexar no término municipal, e esa é a cuestión que botamos de menos. Por eso me fai gracia que agora o alcalde plantexe unha reunión como a do luns para dialogar sobre determinados temas cando estivo durante todo o mandato sin ningún interés en dialogar absolutamente por nada e menos por o tema do Centro de Inteligencia Artificial. Así que enhoraboa a propoñente da moción e teñen o noso voto a favor. Gracias. Antes de que hable el PP, una matización. Me ha llamado pequeño tirano, decirle que no soy tan pequeño. Y después también ha dicho el tema del diálogo, del tema de la reunión del lunes del PXOM, que yo no he estado interesado en el diálogo en el último año. Es una persona usted que dice falsedades a este pleno y a toda la audiencia. Nosotros hemos tenido unas 10 reuniones del PXOM durante este año en el que he sido alcalde. 10 reuniones para aprobarlo en mayoría, que teníamos el Partido Popular y Democracia Ourensana. Ahora mismo que se ha roto esa mayoría, es imprescindible que otra mayoría apruebe el PXOM. Por eso lo que hacemos es convocar. Le aseguro que si nosotros tuviéramos una mayoría, como esto es un juego de mayorías, no le convocaría a usted, le informaríamos. Pero como esto es un juego de mayorías, tenemos que informar a todos. Es que es lo más democrático del mundo. Y cuando el alcalde convoca, dice: "No, no, non vamos". Y después me llaman tirano a mí. Y él convoca una reunión en la que excluye al alcalde, es para alucinar. Sí, como non vai poder, senón o pleno é aburridísimo, Dios mío. A ver. A cantas reunións convocou vostede a oposición durante este mandato para informar, como vostede di, para informar de algún tema? Pues le A ver informamos si consigue acordarse de unha. Sí, pues fueron unas dos o tres en la etapa COVID y nos Na reunimos. etapa COVID non nos convocou nunca. Recórdese que veu usted ao salón de plenos e veu usted antes de que empezara o confinamento. Mire, E escoite logo unha durante cousa. todo No, o confinamento non nos tuvemos, convocou a no, nada. home, fíxese hasta que punto tuvemos dúas e tres reunións que hasta fixemos un grupo de WhatsApp de eso e despois cancelouse. Tuvemos Con unhas quen? Con quen tiña o grupo Home, de por Dios, WhatsApp? Tuvemos tres reunións no salón de plenos. O grupo de WhatsApp fixo Eloi Mojón, estaba vostede. Quere que lle enseñe o grupo de WhatsApp? Sí, por E favor, tuvemos tres reunións, tres reunións. Enséñenolo. Bueno, pois, se non está Fago aquí, favor. no próximo, eu E a nunca ver o minto, contido desa coite, non se o preocupe que contido. na próxima sesión enséñolle. Fixemos tres reunións, creo que algunhas foron públicas, o que é medible non é punable, fixemos unhas reunións, señor Vilariño, acórdese usted, señor Seara, que fixemos as reunións que cando usted dixo, ademais en prensa, precisamente usted saliu despotricando, que dixo usted: "O único que non vou falar foi aquí de proxectos nada máis". Hubo unhas tres reunións. Vou ahora a buscar o link de prensa durante este pleno Moi enseño, ben, en moi que saiu usted despotricando naquelas reunións, foron no mes de abril. Houbo tres reunións, e daquelas dixenlle: "Mira, vou vos enseñar", además mandei varios emails, cales son os proxectos que queremos facer e as modificacións de crédito, para falar delas. E vostede dixo que non quería falar de eso. Bueno, hombre, se pon a negar todo. O que é medible non é punable, as reunións hóubonas e hai probas. É unha tontería falar deso. Moi ben. O que é medible non é punable. Bueno, por nada máis, pasamos ao segundo o último turno, que é o señor Pumar, do Partido Popular, e despois falarei eu antes de facer unha votación, que por certo unha votación, moción que parece que non ten moito interese, porque cando empezou marchouse máis da mitad dos concelleiros. Bueno, cando queira. Bueno, como bien dice Jácome, siempre usa una frase, ¿no? Lo medible no es opinable, pero creo que solo mide lo que le interesa, lo que le interesa, porque si medimos realmente lo que fue la Molinera, pues en el año 2016, en 9 meses, 13.000 usuarios, en 2017, 32.500 usuarios y en el año 2018, 37.700 usuarios. Lo medible no es opinable. Y luego hay otra, siempre usa otra frase, que es: "No se puede tener doble vara de medir". Él siempre no le gustó la Molinera, siempre veía como un recinto para jugar, no creyó en la Molinera nunca. Y lo que me sorprende es que luego cuando esos voluntarios, cuando esa gente colabora con esa cultura colaborativa y sacan proyectos preciosos, como puede ser el tema de fabricar juguetes para niños o como pudo ser en plena pandemia, que mi compañera Maite estaba ahí llevando esta gestión y que fabricaron mascarillas gratuitamente día y noche para gente que lo necesitaba, ah, ahí sí que estaba el alcalde. Ahí sí que fue a hacerse el vídeo y ahí sí que fue a hacerse la foto en algo que no cree. Entonces, la doble vara de medir hay que tenerla en cuenta siempre para todo, no solo para lo que se quiere. El respeto a la moción, por supuesto que estamos a favor, pero me gustaría matizar un tema. No solo que quede el recinto de la Molinera como tiene que ser, sino que darle contenido económico. Darle contenido económico. Y os pongo un ejemplo. Si hoy sumamos lo que cuesta el director general de Inteligencia Artificial y sumamos lo que cuestan tres técnicos que están allí a día de hoy, pues ya tendríamos tranquilamente pues 205.000 euros, que es el coste de capítulo 1 para actividades que podríamos desarrollar en la Molinera, que eso no tuve yo la suerte de tenerlo en su momento. Y cuando llegamos, era un centro cerrado, como dije antes, y cuando nos fuimos, en el año 2019, era un centro referente ya no solo a nivel local, sino a nivel nacional. Y os puedo decir una cosa, como bien decía Luis Seara antes, nos fuimos orgullosos de haber hecho una gestión muy importante para la ciudad, para ponerla en el mapa de la innovación y de la robótica y de la cultura makers a nivel nacional, y sobre todo porque vinieron responsables de otras ciudades a ver qué era la Molinera. Me acuerdo perfectamente cuando vino alguien del Ayuntamiento de Vigo a ver qué era la Molinera, cuando vino alguien del Ayuntamiento de La Coruña a ver qué era la Molinera, y luego ya nos extendimos al norte de Portugal y ahí tuvimos la suerte de presentarnos a dos proyectos europeos, a dos proyectos PopTech de España y norte de Portugal, que están aprobados, que a día de hoy, que hay gente que no lo conoce, la Molinera cuenta con dos proyectos a día de hoy aprobados a través del Ayuntamiento de Ourense, no es en sí la Molinera, que es el Emprende Makers, de un proyecto de 1.700.000 euros, de los cuales 478.000 euros son para destinos a las actividades que hay que realizar en Ourense, en la Molinera, y otro que es el Nova TC, que es un proyecto de 1 millón de euros y que cuenta con 234.000 euros para proyectos de desarrollar en la Molinera. ¿Qué quiero decir? Llegamos en el 2015 con un proyecto cerrado y nos fuimos con un proyecto posicionado a nivel nacional y a nivel norte de Portugal y con 712.000 euros que a día de hoy están ahí para poder hacer actividades para Ourense. Gracias, señor Pumar. ¿Sabe usted que hay asociaciones de vecinos? Dice que la Molinera tiene 36.500 usuarios. ¿Sabe que hay asociaciones de vecinos que tienen 40.000 usuarios al año? Simples asociaciones de vecinos tienen 40.000 usuarios al año. Si ustedes multiplican 365 días por 100 usuarios, les sale más o menos esa cifra. Vale. Lo que no dice es que esos usuarios no son usuarios distintos, son casi siempre los mismos. No son 36.500 usuarios distintos, ¿eh? Vale. Si tú haces, ¿cuántos usuarios tiene el Club Santo Domingo? Pues no sé, imagínate que vayan 300 personas al día, pues estamos hablando a lo mejor de ciento y pico mil, ¿no? Claro, es decir, lo que tienes que decir es usuarios distintos, es otra historia. El tema de decir gente, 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 yo siempre digo esto del termalismo. El termalismo es una auténtica maravilla, la piscina termal que tenemos en las Burgas, y eso está lleno de gente. Bueno, cobra 2 euros. Si cobras 2 euros van tres personas al día, porque ya se hizo, ya se cobró 2 euros y ya iban tres personas al día. Claro, depende también cómo midas las cosas y la importancia que da la gente a veces por el dinero. Dice que 200.000 euros, que sería un poco el presupuesto, y que con esos 200.000 euros el señor Pumar, entonces fíjese lo que ha dicho, fíjese lo que ha dicho en su intervención, con 200.000 euros, pues es un auténtico referente en España en la innovación y en la robótica a nivel nacional. Ha dicho que la Molinera es un referente de innovación en la robótica a nivel nacional, con solo 200.000 euros. Oiga, vamos a darle 400.000 y que sea un referente de toda Europa, si tan fácil es. ¿Realmente alguien se cree que somos un referente en robótica? Cuando vinieron unos expertos a ver lo que era la Molinera, pues dijeron lo que era. Pues hombre, es una cosa para enredar. Y está bien. Cuando fue la pandemia, efectivamente el hecho de que yo haya criticado la Molinera no quiere decir que nos haya hecho alguna cosa buena. Entonces, cuando fue de la pandemia, pues tienen allí unos 3Ds e hicieron unas máscaras, como también hizo un niño que salió en la televisión, en Arteixo creo, que las hizo también en su casa, con una impresora 3D. O sea, no estamos hablando nunca, nunca de lo que es tecnología punta. ¿Ha habido alguna publicación en alguna revista científica referente a la Molinera, que es donde se mide la innovación? ¿Ha habido en los últimos 3 años alguna publicación científica que hiciera referencia a la Molinera de Orense? Obviamente no. ¿Vale? La Molinera es lo que es. Hemos trasladado esa instalación a San Francisco, donde además está la Escuela de Música, Escuela de Teatro, otras instalaciones municipales en ese complejo que sí realmente le puede pegar a esa función, y creemos que el centro de la Molinera sí es el sitio ideal para el Centro de Inteligencia Artificial, que es lo que todas las sociedades dicen, que el I+D produce progreso. Es decir, pretender que el I+D venga de la Molinera, de realmente algo que es realmente, pues eso, ser usuario, a lo que es la investigación puntera, no tiene nada que ver. Nosotros presentamos el proyecto de inteligencia artificial al director de, bueno, obviamente de la UNED en Madrid, al rector, ¿no? Es el rector, ¿no? Estaba hablando en clave de empresa, perdón. Le presentamos el proyecto al rector de la UNED en Madrid y le pareció impresionante, junto con otros expertos que nos trajo allí, decir: "Increíble que un ayuntamiento tenga esta iniciativa". Luego le presentamos ese proyecto al rector de la Universidad de Vigo y nos dijo: "Queremos colaborar", y de hecho hemos firmado un convenio ya con la UNED y nos falta con la Universidad de Vigo. Pero además, Núñez Feijóo, de las inversiones que quiso hacer en Orense, le interesaba especialmente la inteligencia artificial de Orense, hasta el punto de que 3 meses antes de las elecciones en Expourense dijo que en su programa electoral uno de los puntos era la inteligencia artificial, de hacer una inversión, que al final no la plasmó, pero que lo anunció el futuro. Fíjese hasta qué punto es interesante que ahora mismo Santiago parece que nos ha robado esa iniciativa y van a incluir el grado de inteligencia artificial. Santiago, que es la más rica universitariamente, va a tener más. Eso sí que realmente es realmente triste. Coruña está apostando por lo mismo, pone un centro de inversión también en el tema muy parecido a la inteligencia artificial y realmente no podemos quedarnos despegados. Es una gran iniciativa y ojalá se lleve a cabo, porque Orense está realmente condenado a quedarse descolgado. Y nada más, que vamos ya a votar esta moción. Respecto a lo que hablaba de la subvención, es interesante que les dé este dato. Cuando yo llegué alcalde, lo primero que me trajeron sobre la mesa es una subvención que estaba a punto de perderse y al final fue para adelante, yo no quería llevarla a cabo, y nos trajeron una subvención en la que era de 475.000 euros de un proyecto, creo que era de Makers, con varias ciudades y Orense lideraba, y nos dijeron: "Aquí está la subvención, son 475.000 euros y de aquí el Concello de Orense tiene que poner 200.000 y el Estado o Europa pone 275.000". Y yo: Bueno, no está mal, a ver, pero en cualquier caso tenemos que poner 200.000, ¿en qué lo vamos a Estos 200.000 es interesante, porque no es que te regalen 4, 275, es que te hacen gastar 200.000 en algo que a lo mejor no es interesante. Y dice: "No, es muy interesante por bla, bla, bla". Bueno, vamos para adelante. Dice: "Y ahora hay que firmar aquí a este señor, que le vamos a pagar a este señor por gestionarlo todo, un contrato, que habrá que ser a concesión, pero que lo va a llevar él porque es el único que se va a presentar, y son 140.000 euros". Y yo: "¿Qué?". O sea, de una subvención de 475.000 euros del proyecto Makers, viene un espabilado de Vigo con una factura de 140.000. Pero estás de coña. O sea, se papa el tipo el 35%. Obviamente lo frenamos, al final luego se renegoció, que el señor al final en vez de 135.000 lo hacía por muchísimo menos. Estaba presupuestado en ese dinero hacer una página web por 18.000 euros. Una página web que a lo mejor cuesta 500. ¿Eh? Informativa, una página web no informativa, 18.000 euros. Eso es para lo que vale muchas veces estas historias, para pagarle a proveedores listos. Bueno, vamos ya a votar esta moción. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? Tres votos en contra y abstención ninguna. Pasamos ahora al punto 9.4, que es unha moción tamén del Grupo Municipal PSdeG-PSOE para la creación dunha tarxeta moza municipal co fin de ofrecer descontos en comercio, cultura, ocio e deporte para a xuventude de Ourense. E para esta moción ten unha enmenda do BNG e é unha enmenda de sustitución, non de adición, co cual vamos a ter que votar as dúas cousas. Entonces, no PSDG vai na defender Borja, cando queiras. Grazas, señor alcalde. Bos días a todos. O primeiro, benvido, Telmo. Moita sorte na, no, na túa nova etapa. Como sempre, pois, sempre que me toca expor unha moción da man das Xuventudes Socialistas, pois reiterar no nome do Grupo Municipal do PSDG PSOE as grazas aos rapaces e rapazas que forman a organización e que traballan de arreo por a mocidade da cidade. Preocupacións, problemas e traballo que aínda non sabemos se preocuparán moito o novo goberno. O pouco que sabemos é que é unha competencia que ten delegado o alcalde en Telmo Ucha, pero que pouco ou case nada preocupou no anterior bigoberno. Por eso, logo de reunións con diferentes asociacións de comerciantes, de taxistas, de establecementos locais e de outras administracións que conforman o grosso do tecido social da cidade, nace a idea da tarxeta que se ven reflexada nesta mesma moción. Tarxeta moza municipal, a cal, así un pequeno resumen para non ocupar todo o tempo, dicir que é unha tarxeta para xente xoven, para ter certas ventaxes en canto descontos no comercio local, nos propios servicios que ofrece o Concello en canto a materia cultural, deportiva ou de ocio, así como o transporte urbano ou dos taxis. E mesmo, estudando ben, pois, poder tamén facer ou financiar as actividades realizadas por entidades privadas que teñan lugar no propio Concello. Medidas que, obviamente, beneficiarían económicamente os máis novos e novas, pero que tamén favorecían, bueno, no primeiro eslabón, digamos, de beneficio, o comercio local tamén, que a súa reactivación. Favorecer tamén unha mobilidade sostible, pois cos bonos de os autobuses ou un desconto cos taxis, algo que tamén é moi importante, ademais do que acabo de dicir, obviamente, enténdese que esta medida pois axuda de maneira transversal a moitos dos sectores, é a repercusión social desta tarxeta. Eu xa insistín nesto fai un mes cando foi a moción do Espacio Lusquiños. Penso que deberíamos traballar moito nese sentido, que favorecer a entrada de eventos culturais e deportes ou alternativas de ocio é algo que ten que pasar sí ou sí para poder evitar graves problemas que ten a sociedade juvenil, como pode ser o fenómeno das drogas ou do botellón. Temos que dar alternativa a xente moza para que poidan ocupar o seu tempo de lecer en cousas que non sexan estas. E por outra banda tamén dicir que a creación desta tarxeta moza municipal sería pioneira en Galicia. É certo que existen tarxetas municipais en Murcia e en Zamora, pero aquí en Galicia non existe ningunha. Para elo, o Concello só teria que establecer convenios de colaboración coas diferentes asociacións que ten da cidade, algunhas que xa citei anteriormente. Tendría que consignar nos seus orzamentos anuais as partidas económicas necesarias, lóxicamente publicitar e difundir información para a súa solicitude e finalmente polo en funcionamento. En resumen, eu penso que é algo que ten un coste moi reducido para as arcas municipais, é unha medida que axudaría de maneira transversal a moitos sectores do tecido económico, ademais do papel social importante que ten, e sería ademais pioneira en Galicia. Dicir en canto a emenda do bloque que imos a votar a favor, simplemente eles modifican o rango de idade que nós levamos de 14 a 26, eles amplían de 12 a 30, nós tiñámoslo como algo, pois, non o tiñamos ben mirado, simplemente era, en grosso modo, a idade, e despois outro dos puntos que di é que sexa compatible co carné xove, algo que nós xa dábamos por suposto. Moitas gracias. Gracias, socialista Borja. Vamos ahora con el BNG. Entendemos que es Ruth. Ruth Reza, del BNG, por espacio de 5 minutos. Ruth. Hola, bo día a todos e a todas e benvido, Telmo. Pois, primeiro de todo, decir que non nos gustaría ter que decir isto, pero témolo que dicir porque é un feito que a política municipal con respecto á mocidade deste goberno dende o inicio de mandato, pois a verdade é que foi un ermo e algo que non nos gusta que aconteceu e que nos gustaría que mudara. Hoxe o Partido Socialista trae esta moción para a creación dunha tarxeta nova municipal e parécenos moi acaído esta iniciativa de cara á mocidade. Como ben dixo Borja, é unha iniciativa que ben podería alentar a participación da mocidade na vida social, cultural, económica da cidade e ademais tamén sería un estímulo para o comercio local e o consumo local. Dende o BNG consideramos que, aínda que sí xa existe un carné xove de similares características da Secretaría Xeral da Xuventude da Xunta de Galiza, que tamén inclúe, bueno, concellos, ou non só o Concello de Ourense, sino outros concellos do país, e incluso outros lugares do Estado e outros países europeos, ben por isto podería implementarse tamén a nivel local no Concello esta tarxeta moza sempre que fora compatible e que os descontos fosen acumuláveis, pois no carné xove, por exemplo, existen algúns descontos que a verdade que son irrisorios, que nunha viaxe, por exemplo, de 20 euros en tren, sobre todo nos transportes públicos, non? Pois che desconten 2 euros, pois a verdade que a cantidade é moi cativa e ademais este desconto non é compatible con coller o billete de ida e volta. Outra eiva tamén do carné xove pois tamén sería o feito de que os establecementos adheridos á listaxe non está renovada e ademais é cativa, debería actualizarse. Entón, independientemente de que a Xunta de Galiza poidan mellorar a xestión do carné xove, penso que sería positivo para a mocidade deste Concello, do Concello de Ourense, pois implementar a tarxeta nova para a mocidade. A verdade é que presentamos unha emenda de sustitución, pero dicir que esta emenda non varía para nada o espírito da moción, non o varía. Sí que hai unha modificación no rango de idade, porque entendemos que o feito de ir solo hasta 26, pois deixa de fora a esa mocidade que se considera hasta os 30 anos, sobre todo na época que estamos a vivir, unha época de crise. Si xa se constataba no 2019 o retraso na incorporación da mocidade á vida laboral, pois máis vaticinan que máis vai acontecer agora na época de crise e sería adecuado aumentar ese rango de idade. E tamén pola parte de abaixo, aumentalo, incluir hasta os 12 anos, pois si ben os de 12 e 13 anos non teñen, que son da ESO, serían alumnos da ESO, non teñen un desconto nin unha gratuidade no autobús, non? No transporte público urbano, que sí teñen, por exemplo, a mocidade de 16 e 18 anos e así poderían ter un desconto tamén. Por iso que a iniciativa parecenos ben e a pasar de presentar esa emenda, pois dicir que non desvirtúa o sentido. Despois tamén o servizo de taxis, a verdade é que non é un medio de transporte moi utilizado pola mocidade, polo seu alto custo, máis a súa inclusión beneficiaría ao sector do taxi, o cal pois tamén estaría ben que se beneficiara sin perxuizo de que no ámbito local pois se mellorase o transporte público municipal en tanto a número de liñas e frecuencia, sobre todo no Mouchobús para a mocidade. Despois tamén un medio sostible de transporte sería a bicicleta. E xa que existe un servizo municipal de préstamo de bicicletas, pois aproveitalo e tamén ofrecerlle algún desconto. A verdade é que é moi baixo o prezo dese servizo, son 5,30 euros ao ano, pero bueno, si poden ter tamén un incentivo, pois ofrecerllo. E eso, que dicir que nos parece que a creación desta tarxeta, da tarxeta para a xente moza, tampouco Finalizando. Tampouco sería incompatível con que o goberno se puxera as pilas e puidera activar actividades para a mocidade, implementar actividades para a mocidade, que non houbo grazas. Moi ben. O seguinte turno é para Cidadáns, non? E non vai falar nese turno, moi ben, deixa paso correr o turno. O seguinte turno, Armando? No, Telmo Ucha. Ben, bo día outra vez. Nada, pois eu porque é unha desas áreas que me tocou asumir, entón pois vou na defender eu. Aínda que, bueno, é certo, hasta o vindeiro luns non vou a... Non, nin siquiera sei prácticamente quenes son os responsables dos distintos servicios. Non? En todo caso, esta é unha moción pois moi interesante, unha moción que ven a aportar. Entón, votar, non sei se alguén votará en contra ou se terá algúns matices que facer, pero estas son as cousas que nos temos que xuntar. Ahora supoño que pronto se reactivarán as xuntas de área, e bueno, o meu propósito é que, polo menos nas miñas áreas, cada un dos distintos grupos, e o grupo de non adscritos tamén, evidentemente, pois teñan un pouco unha voz en cada unha delas, non? E me podan dicir, pois aportarme, porque o importante non é dicir, ah, isto está moi ben, é unha tarxeta para a xuventud que en principio nadie debía votar en contra, non? Pero claro, se despois isto queda en hai 27 personas que están de acordo e non se fai nada, porque isto ou algo moi semellante, xa o levamos, creo que Democracia Ourensana e PSOE no pasado mandato, e non se fixo. Entón, de pouco vale que estemos de acordo se despois non o faemos, vale? Eu a partir deste luns me comprometo a que me poño con elo, nos xuntamos sin ningún problema, e pa estas cousas sí que é porque se hai que xuntar, vale? Veña, moitas gracias. Gracias, Telmo Ucha. Partido Popular, sí, va a ser doña Eugenia. Doña Eugenia, cuando quieras, 5 minutos. Pero si te excedes, te concedemos 10 segundos más. Me los deberías después, ¿eh? Buenos días a todos y a todas. Gracias, alcalde. Bienvenido, Telmo. Mire, en el 2012 la Xunta de Galicia aprueba la primera ley de juventud de la comunidad autónoma, en la que se elimina el Consello de Xuventude, porque era un instrumento político compuesto por 22 asociaciones, todas vinculadas a los tres grandes partidos políticos. Y además no era representativo de las más de 1.000 asociaciones juveniles que están inscritas en Galicia. Crea, por su parte, el Consello Asesor Consultivo da Xuventude, en el que por ley tiene que estar el 50%, tiene que ser asociaciones independientes y además los consellos locales. En el Concello de Ourense, el Consello Municipal de Xuventude fue creado por el Partido Popular en el año 2015. Es decir, el Partido Popular apuesta por esta independencia de los movimientos juveniles. ¿Por qué hago esta introducción? Porque el espíritu de la ley me vale para esta moción, que es la de despolitizar a la juventud, que no sea un instrumento para los partidos políticos. En esta moción, el Partido Socialista y el BNG, con su enmienda de sustitución, no nos hablan ni de mejorar, ni de promocionar, ni de implementar mejoras en carné joven. Habla de una nueva tarjeta. Cambia carné por tarjeta, xove por moza. Pero los objetivos y la finalidad son iguales, solo que está restringidos al ámbito municipal. Esto, entiendo, el Partido Popular, que es una instrumentalización de la juventud. Y le voy a explicar por qué. Es una moción que nosotros entendemos carente de un contenido real. Es una ocurrencia, y permítame que se lo diga así, Porque, por ejemplo, se lo voy a explicar con un ejemplo. Los libreros que en septiembre del año pasado se incorporan al carné Xove y dan a la Xunta de Galicia unos descuentos entre un 5 y un 10%. Y ahora va el concejal correspondiente o el alcalde y le dice: "Mira, tú a la Xunta le das un 5 o un 10 y a mí, con mi tarjeta municipal, me vas a dar un 15". ¿A cambio de qué? O los taxistas. Si los taxistas no les interesa entrar en el carné joven con unos descuentos, ¿por qué les va a interesar participar en esta tarjeta municipal? Vemos que falta contenido real en esta moción, por estos motivos. Si lo que hablamos es de subvencionar al comercio local, no lo hagamos por esta tarjeta. Hagamos un plan estratégico con una dotación económica en firme, analicemos cuáles son las necesidades reales del comercio local y trabajemos en ello. Pero no utilicemos esta moción diciendo con un presupuesto reducido para mejorar el comercio real. Mire, para los jóvenes, la clase política tenemos bastante poca credibilidad y esta moción contribuye a todo esto, porque a mí lo que me da es que hablamos como de una subasta de descuento. La de la Xunta, un 10, la del Concello, la moza, un 15, y viene el BNG, un 10 más un 15, un 25. ¿Quién da más? Por favor, seamos serios. La juventud lo que nos pide a los partidos políticos es que atendamos sus necesidades, que escuchemos sus prioridades. Y sus prioridades son la formación, el trabajo, la vivienda. No participar en estas asociaciones, en movimientos de este tipo. Además, ¿por qué no aprovechamos una infraestructura que ya está, un desarrollo de esta tarjeta joven que lleva muchos años? Ustedes se basan en una falsedad, dice que el carné joven está obsoleto. Pues mire, 40.000 gallegos tienen vigente el carné xove en Galicia. En Ourense, de los 16.500 jóvenes de 14 a 30 años, que así es el rango de edad que aparece en la ley, hay 3.000 tarjetas en vigor. Uno de cada cinco ourensanos está utilizando a día de hoy este carné xove. En cuanto a transportes, en muchos ayuntamientos, incluidos el Concello de Ourense, hay descuentos ya para estudiantes, para gente joven, rangos de edad con gratuidad. La Xunta de Galicia, en junio, acaba de lanzar una tarjeta de gratuidad absoluta para los transportes interurbanos de esta ciudad y de esta comunidad. La tarjeta Gente Moza, Gente Nova, perdón. No pretendan ganar votos con mociones engañosas, porque la juventud es inteligente y lo que nos pide a los políticos es que les seamos útil, no que los utilicemos a ellos para nuestros intereses políticos. Nada más en mi primera intervención. Muy bien, muchas gracias. Pues ahora vuelve a ser, por favor, Borja, ¿no?, del Partido Socialista, quien haga ya la primera intervención de la segunda y última ronda. Quedarán cinco intervenciones. 4 minutos. Gracias. Bueno, vou intentar manter o meu tono de voz o máis tranquilo posible, Eugenia, porque parece que, non sei, se nós, Democracia Ourensana, o Bloque, Ciudadanos, politizamos a xuventude, eu falo no nome de xuventude, se vostede no nome de novas xeracións. Ah, é que non sei, é que di cousas que non. Prefiro non entrar no debate de berrar e prefiro manter o meu tono tranquilo, porque me parece que o que fixo ahora fai 3 minutos que foi, pois, non sei, non me parece para nada nunha moción que de verdad facémola ca mellor intención do mundo, sin intentar politizar nada, sin intentar conseguir votos, dicindo que é todo falso, que non ten sentido, que a tarxeta, co carné xoven da Xunta é a repera, é que non sei. Un carné xoven da Xunta que, así por decir algo, ten descontos en tendas que xa non existen. É dicir, non está actualizado. Entón non é tan bo como dixo antes Ruth, ten un desconto de 2 euros nun viaxe en tren. Bueno, prefiro non gastar o meu tempo da intervención máis en redebatir usted, porque solamente o tono que ten non me a min a miña forma de política, inda que son o máis novo, non me gusta confrontar, gústame o consenso. Teño que dar razón a Telmo, a xente cree de nós que fagamos cousas. Espere que eu traiga aquí unha moción, como pode traer vostede, como pode traer calquera dos meus compañeiros, e que se fagan cousas da cidade, non que eu, na miña mellor intención, traiga unha moción para axudar a xuventude e vostede diga que está politizada, que non vale pa nada, que fale o nome das xuventudes, e vostede, repito, fala no nome das novas xeracións, porque entón non ten sentido. Bueno, prometíme a mí mesmo que non me iba a quentar, entón, pois, prefero parar xa. Totalmente de acordo coa concelleira do Bloque, con Ruth, en canto todo o que di, repetir que a idade era máis ou menos orientativa, xa o dixen que entón o mea culpa nese sentido que fun o que puxo, non é certo que os rapaces das Xuventudes Socialistas pois querían poñer máis, pero eu fun bastante máis precavido e nese sentido entróme o mea culpa. E dicir que o taxi facémolo simplemente por hai moitos lugares onde o autobús non chega, sobre todo pola noite, dado que o Mouchobús é moi deficitario. Entón, pensamos tamén en meter o taxi, tuvemos reunións o 27 de xaneiro, se mal non recordo, con taxistas e onde lles pusemos esta proposta e eles tamén pareceulle ben. Para rematar, moitas gracias a todos e gracias. Pensé que ibas a decir: "Bueno, muchas gracias a todos y buenas noches". Bueno, pues nada, vamos ya con el siguiente turno, que en este caso va a ser claramente del BNG y es doña Ruth Reza, que se dispone a hablar. Moitas grazas. É que a verdade é que estábamos aí escoitando o que dixo dona Eugenia de despolitizar a mocidade. Como vamos a despolitizar a mocidade? A mocidade ten que participar na vida política. A mocidade ten que ter unha opinión política. Non podemos expulsar nin despolitizar a mocidade. Eso é algo absurdo. Despois, claro, unha cousa é a política e outra é a ideoloxía. O que non pode ser é despolitizar, non, de ningunha maneira. Teñen que participar na vida política e nos asuntos que lle competen. E dicen que o importante para a mocidade, dice que está engañosa esta moción. A moción non vai resolver os problemas da mocidade, está claro que non nos vai resolver, pero é unha axuda á mocidade e facer algo pola mocidade, porque no que vai de mandato o Partido Popular non fixo absolutamente nada pola mocidade, nada. E despois, si quere, explico yo, Telmo, para que vexa como están as cousas. De verdade, é que están os cartos aí sin gastar. Non fixo absolutamente nada, cero, cero pola mocidade. Unha auténtica vergoña. E despois dice que polo menos faise algo, porque vostedes non fixeron nada. Despois, di que o que lle importa a mocidade é o traballo e a vivenda, pois é verdade. É o que lle importa a mocidade, o traballo e a vivenda, pero vostedes levan máis dunha década ao fronte da Xunta de Galiza. Quere saber o número de persoas que abandonaron Galiza na última década? Na última década, xa vostede, 126.824 persoas. Sabe cantos destes eran mozos? Bueno, comprendidos entre 16 e 29 anos. 80.000 persoas. E aínda por encima é que ademais un de cada dous con estudios medios e superiores. Estamos expulsando do país as xeracións mellor formadas. Eso non pode acontecer. Por eso, decirlle ao goberno municipal que por favor que se poña as pilas e que traballe para a mocidade, porque non se ten feito absolutamente nada, non sabemos canto se ten invertido dos orzamentos na mocidade no que vai de ano. Por favor, non poñan de excusa a pandemia, porque noutros concellos que están, como xa se ten feito outras veces, que están aquí pegados, que están ao lado, en outros concellos do país, están facendo moitísimas actividades para a mocidade. A mocidade necesita ter un ocio seguro, non só un ocio, señor, uns espazos de convivencia seguros. E neste concello non se lle está a ofrecer absolutamente nada. Entón, aí hai moito que cambiar e moito que mellorar. Moitas grazas. Gracias. A continuación, Ciudadanos sí que va a hablar en el último turno, ¿no? Que en el primero no hizo aparición. Pues un segundiño. Esto es muy lento, este sistema, ¿eh? Gracias, señor alcalde. Ben, eu, en primeiro lugar, quería facer unha reflexión sobre o que acaba de decir doña Ruth. Doña Ruth diríxese ao goberno municipal para decirlle que ten que facer que non se, olvidámonos, eu penso que somos tan educadiños e estamos tan acostumbrados a cumprir unha rutina e sabemos que o pleno ordinario e, por lo tanto, hai que respetar os ritmos, os tempos e demais, pero decirlle ao goberno municipal, o microgoberno municipal, donde o concelleiro que ahora mesmo lle tocan as responsabilidades, don Telmo, que nin siquiera é de Democracia Ourensana, sino que non ha escrito, e que non sabemos moi ben que minuto do día, en que minuto de todas as competencias que ten, moitas máis co alcalde, que tampouco sabemos como vai a facer o seu traballo, porque o alcalde antes estaba sempre no Twitter e nos perfiles esos falsos que ten no Facebook, cambiando de perfil e insultando a todo o mundo, pero ahora ten un montón de competencias. Ten que atender ao Twitter, atender ao Facebook, atender esa recua de competencias cando antes non tiña ningunha competencia, e entonces que doña Ruth lle diga ao goberno municipal "teñen vostedes que facer" é como, isto é surrealista. Estamos en outro escenario completamente diferente. A partir de aí, si a don Telmo lle queda un minuto ao día, ou medio, para atender a competencia de xuventude, por certo, li unha entrevista que lle fan a vostede nun dos periódicos que di que vostede considera a xuventude neste caso como algo secundario. Dice que hai unha concellería que é a de Servicios Sociales que a considera como fundamental e o resto das concellerías que se asignaron son secundarias. Non me extraña. Non me extraña que as considere secundarias porque é imposible atender tanta cousa, non? Vamos a olvidarnos por un momento, vamos a imaginarnos que temos un goberno municipal. Vamos a imaginarnos, non? Entonces, ahora entro no discurso do que sería unha moción tipo. Primeiro, decirlle ao propoñente da moción que, ademais, o máis xoven da corporación, o máis acaído para defender a xuventude, que estamos completamente de acordo, que si el acepta a emenda do bloque, desde logo nos lle vamos a modificar unha coma, e a partir de aí, eu penso que a cidade de Ourense, con un goberno estable, de verdade, vale, volvemos ao de verdade, poderá facer moitas cousas por a xuventude. Poderá potenciar o campus universitario e defendelo, que é importante para a xuventude, poderá defender o deporte, que é importante para a xuventude, poderá poñer en marcha o termalismo, que é importante para a xuventude porque xenera emprego e riqueza, e poderá facer un montón de cousas máis que activarán a cidade e que farán que a xente xoven se quede aquí. E mentres, porque non darlle unha tarxeta aos mozos e ás mozas para que teñan descontos e facilidades en diferentes cuestións? Pero bueno, a ver se si somos capaces de volver ao de un goberno de verdade. E teño moita curiosidade, don Telmo, porque nos explique por que vostede, concelleiro non adscrito. Que eu creo que é algo que está desexando coñecer os veciños e as veciñas de Ourense. Por certo, si os resto de concelleiros de Democracia Ourensana pasarían a non adscritos, serían diferentes clasificacións de non adscritos. Como sería? Nos ten aí intrigados. Gracias. Pero aunque vayan de no adscritos, tienen garantizado un puesto en la lista electoral de Democracia Ourensana en las próximas elecciones. Es una broma. No, digo los cuatro no adscritos. Telmo, antes de que empiece Telmo, decir que dijo una cosa Araujo de mí y dice que manejo varios perfiles falsos en Facebook y Twitter. Vamos a ver, ¿usted cree que yo, una persona que tengo que bloquear a unos 50 personas al día, tengo tiempo para hacer perfiles falsos? Co traballo que me leva a bloquear a xente. Bueno, Telmo, cuando quieras. Bueno, isto sería cousa do alcalde decir que cal é esa falacia, porque desde logo é unha falacia. Eu digo que a principal, creo que eu entendo ou dixen exactamente eso, non sei como se transcribiu a prensa, que nin tempo tiven de lelo, das áreas ou das concejalías que vou asumir no tema administrativo, no, para min, é a de asuntos sociales. É a que máis ten que estar ao día por causas evidentes que, vamos, que non teñen maior historia. Eso non quere dicir que as outras sean secundarias, nin terciarias, nin cousas. Eso é unha conclusión. que saca usted solamente, vale? O tema de non adscritos, pois bueno, está máis que explicado na prensa, xa que le tanta prensa, pois é que non ten máis que mirar a prensa estes días, porque está máis que explicado, porque ao final non me adscriben, non? Pero bueno, o fondo da moción solo vou facer así por un pouco de. Me sorprendeu o tono de Eugenia, que dice que "no quieran ustedes ganar votos". Pero tranquila, Eugenia, hombre, se as próximas eleccións ainda quedan 3 anos, que votos van querer ganar cunha proposta? O sea, este compañeiro ven cunha proposta e vostede ataca aí ferozmente, que "non veñan a atacar". Home, eu creo que xa sabemos que a tarjeta da Xunta seguro que é impresionante, eu non a coñezo tampouco porque xa deixei de ser xoven fai bastante e ora que eu me esta responsabilidade, pero non estou o día do tema. Pero, home, eu creo que votos non creo que é que ademais eso calquer cousa que entonces veñan a propoñer ou que propoñan vostedes, que é para ganar votos ou é para dar un servicio á ciudadanía? Claro, é que non sei. En fin, ademais, se fora para eso, eu que a vou apoiar, para que me vou pedir o voto? Porque eu non estou adscrito. No, pero vou apoiar. Eu non estou pedindo voto para nadie. En fin, bueno, nada máis. Veña, moitas gracias. No, que como vin que estaba falando por teléfono non está atento, que don Telmo Ucha acaba de decir que non lle vai pedir o voto para a democracia ourensana nas próximas. Bueno, pero ganaremos sobraos igual, ¿no? Gracias de nuevo. Antes de nada, bueno, los aquí presentes ya me conocen de estos meses, saben que soy una persona vehemente y yo a Borja le tengo especial cariño. Entonces, nada más lejos de intentar ofenderlo, porque sabes que te aprecio y te aprecio de corazón, eso lo sabes. Pero soy vehemente y es una de mis características para lo bueno y para lo malo. Hablo de despolitizar, por eso empecé hablando de la ley y de eliminar ese consello, porque a la juventud no se la puede utilizar como instrumento los partidos políticos. Las juventudes socialistas pertenecen al Partido Socialista, Nuevas Generaciones pertenecen al Partido Popular. Pero es que el mundo de la asociación juvenil va más allá de los partidos políticos y es a ellos, a los que son independientes, a los que tenemos que dar voz y escuchar cuáles son sus prioridades. En encuestas que yo desde este miércoles estuve mirando, las prioridades de los jóvenes, la participación en la vida política, y a mí me apena, está en sus últimas prioridades. Tenemos que cambiar, pero tenemos que dar ejemplo las fuerzas políticas en dejar la parte política y utilización política en pensar con lógica y con sentido común, que es algo que tienen los jóvenes de esta comunidad, en apoyarlos. El carné xove de la Xunta no es perfecto, habrá que mejorar, pero tenemos una infraestructura creada, un desarrollo de muchos años. Lo que tenemos que pedir a la Xunta de Galicia es que siga mejorando. Va a trabajar, y si no lo hace, le instaremos que lo haga, en un carné virtual, en que haya una aplicación móvil, que la renovación sea automática, porque así superaremos esos 40.000 usuarios que hay a día de hoy. Al Concello de Ourense le podemos pedir, como corporación, que participe en la promoción de los establecimientos adscritos, pero crear una nueva tarjeta, que además quiero decir que de todos los municipios de España de más de 100.000 habitantes, que rondan los 63, 64 municipios, solo la tiene Murcia, porque Zamora está por debajo de los de 100.000 habitantes. Potenciemos lo que tengamos, también desde el Concello de Ourense, pero no innovemos, no cambiemos tarjeta por carné ni xove por moza. Apoyemos lo que tenemos. En cuanto a las políticas del Partido Popular, más allá de la tarjeta xove de descuento, también en este Concello apostó por traer actividades de interés a los jóvenes, porque los jóvenes tienen que participar en lo que les interesa y esas actividades deben estar subvencionadas por el Concello. En el anterior mandato se hicieron un montón de actividades que sí tuvieron gran aceptación entre el público juvenil. El Pulpo Extreme, creo que fue una actividad con numeroso éxito, que llegó a tener 35.000 35.000 participantes. Sí que se han hecho, Conchi, que dices que no se ha hecho nada. En el anterior mandato se han hecho muchísimas actividades desde la Concejalía de Juventud. En este mandato mira, en este mandato, en el año 19, campeonatos de eSport, actividades en la Molinera de conciertos, de exposiciones. Es cierto que la Molinera, perdón, en el espacio Lusquiños. Es cierto, y como bien lo explicó la concejala, mi compañera Flora, en el anterior pleno, el espacio Lusquiños tiene un problema en este momento, porque el próximo día no vamos a estar en este salón de plenos, porque Orense está en una situación de crisis sanitaria. No pueden abrirse un espacio que es pequeño, las salas para los ensayos. Entonces, no es que no se hayan hecho cosas, se han hecho cosas hasta que se ha podido por la situación de la crisis. La política de juventud tiene que ser fomentar esa participación, la asociación. Finalizando. Vale. Nada más. Nuestro voto es en contra porque creemos que a la juventud se le apoya con otro tipo de políticas, no con una tarjeta que viene a sustituir a una ya existente. Vale, entonces vamos a votar la moción con la enmienda. Bueno, en realidad la enmienda que es de sustitución que sustituye a la moción, que la aceptan. Entonces procedemos ya a la votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstención? Señor secretario. Son siete del PP los que han votado en contra solamente. ¿Eh? Bueno, pues tenemos que revaluar el tiempo porque tenían el subconsciente que éramos cuatro grupos los intervenientes, por eso dijo que el pleno iba a acabar a la 1, pero claro, somos normalmente cinco, por eso va a acabar a las 2. Bueno, pues nada más, vamos a la siguiente moción, que sería el punto 9.6, moción del Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á solicitude dunha comisión de investigación sobre a desaparición da documentación na Concellaría de Urbanismo. Vai falar o señor Seara por espacio de 5 minutos do Bloque Nacionalista Galego, cando queiras. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, o do Concello de Ourense daría para unha serie de televisión no tipo Cuarto Milenio. Non? Digo porque só desde un programa destas características se pode explicar como pode desaparecer documentación dos expedientes. Lembremos que non é a primeira vez, por certo, xa aconteceu co expediente da central. Vimos de coñecer a través dos medios de comunicación outro caso de volatilización de documentación en relación cun edificio construído a carón da Igrexa dos Franciscanos no Parque de San Lázaro. Recentemente saía publicado nun medio de Ourense el expediente X de la licencia dun edificio de 4 millones de euros. Dixo a concelleira de Urbanismo a respecto desta cuestión que o asunto está xudicializado. É certo, está xudicializado porque a promotora, cansa de agardar, decidiu acudir á vía xudicial como única alternativa na salvagarda dos seus intereses ao levar máis de 3 anos agardando por unha licenza e tamén por unhas explicacións que non dan chegado. Ao Bloque Nacionalista Galego non lle corresponde valorar se os feitos denunciados puideran ser ou non constitutivos de algún ilícito penal. Iso xa se verá. Mais o que parece evidente en que toda a cadea de custodia algo fallou. Nós xa pedimos hai máis dun mes nunha xunta de área de urbanismo que se creara unha comisión de investigación. Nada se fixo ao respecto. Razón pola cal trasladamos novamente esta cuestión ao Pleno. Eu non vou presupor quen das partes ten razón, mais as declaracións do alcalde outro día en relación con esta cuestión, recoñecendo que se perdeu documentación clave para dar a licencia de ocupación, resultan de todo tipo menos tranquilizadoras. O que veñen de denunciar os promotores a través dos medios de comunicación é de tal gravidade que só hai dúas posibilidades diante deste feito: ou que quen denuncia a desaparición da documentación do expediente minta, en cuxo caso o Concello debería de emprender accións legais contra el por calumnias con publicidade, ou que diga a verdade. Neste segundo suposto, hai unha denuncia no xulgado que terá o seu percorrido e xa veremos como remata. Mais alén do percorrido xudicial, estamos diante dunha posible responsabilidade administrativo-política que haberá que depurar. Pero non poñamos o carro diante dos bois. Esta presunta responsabilidade civil ou penal xa se dirimirá, mais hai cuestións que son de extrema gravedade e que Desde logo, nos obligan a facer algo, non? Hai unha pregunta crucial que eu traslado a que ata hoxe foi responsable do urbanismo, doña Sonia Ogando, porque en función da resposta que me dea, nos estamos dispostos a retirar ou non a moción. A miña pregunta é moi sinxela, pero moi clara. O Concello dispón neste momento do expediente original de fin de obra desa licencia, sí ou non? Si non dispón, por que non o pediu? Por que non llo pediu aos promotores? E se non dispón do original, nin llo pediu aos promotores, que documentación enviaron ao xulgado a requerimento do xuiz que instrúe esta causa cando este pedía o expediente original ou copia autenticada? Si, como recoñece o alcalde, falta documentación do expediente, documentación determinante para conceder a licencia de ocupación, entón, que é o que lle mandaron ao xulgado? Agardo, señora Ogando, que conteste a estas preguntas que lle formulei, porque son as preguntas clave para decidir, insisto, si nós continuamos coa nosa moción, é dicir, coa petición dunha comisión de investigación. Nada máis nesta primeira quenda. Muy bien. Siguiente turno es de Ciudadanos y va a ser el señor Araujo, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Ben, durante a campaña electoral o noso grupo recibiu a petición de falar con esta empresa promotora, falar de cal era a súa problemática, non? Eu con outro compañeiro de partido nos acercamos en unha ocasión ás oficinas e escoitamos bueno, o que era o seu plantexamento da situación na que se atopaba, non? A súa versión. Me consta que fai uns días, porque non lo pasou, a min mos está a pasar vía mensaxe un dos responsables da empresa, me pasou unhas declaracións que facía a unha radio local falando desta cuestión e decía cousas que, de ser certas, pois evidentemente son moi graves, non? Eu non lle din a oportunidade aos funcionarios do Concello de contar a súa versión, non? E me consta que a cuestión está judicializada. Así que desexo bueno, argumentación, escoitar a argumentación que ten a concellera que tivo a responsabilidade no último ano deste tema e a partir de aí lle direi a miña opinión ao respecto. Gracias. El siguiente turno va a ser para Armando Gea. Cuando quieras, Armando. Hola, bos días. Bueno, falan vostedes da creación dunha comisión de investigación, pero non concretan moi ben en que consistiría, quenes estarían representados, como se rexiría, si estaría prevista unhas encontros con certa periodicidade, como se disolvería esa comisión, porque a verdade é que sería unha comisión concebida para un tema pois moi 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 concreto, non? Dicía o señor Napoleón, como saben todos vostedes, que moitas veces a mellor maneira de non resolver un problema era crear unha comisión, non? De todos xeitos, nós pensamos que a transparencia nesta clase de cousas é fundamental e, por outro lado, pois, tamén pensamos que os concelleiros electos teñen dereito a coñecer pois, é un dereito que xa o reconocerei, a coñecer os estados dos expedientes. Entonces, non vamos a por ningún inconveniente en que se coñeza pois todo o que se pode coñecer, porque tamén o feito de que este judicializado non sei si establecerá algún tipo de limitacións, non? No Concello hai xa comisións, non sei se esta comisión podría ser asimilable a unha xunta de área ou a un subgrupo dunha xunta de área. Existe tamén no Concello xa unha comisión de queixas e de reclamacións que tamén podería abordar, sería lógico que tamén abordara este tema toda vez que existe esta queixa e esta reclamación por parte deste constructor, co cual teño o placer de ter relación personal, precisamente, porque foi compañeiro meu de estudos, non? É que conozco un pouco por arriba o que tamén a min me ten contado, como o señor Araujo, do problema. Dudando, así, en términos xenerais, da eficacia das comisións, imos apoiar esta proposta con esta filosofía da transparencia e de que, lóxicamente, os concelleiros, guardando sempre as debidas cuestións de cautela e de discreción, pois teñen dereito a coñecer. Pois o estado dos expedientes, o grado de execución de tales expedientes, que todo este ben, non? Entonces, recordando, como dixen ao principio, que non está moi concretada a maneira en que vostedes querrían constituir esta comisión, si había que darlle un carácter moi formal ou máis informal, ou esos aspectos iran a concretar, pero bueno, con esta filosofía de que sí, que debe ser coñecido pois o que pasa con ese expediente, ou en general con cualquier expediente, pois vamos a aprobar en principio esa moción con esa interpretación un pouco amplia do dereito á transparencia e o dereito a coñecer que temos os concelleiros, porque imagino que non sei se querrán integrar na comisión algún outro colectivo que non sexan os representantes públicos, non? E aí iso xa sería bastante máis discutible, non? Pero en principio apoyámola nestos termos. Gracias. Muy bien, y a continuación entiendo que es el Partido Popular. Y va a ser la concelleira Sonia Ogando, anterior concelleira de Urbanismo. Antes. Muchas gracias. Buenos días a todos y a todas. Vamos a continuar con esta moción porque el tema está judicializado y explicaré mi opinión. Estamos ante la solicitud del Bloque Nacionalista de una comisión de investigación sobre el expediente de licencia del edificio construido en el Parque de San Lázaro al lado de la iglesia de los franciscanos. En esta mi primera intervención me gustaría desgranar la exposición de motivos en la que basan su petición, ya que desde mi punto de vista necesita matizaciones o corregir imperfecciones. En cuanto al párrafo primero, y tras la exposición de mi compañero, no entiendo el humor negro ni la guasa irónica al comparar esta desagradable situación con series de televisión tipo Cuarto Milenio. Y yo que conste que tengo mucho sentido del humor, pero solo cuando las situaciones y las circunstancias me lo permiten. Y en este caso la guasa sobra, cuando por un lado tenemos un promotor que tiene un edificio entero sin licencia de ocupación a día de hoy, con todo lo que eso conlleva a nivel personal, laboral y económico. Por otro lado, la Concejalía de Urbanismo, sección licencias, infradotada de medios humanos y materiales para poder llevar a cabo su trabajo con toda la rapidez y diligencia que quisiera yo y el resto de los ciudadanos. A continuación, el Bloque Nacionalista nos dice textualmente en la moción: "Vimos de coñecer a través de los medios de comunicación esta situación". Dicen textualmente: "La promotora, cansa de agardar, decidiu acudir á vía xudicial". Agardan por unha licencia e tamén por unhas explicacións que non dan chegado. Como? Don Luis, por favor, seamos rigurosos y preparemos bien los temas a tratar que traemos aquí al Pleno. Los medios de comunicación ya se hicieron eco de este problema el 16 de febrero de 2018. Tire de hemeroteca y estudiemos bien los temas. Esto no es un tema nuevo que vimos de coñecer. Ya fue noticia a partir de febrero de 2018 en distintos medios de comunicación. Ahora se vuelve a retomar el tema porque se judicializó, perdón, y ha recaído sentencia en primera instancia. Pero el tema viene de atrás, non vimos de coñecer. Ustedes dicen en la moción textualmente: "La promotora, cansa de agardar, decidiu acudir a vía xudicial". No, don Luis, no, error. El 15 de febrero en la Junta de Gobierno local se denegó la licencia de ocupación del edificio, el 15 de febrero de 2018. Y el 16 de febrero, al día siguiente, el promotor en los medios de comunicación dice, textualmente y entrecomillado: "La obra está perfecta y pueden darle licencia. Por eso los llevaré al juzgado. La demanda está preparada". Don Luis, la demanda judicial es presentada por la denegación de la licencia, no por falta de explicaciones. Este tema está judicializado y fue ya seguido por la prensa. No es un tema nuevo que vimos de coñecer. Y como quiero que todo quede muy clarito, reprocha usted en la moción que hace más de un mes se pidió esta comisión de investigación en la Junta de Área de Urbanismo y que nada se hizo al respecto, razón por la que se trae ahora al Pleno. Seamos serios, por favor. Ustedes pueden traer al Pleno lo que estimen conveniente y cuando lo estimen oportuno, pero expliquen bien las cosas como son y no enreden. Desde que tomé cargo de la Concejalía de Urbanismo en el mes de junio de 2019 hasta el 8 de septiembre de 2020, las juntas de áreas se celebraron por norma general semana sí y semana no. He acudido a todas las juntas de área de urbanismo. Solo falté por motivos profesionales porque no me daba más la agenda, claro, el 28 de julio, que fue cuando usted planteó la posibilidad de crear la comisión. La siguiente junta se celebró el 28 de agosto. Yo sí que estuve, pero usted no acudió y yo le esperé. Y hasta el día de hoy no se celebró ninguna junta más. No hubo ocasión de concretar el tema. Sea claro. Presente la moción que quiera y cuando quiera, pero no deje caer que yo no le atendí. No tuvimos ocasión de sentarnos a hablar de este tema, pero nunca, nunca desatendí ningún tema. En mi segunda intervención explicaré sobre este expediente todo lo que a mí atañe y mi responsabilidad en él, con rigor, con datos fehacientes, sin argumentos cazados al vuelo y sin expandir culpas alegremente. Gracias. Muy bien, pues ahora, por favor, volvemos ya con el siguiente turno, que sería otra vez del PSOE. ¿Qué? Ah, perdón, es verdad. Natalia González. Bueno, o primeiro, señora Ogando, eu creo que aínda non contestou a preguntas que son claves nesta situación. Apareceu o expediente? Por que desapareceu o expediente? Como concelleira de urbanismo xa sabemos que agora non o é, pero son preguntas que nos plantexamos, porque sí que é verdade que é gravísimo que desapareza un expediente destas circunstancias e, bueno, como si fora de calquera outra persona ou entidade. Estamos a falar dun edificio que se iniciou a súa tramitación para a súa construcción fai case 20 anos. Estamos falando dunha licencia de ocupación que comezou a solicitarse fai 3 anos. E polo medio unha serie de erros por parte da administración e tamén se cadra por parte do promotor que terá que dictaminar a xustiza a súa veracidade, non? O caso é que existen. Eu, a verdade é que sí que estudiei o tema polo miúdo, ao igual que os meus compañeiros, me imagino, porque sí que é grave a situación. Non é o primeiro expediente que desaparece neste concello, tampouco. Na outra ocasión creouse unha comisión de investigación que é o que lle digo, señor Armando, nos desde logo en materia urbanística máxima transparencia, igual que noutras áreas, nos máxima rigurosidade. Cando desapareceu o expediente do que era a cafetería La Central, había unha comisión de investigación na que o goberno dixo quen tiña e quen debía estar. Esa comisión pechouse, eu creo que se informou a todos os grupos políticos, e, bueno, pechouse ese tema e seguiuse avanzando. Non somos partidarios, xa o dixemos tamén nesa xunta de área a que se refería o compañeiro Luis Seara, coñecemos de primeira man por parte pois das persoas afectadas cal é a súa situación, entendemos que, bueno, que é unha situación especial que non se debería dar nunca nunha administración ni nunha cidade como a nosa, pero, bueno, temos que traballar para solucionala. Eu, señora Ogando, o que sei é que vostede caeulle o morto, literalmente. Entonces, por iso é tan difícil que nos poida explicar ou nos poda dar resposta a todas estas preguntas. Pero si lle digo que tamén, para ser honesta, prefiro a vostede como responsable de urbanismo ca o actual alcalde que asumiu as competencias. Unha e mil veces, non? Eu sei que vostede pertence ao Partido Popular e vostede sabe como a min que non é a mesma a maneira de xestionar que ten o Partido Popular a política urbanística que a que temos outros partidos políticos, non? Por eso pasan estas cousas e outras. Entón, para nós, bueno, deixarei máis cousas para a segunda intervención, creo que aquí fai falta luz e taquígrafos, a cidade ten unha realidade urbanística moi complexa, fan falta acordos, fai falta transparencia, consenso e moitas outras cousas que non houbo a toda agora, por eso estamos con un plan de urbanismo do ano 86, e por eso algúns outros fan demagoxia barata con quen son os responsables deso, nós témolo claro, pero tamén temos claro que hai que avanzar. Eu creo que vostede, señora Ogando, pagou o peaxe da mala xestión de outros compañeiros, Tivo esa mala sorte, pero había que sacar adiante isto e había que tratar por todos os medios de que non chegara a xusticia. Creo que os mecanismos municipais para isto deberíanse haber activado dende o goberno municipal. Non chegar a hoxe a debatilo nun pleno despois de 3 anos desta solicitude de licencia de ocupación, que saben perfectamente as repercusións que ten para calquer promotor ou para calquer persoa, porque nos podía haber pasado a calquera de nós, non? Do que digo con isto, nós en urbanismo témolo claro, igual que noutras materias, e polo tanto nos vamos a apoiar, o igual que fixemos na Xunta de Área de Urbanismo do 28 de xullo, se non me equivoco, que se faga esa comisión e que se poña todo en riba da mesa. Gracias. Entran los medios. Pues no creo que puedan entrar los medios, aunque es de la Diputación, porque pasa el aforo, son 27. Tiene que perdonar, pero no puede hacer fotos porque pasamos del número, nos han dicho. Vale. ¿Eh? Ya. Muy bien. Pues nada, nos vamos ya con el segundo turno, por favor. Cuando quiera, señor Seara. ¿No? Sí. Señor Ogando, eu levo 15 meses de concelleiro. Para o noso pesar, o BNG non estivo nesta corporación no mandato pasado e, polo tanto, nós actuamos cando temos unha información que nos chega. Di vostede que esta información xa se fixo pública no ano 18. Bueno, eu no ano 18 non era concelleiro. Gustaríame, pero non o era. Polo tanto, na medida en que nós temos unha información que, ademais, eu entendo que é enormemente grave, estamos falando. O Concello de Ourense recoñece que perdeu documentación clave para dar permiso de ocupación a un inmoble. Bueno, nos poderíamos facer dúas cousas diante desta cuestión, non? Mirar para outro lado ou, desde a responsabilidade, bueno, intentar ter, ou polo menos, que haxa luz e taquígrafos para que se saiba, bueno, cal foi a razón pola cal se perdeu esa documentación. Porque eu xa dixen que nós non estamos culpando absolutamente a ninguén. Vostede xa se puxo a defensiva. Non, non se ten que pór a defensiva. Nós o único que pedimos son explicacións, que son exactamente as mismas explicacións que levan pedindo os promotores desde hai tempo, bueno, explicacións que non dan chegado, non? Hai, en relación con esta cuestión, moitísimas dúbidas e algunha certeza, non? Cales son as certezas? Bueno, as certezas que son que hai unha técnica que fai constar que di ademais textualmente: "A documentación recibida non é orixinal nin copia cotexada", sinalando ademais que existe dilixencia interna no expediente advertindo da desaparición da documentación orixinal. Bueno, isto non o digo eu, non o di nin tan siquera os medios de comunicación, dio unha técnica deste Concello. Polo tanto, si esa técnica fai esta apreciación, bueno, eu creo que é un tema cando menos delicado. Non vou a decir que sexa grave, digo delicado, non? Polo tanto, as dúbidas están en torno a que pasou coa documentación que desapareceu. E, efectivamente, non sei que pasará na instancia xudicial. Pode ser que non lle dean a razón aos promotores, pode ser que lle dean a razón e, inda por enriba, o Concello teña que asumir unha indemnización multimillonaria, etc. Un diñeiro que ao final vamos a ter que pagar todos. Polo tanto, nós o que queremos é luz e taquígrafos, ni máis ni menos, sin presupor absolutamente nada. Que ten que ser unha comisión de investigación? Bueno, non sei se ten que ser unha comisión de investigación ao uso, xa se fixo para a cafetería La Central, si pode ser a través dunha xunta de outras características donde estean os representantes políticos, os representantes tamén técnicos e donde estea tamén a propia promotora, porque eu creo que ao final é bo chegar a ese proceso de clarificación, mais non sei se se ten que chamar comisión de investigación, xunta para esclarecer ou como se queira, non? Eso non o temos que determinar nós, terá o que determinar en todo caso o goberno municipal. Nós o que pedimos é claridade, transparencia, para intentar esclarecer que é o que pasou, se é que pasou algo. Se non pasou nada, desde logo, pois aquí paz e despois gloria. Siguiente turno, creo que es Ciudadanos. Señor Araujo, cuando quiera. Gracias, señor alcalde. Ahora, sí. Ben, eu relatáballes antes que os promotores nos convocaron a unha reunión, despois escoitamos unha entrevista en unha radio na que se facía graves acusacións que de ser certas son terribles, non? E tamén vimos que os promotores se acercaron ao Bloque Nacionalista Galego, pois, para traer esta cuestión aquí. Eu teño unha contradicción con este tema ou con outros moitos temas, porque os que tivemos a experiencia de gobernar vimos que no pasado o Concello tivo conflictos judiciales e houbo políticos que, en vez de asumir as súas responsabilidades como políticos, botaron a culpa aos técnicos municipais. E esos técnicos hoxe máis que nunca se protexen hasta o infinito porque teñen medo de botar unha firma que os leve ao xuzgado e despois que o político de turno non asuma esa responsabilidade, non? Por lo tanto, é unha reflexión que fago para todos. Eu penso que os concelleiros desta corporación temos a obriga de defender os intereses dos veciños de Ourense, por eso nos elexiron e nos votaron, pero tamén penso que temos a obriga de defender ou non poñer aos pés dos cabalos os técnicos municipais. E iso é a contradicción que me leva días rondando por a cabeza con esta cuestión, porque é un tema que está xa judicializado, non? Que evidentemente xenera un perxuicio terrible a unha serie de persoas que compraron unhas vivendas, descoñezo en que condicións, pero compraron unhas vivendas e non poden finiquitar ese trámite, non? E desde logo os promotores que están enfadados e así o manifestan por diferentes vías. Eu sonme veciños, por lo tanto, bueno, merecen todo o respeto do mundo, pero como concelleiro da Corporación de Ourense, vendo que o proceso está judicializado, penso que teño que ser que adoptar a postura de absterme nesta votación. Porque eu non lle din a oportunidade aos técnicos municipais de que se expliquen. Non lle din. E non tuvemos a oportunidade de facelo nunha xunta de área. E non lle podo reprochar a doña Sonia Ogando que nunca nos dira explicacións, porque Sonia foi das concelleiras que máis explicacións diu durante este ano de mandato, nos contestou creo que a casi todo que lle preguntamos, a casi todo. E existe un proceso judicial e xa hai un xuicio público porque hai unhas declaracións feitas por parte dunhas persoas que se sinten perfectamente agraviadas e fan unha serie de declaracións con unha serie de acusacións e a outra parte non tivo a oportunidade aínda de defenderse. Polo tanto, permítame que adoptemos esta postura de abstención en este punto da orden do día. Gracias. Armando Gea, ¿no? Cuando quieras, Armando. Hola de novo. Bueno, abundando no que dixen na primeira intervención, nós votaremos a favor desde a perspectiva, digamos, xenérica de que os concelleiros como representantes dos cidadáns deben coñecer o máis posible dentro do que son as súas propias competencias. Desde logo, o xuez vai reclamar toda a información e desde logo, o xuez vai ter dereito a que se lle dé moita máis información da que temos nós. O xuez ten a capacidade de chegar a coñecer, pois, hasta aspectos personais, o millor, das persoas involucradas, pero dentro do que nos compete, tamén os concelleiros temos todos os concelleiros da corporación teñen dereito a coñecer. Xa dixen que hai comisións, existen xa comisións como a comisión de suxerencias e de queixas nas que ao mellor xa se podían coordinar, pois, este tema, pero ademais por outra cuestión, inda que isto é un caso moi concreto, que a comisión, a suposta comisión, que xa digo, non sei moi ben como se articularía, se sería un grupo informal que se nos reuníramos cos técnicos ou un grupo máis burocratizado, non sei, eso sería a consensuar porque non nos especifican na moción, pero a máis alá do caso concreto, esta clase de cousas a veces poden ser síntoma de procedimentos máis generais. Pode haber ao mellor unha transferencia de procedementos hacia outras cuestións. Entonces, máis alá do caso concreto, Trataremos de que isto non se materialice como un síntoma de prácticas pois máis ou menos asentadas ou que puderan existir. Entonces, tamén nesa cuestión, non tanto a mellor polo caso concreto, que sí que temos dereito a coñecelo, senón polo que pudera ter de información acerca pois de procedimentos máis xerais e que afectasen o mellor o funcionamento do departamento ou do Concello en xeral, pero pois, precisamente por eso non ten maior cuestión. Eu penso que a transparencia hasta os límites que establezca a lei en cuestión de intimidade e protección de datos e todo eso, pois está ben, en esos termos vamos a apoiar a moción sin máis. Logo habría que articular pois a forma concreta de concibir esa comisión e de traballar. Nada máis, gracias. Vale, pues Partido Popular, Sonia Ogando, ¿no? A ver. Don Luis, yo tampoco estaba en el año 2018, pero me estudio los temas. Me pongo a la defensiva porque sus discursos siempre están llenos de zascas. Yo le pido mis disculpas si fui arisca también con usted, pero usted está zasca, zasca, zasca en sus discursos de buenismo. Entonces yo contesto. Don Armando, me parece mentira que en la situación que usted está me hable usted de transparencia, pero bueno, lo voy a dejar. Natalia, me toca este tema heredado. Como dije en mi primera intervención, voy a hablar de lo que me compete sobre este tema, pero solo en el tiempo en que fui responsable de la Concejalía de Urbanismo. Y la verdad es que cuando llegué me encontré que en este expediente estaba pendiente la celebración de un juicio. Se propusieron y practicaron las pruebas admitidas. Y como no podía ser de otra forma, posteriormente recayó sentencia. Esta sentencia está recurrida por el promotor, por lo que cuando yo llegué el tema estaba judicializado. Y me encuentro un constructor promotor que me merece todo el respeto del mundo, un empresario que en tiempo de crisis y sequía edificatoria le echa todo el valor del mundo y se pone a construir aun poniendo en peligro la viabilidad de su empresa. Para mí, la construcción es uno de los pilares básicos y necesarios para el desarrollo económico de la ciudad. Este edificio es una de las pocas actuaciones que se hicieron en los últimos años. Promotor que considera que se han visto lesionados sus derechos y que ha acudido a la vía judicial para hacerlos valer. Ningún reproche por mi parte, es más, todo mi respeto. Por eso no entendía yo la bromita de lo del cuarto milenio y series de televisión, y el que recuerdo otra tramitación como en el expediente de la central, al igual que Natalia. Todo esto me hace pensar si esto es una moción política sobre una comisión de investigación o en el fondo es una moción que va contra la actuación de los funcionarios públicos. No entiendo yo el retintín de la redacción de su moción y de su exposición. Porque si se ataca la labor de los funcionarios públicos, don Armando, aquí es donde me encuentro con la otra parte, con la situación actual de la sección licencias de la Concejalía de Urbanismo. Los plazos y tramitación de las licencias no son todo lo ágiles y rápidas que queremos todos. Dada la precariedad de los medios que tienen, falta mucho personal. Desde que llegué a esa concejalía transmití por activa y por pasiva la necesidad de más medios humanos y materiales, y usted lo sabe. Estos funcionarios registran al día decenas y decenas de solicitudes diversas. Atienden al público que traen documentación incompleta, que piden certificaciones, que tienen dudas. Los que no atienden al público atienden al teléfono. Una vez atendido el público y el teléfono, hay que tramitar todo el papeleo pendiente y todo ello con escaso personal. Expedientes y expedientes. Los expedientes pasan por distintos departamentos: administrativo, técnico, jurídico. No hay personal suficiente. Hay días en que casi se hacen milagros y doy fe. Toda mi admiración para dicho personal. Se necesitan medios humanos y materiales. También sé que hay que pulir y mejorar muchas cosas, pero lleva su tiempo. Es bueno también que sepamos todos cómo está la Administración y cómo la parece el administrado, que seamos todos un poco más empáticos. Vistas las dos partes, promotor y Concejalía de Urbanismo, sección licencias, voy a explicar por qué votamos en contra de esta moción, después de lo que he dicho. En este expediente el promotor presentó una demanda judicial. En el punto sexto del otrosí digo de su demanda, ya le pone al juez de manifiesto esta situación. El día del juicio también se practicó la prueba testifical sobre este percance. Se dictó sentencia por el juzgado de lo contencioso número 2 de Ourense y actualmente está recurrida por el promotor. Hay que ser prudentes, muy prudentes. Estamos a expensas de lo que dicte la autoridad judicial. Sí. ¿Puedo terminar? 10 segundos. No hay mejor comisión de investigación en estos momentos que la que pueda realizar el órgano judicial. Todo esto afirmando cosas en mi conocimiento hasta el 8 de septiembre, porque si hay algo nuevo, resoluciones judiciales nuevas, solicitud de actuaciones nuevas, tendrá que explicarlas el nuevo concejal de urbanismo. Muchas gracias. Ha hecho referencia ahí Sonia Ogando unas palabras, dice Armando G, hablando de transparencia, insinuando Sonia Ogando. Yo creo que Sonia Ogando, que entró en el Partido Popular hace poco, no es consciente en qué partido está. Yo me quedé impresionado con Sonia Ogando. Fíjense esta noticia del 1 de octubre, de un periódico nacional importante como La Vanguardia. Más de 200 diputados apoyaron este jueves la creación de una comisión de investigación sobre el uso del Ministerio del Interior y la Policía, siendo ministro Jorge Fernández Díaz, para ocultar pruebas y proteger al PP de las causas abiertas por corrupción. El PP se quedó esta vez sin el apoyo de Vox y Ciudadanos. Yo creo que esta persona, Sonia Ogando, no es consciente del partido en el que está, para acusar a otro, decir de transparencia, de falta de transparencia. Bueno, vamos a votar ya, ¿no, señor? ¿Quiere decir algo? Ay, es verdad. No, falta todavía por intervir Natalia, sí. a representante do PSOE. No, simplemente, de forma subrepticia, planea ou deixaron planear, xa o dixo antes o señor Araujo. Primeiro, eu non estou pondo en cuestión a capacidade de ningún funcionario deste Concello. Para nada, absolutamente para nada. E decir o contrario é ser, desde logo, moi mala persoa. Eu o único que estou dicindo, e que quede meridianamente claro, é que hai un proceso judicial en marcha que non debe de ser obstáculo para que haxa un proceso de investigación no Concello paralelo. E segundo, e que quede moi claro, estamos falando non de dilación na tramitación dun expediente. Estamos falando de desaparición de documentos dun expediente que acaban provocando que non se dea a licencia. Venga. Pasamos al siguiente, el último turno, por favor, que es Natalia, doña Natalia González. Bueno, para rematar, eu teño que recoñecerlle á señora Ogando que o tempo que estivo como concelleira de urbanismo, a verdade é que sempre actuou con nós, eu creo que falo por todos os compañeiros da oposición, coa máxima transparencia, e, bueno, sí que é verdad que milita no Partido Popular, pero ela iniciou outra etapa, intentou facer as cousas en urbanismo, eu creo que dunha maneira distinta. Eu nunca lle perdonarei que deixara xogar o alcalde a isto como se fora o Monopoly, nin como se fora un Tetris, porque o urbanismo de Ourense non é un xogo, é unha cousa moi importante. E digo que nunca llo perdonarei, pero sí que a nivel político non teño que nada que reprocharlle neste Perdónaselo. sentido. Perdones. No, tranquilo, que neso a cortesía non quita outras cousas. Vamos a ver, o que viña a decir con isto, eu coincido en que sí que é verdade que faltan funcionarios, eso xa o sabemos, en ningún momento vamos a poñer en cuestión a labor dos funcionarios, porque precisamente na Concellería de Urbanismo teñen graves carencias, se sacan as cousas como poden, en unhas circunstancias tremendas, pero tamén é verdade que levan gobernando 5 anos, porque non o arreglaron antes, non? Esa carencia de personal. Iso é o que eu me pregunto. Non? Aquí vir a queixarse está moi ben, pero vostedes estiveron hasta fai un mes no goberno da cidade. 5 anos, vostedes xa sei que non estaba, pero había outra xente que estivo e delegou esas competencias tamén. Aquí de pouco vale seguir mirando atrás, eu creo que a política urbanística ten que reformularse, ten que ter outra altura de miras. Dame bastante pánico saber en que máis está ahora mismo, pero bueno, eu creo que todos debemos aprender destas cousas, a transparencia é fundamental, empezando por cada un de nós, e vamos, estas cousas non se deben volver a repetir. E si que temos que, de algunha maneira, dunha vez por todas, poñer o urbanismo no lugar que corresponde, deixar de perder o tempo e chegar a consensos, facer as cousas ben e deixarnos de historias que ao final afectan a todos, a promotores, a cidadáns, e moitas veces obviamos que o que importa realmente é o interese público e que nos estamos de paso. Nada máis, grazas. Vamos entonces a votar esta moción, por favor. ¿Votos a favor de la moción? ¿Votos en contra? ¿Abstención? Sí. Muy bien. Pues vamos para adelante ahora con otra moción. Antes nada decir una cosa, que es matizar unas palabras del señor Araujo, como suele decir. ¿Qué? Señor Araujo, señor secretario, ¿quieren saber cómo quedó el resultado? Hombre, pues se suponía que sabíais contar. Claro, es que se supone que ustedes tienen que hacer la aritmética, ¿entiende? Bueno, vamos ya con el siguiente punto, pero antes de hablar, decir un tema de... Ah, ¿saben aquel dicho que dice que se coge antes a un mentiroso que a un...? Pues eso, el señor Araujo antes negó que habíamos tenido reunión de portavoces para tratar temas varios y que los llamé. Pueden verlo en cualquier periódico, pero en uno de ellos la página oficial del Ayuntamiento de Ourense. Fecha 8 de mayo. Gobierno y la oposición abordan las bases de las subvenciones y los autónomos y el plan de obras. De la reunión de la Junta de Portavoces que celebró hoy, el Gobierno del Ayuntamiento de Ourense y el Grupo de la Oposición avanzaron la base de la Comisión de Autónomos. Al mismo tiempo, bueno, aquí se trata de todo lo que se habló, del tema de distintas obras. Está la noticia colgada en la página web del Concello de Ourense. Una reunión de las... hace referencia a una de las tres que tuvimos. Bueno, pues él dice que nunca nos reunimos para hablar de las obras y proyectos que nosotros trasladamos. Lo dijo literalmente, está en el acta, pero ahora quiere matizar algo. Atención, que va a matizar algo. Eu que teño visto é que vostede ten unha capacidade tremenda para construir unha mentira e despois reincidir nela hasta conseguir facer a verdade. Incluso hai xente que lle compra o discurso. A mí me parece estupendo, pero vostede durante todo o confinamento non nos chamou nin unha sola vez. Non nos chamou nin unha sola vez. A partir de aí... A ver, vamos a ver. Dice que nos llamen una vez y el 8 de mayo, que yo sepa, todavía era el confinamiento. No hay más que decir. Lo medible no es opinable. Por favor. No lo llamen una vez y aquí está la reunión del 8 de mayo. Bueno. O sea, está documentado y dice que no llamé ninguna vez. Entonces, ¿qué aparecieron allí? De sorpresa. Sorpresa. Yo no les convoqué y aparecieron de sorpresa para tomar algo. ¿Usted qué tomó? ¿Café con leche con qué? Bueno, venga, vamos a la siguiente moción. Vamos a la siguiente moción. Anda aquí a ti. Dice que a mí que me pagou antes de aquí que en verano 2023. ¿A qué te vas a dedicar? Bueno, 9.7. Moción do Grupo Municipal de Ciudadanos relativo ao lecer nocturno. E esta é unha moción do Grupo Municipal de Ciudadanos que vai na levar o señor Pepe Araujo. Eu teño a esperanza de que vostede me contrate como axente para ir a traballar a Benidorm, que para vostede en Benidorm hai moito traballo. Que se pon nervioso xa non sabe nin o tempo. Xa. Pónseme nervioso, home. Bueno. Decía el señor alcalde que a Benidorm, ali os trileros levan toda a vida traballando e non hai ningún caso de detención. E falando de Benidorm, e falando de detencións, vamos a cambiar radicalmente de tema e vamos a tocar un tema que a nós nos parece que é importante que falemos del aquí no Salón de Plenos. É un sector... Cando acaben, sigo. Unha actividade económica tan digna, tan arriscada e tan valiente como calquer outra, que a do ocio nocturno, da que nunca se fala, e nós hoxe pedimos aos compañeros da corporación que centren a súa atención un momento en todos aqueles homes e mulleres que decidiron emprender a súa vida empresarial, ocupando locales, gastando unha fortuna en facer inversións, Dando traballo a un montón de xente, favorecendo o sector productivo da cidade, o sector da distribución, entreténdonos a cada un de nós durante ao longo das nosas vidas en un espacio como é a zona dos Viños de Ourense e outros lugares onde estes empresarios teñen as súas actividades e que ahora mesmo se atopan na peor situación, que é que non lles permiten abrir os seus establecementos no mellor dos casos, e o que pasa é que algún dos establecementos, si ten concedida a licencia de veladores, pois pode colocar terrazas, pero a maioría están pechados. Imagínense vostedes o drama familiar que supón para todas estas familias que teñen os seus negocios durante tantos meses pechados e sin ter previsión de cando poderán abrilos, non? Ahora ven o mal tempo, ahora viña a súa boa época, a época na que podrían empezar a facturar, porque é a época na que se presupoñía que iba a empezar a haber cenas de empresa, que é a mellor época do ano para a hostelería para a hostelería nocturna, xunto con outras épocas como o entroido, pero a época que ven a partir de agora hasta decembro sería unha época na que eles de algún xeito recuperarían unha parte do diñeiro perdido e a cousa pinta mal, non, o seguinte, non? Non teñen previsto abrir os seus establecementos. Moitos deles están a dar as gracias, eu penso que aquí hai que facer un recoñecemento aos propietarios dos baixos que lles están a condonar os alugueres ou lles están facendo descontos, pero outros moitos teñen que estar facendo fronte a esos alugueres e evidentemente a situación é insostible. Por todo iso, queríamos chamar a súa atención, porque ao final o ocio nocturno, digamos que dentro do que as posibles axudas que se podan dar ao sector servicios, pois sería unha mínima parte, non? Pero sí que é unha parte importante porque dá traballo a moitísima xente e deberíamos, como corporación, ter unha dedicación especial, unha axuda especial, plantexar algo especial para estas persoas que non poden ahora mesmo e non saben cando van a poder abrir os seus negocios. Eu podo lles decir que a raíz de presentar esta moción, pois hai xente que me ten escrito estes días, sobre todo por redes sociales, xente que non trato persoalmente, pero que se dirixiron ao noso grupo ou a min directamente nas redes sociales e que me din cousas, vamos, que son dignas de comentar. Por exemplo, mandábame un mensaxe o propietario dun dos locales de ocio nocturno, decía: "Buenas noches, José, he leído que mañana llevas una moción sobre el ocio nocturno. Yo personalmente te doy las gracias, creo que hemos sido un sector discriminado, entiendo que no se puede abrir por la situación, pero nos han puesto como los malos de la película y creo que tampoco es así. Mucha gente lo ve como fiesta, pero detrás de una barra hay trabajo, hay familias, hay preocupaciones, gastos. Salga como salga, muchas gracias por acordarte de nosotros". Este mesmo home, noutro mensaxe, unha vez que lle contestei, decíame cousas como: "Hai moita xente nunha situación moi difícil, son moitos gastos fixos ao mes sen ningún ingreso. E son moitos meses, xa non só é un pau económico, senón tamén psicolóxicamente. Por eso que nos teñades en conta de forma especial, a min emocioname". Isto decíame concretamente a través das redes sociales unha persoa que non trato persoalmente. E así outros moitos que agradeceron que nos preocupáramos, eu digo porque o estendo a toda a corporación, que nos preocupáramos e que encontremos unha fórmula para poder axudarlles. O Partido Popular meteu unha emenda na que incluye outros sectores e, desde logo, por nós non vai haber problema no sentido de aceptar esa emenda, aínda que queríamos poñer o acento específico neste sector concreto por ser eles os que ahora mesmo non teñen ningunha posibilidade. Non? Pois Gracias. nada, moitas gracias. Ben, o segundo turno é de Ruth Reza, doña Ruth Reza do BNG, cando queiras, Ruth. Moitas grazas e bo día de novo. É verdade que a situación da hostelería nocturna é unha situación dramática, é un sector dos máis castigados pola COVID-19. Levan pechados prácticamente 6 meses e síntense moi discriminados con respecto á hostelería que non traballa no ocio nocturno, é certo. Síntense discriminados en canto ao trato que están recibindo por parte da Xunta de Galiza, porque, aínda que nesta moción non se mencione en ningún momento a Xunta de Galiza, gobernada polo Partido Popular, a situación, a verdade, é que a Xunta é a que ten as competencias en comercio e en turismo. É a súa responsabilidade velar por este sector. A situación, a verdade, é que é límite e as súas consecuencias poden afectar a máis de 100.000 postos de traballo aquí no país. Analizando a moción e vendo o punto 1, vemos que é un punto que está totalmente cheo de demagoxia. É un totum revolutum con moita medida a longo prazo e que supón a modificación de moita legislación sin saber moi ben o alcance da mesma, sin coñecer o alcance da mesma. O punto 1 é un punto que presenta unha sustitución ou unha emenda de sustitución o Partido Popular e sigue sustentando esta demagoxia, pero que ademais no caso do Partido Popular piden a outros o que eles non fan dende as súas responsabilidades da Xunta de Galiza, poñendo de manifesto, ademais, a súa irresponsabilidade como máxima competencia neste aspecto, ao fronte da Xunta de Galiza. E digo que son irresponsables porque a día de hoxe non teñen elaborado un plan de desescalada para o lecer nocturno, como tampouco foron capaces de artellar ningunha medida de apoio a este sector, que é o que sí que lle piden a outros da súa emenda de sustitución. É a súa responsabilidade. Dende a Xunta de Galiza, o Partido Popular presumía de que fóramos os primeiros en deixar a tutela do Estado, e nós o que nos preguntamos é para qué? Para non facer nada a eles, para non asumir as súas competencias e as súas responsabilidades. E, ademais, dicir que agora sí que sentaron co sector a dialogar, porque ata de agora non tiñan sentado co sector. E sentaron o día 14 de setembro, foi cando se sentaron co sector, menos mal, porque era unha parte do sector da hostelería que estaba moi discriminado e co que aínda non se sentaran. No punto 2 do acordo da moción, pois neste punto entendemos que se os establecementos de lecer nocturno ou da hostelería nocturna teñen que cumplir unha serie de requisitos, non é o mesmo protocolo de seguridade sanitaria, teñen que cumplir o mesmo protocolo que o resto da hostelería que non se adica o lecer nocturno, que sí que o teñen que cumplir, entendemos que tamén deberían ter o mesmo trato en canto a horarios, aforos e usos, que é o que non lle está concedendo neste momento a Xunta de Galiza. Sendo a seguridade sanitaria e a loita contra o virus a máxima prioridade, entendemos que si o local nocturno cumple con todos os requisitos, pois podería exercer igual que o fan os outros establecementos. E despois, respecto ao punto número 3 do acordo, dicir que todo ten que ter unha data e que a día de hoxe pensamos que é o momento de regular e de ter, por fin, unha ordenanza de veladores. Levamos moitos anos sin elas, simplemente hai unha ordenanza fiscal e é moi importante ter esta ordenanza porque lle daría seguridade aos locais de hostelería, unha seguridade xurídica que agora non teñen e ademais permitiría unha convivencia no espazo público e que non estea acontecendo o que acontece agora, que vemos a estatua do Carrabouxo totalmente cuberta de terrazas que non, o sea, non están invisibles. Moitas grazas. Vale. Por nada, Democracia Ourensana, Armando Gea, cuando quieras. Hola de novo. Bueno, vou empezar recordando unhas palabras que dixo Natalia antes. A prioridade nosa aquí debe ser o interés público, non? O interés dun sector comercial non é o interés público. Eso. debe ser posto de manifesto, non? Por moito que debamos apoiar a cualquier sector económico, etc. Pero me gusta partir dese suposto. O interés xeral ou o interés público non é a suma dos intereses particulares, nin siquiera a suma dos intereses particulares ou comerciais dos diferentes sectores. A suma, neste caso, sempre é máis, o sea, o todo sempre é máis que a suma das partes. Partindo dese suposto, e falando da moción, a moción parécenos demasiado entreguista hacia os intereses de un sector concreto, non? A pandemia está afectando prácticamente a todos os sectores comerciais. Tamén está afectando a labor pública. E hoxe temos aquí mismo un exemplo, non? Parece que a Administración e o Estado, que digamos que é a entidade máis forte, non? É máis estable e a que menos lle solen afectar esta clase de cousas, está se vendo afectada, non? O sector público está se vendo afectado por a pandemia, canto máis non se van a estar vendo afectados os sectores comerciais, a hostelería nocturna, pero tamén o sector da cultura, as empresas de teatro, as orquestas que non poden tampouco actuar, prácticamente todos os sectores comerciais. Quer dicir que non pode ser que un sector comercial concreto caiga no victimismo, non? O sea, tamén temos un pouco que pensar neso, porque desde aquí temos que pensar un pouco en todos os sectores. Entonces, a nós parécenos que as propostas que fai Ciudadanos na súa moción serían demasiado favorecedoras ou pensando demasiado nos intereses dun sector concreto que terían consecuencias nos outros sectores e no interés público en xeral. A señora Ruth fixo xa referencia a que as modificacións legislativas que se propoñen terían unhas consecuencias difíciles de calcular que producirían unha interferencia bastante perturbadora en moitos sectores. Entonces, con estas premisas, parécenos máis acertada a emenda do PP. A emenda do PP parécenos máis, digamos, máis prudente, primeiro porque fai referencia a outros sectores tamén afectados e que, en realidad, habería moitos máis, pero, bueno, cando se fala de comercio, a palabra comercio é tan xenérica, porque no término entraría non solamente o comercio de produtos, sino tamén o de servicios. Entonces, bueno, que dicir que apoiando os diferentes sectores comerciais, pois un pouco estáse tratando de apoiar un pouco por igual a todo o mundo. É difícil, xa decía aquel estadista, querer beneficiar a todo o mundo é a mellor maneira de fracasar, non? Entonces, bueno, é difícil, porque xa dicía antes que o interés público non é a suma dos intereses sectoriais, eso é unha cosa que deberíamos, na miña opinión, ter en conta. Entonces, resumindo, a moción de Ciudadanos parécenos demasiado sesgada hacia os intereses dun sector concreto que está sendo moi afectado, desde logo, totalmente moi afectado por a pandemia, pero non somente este sector, sino todos os demais, que ademais os diferentes sectores comerciais entran en competencia uns cos outros, como todos vostedes saben. Incluso os sectores que non parecen competir, así a primeira vista, compiten tamén, a veces favorecer a un sector implica perxudicar a outro a veces de maneiras sutiles que non se poden ver facilmente, como saben os expertos en mercadotecnia, non? Entonces non podemos tampouco arrimar demasiado a ascua a sardiña dun sector concreto, porque perxudicamos aos outros de maneiras a veces difíciles de calcular e, sobre todo, porque moitas veces, digamos, perxudicamos o interés público. Entonces, parécenos, volvo a repetir, máis prudente, bastante máis prudente, bastante máis realista, tamén tampouco é que non nos parezca moi millorable, pero bueno, a hora da verdad parécenos mellor a emenda do PP. Tampouco queremos, digamos, Finalizando. Menospreciar pois os intereses dese sector. Vámonos a absteñer, non lle vamos a votar en, vámonos a absteñer na moción de Ciudadanos, porque tampouco reconocemos que, digamos, a intención é totalmente respetable, pero preferimos a emenda que fixo ou a sustitución que fixo o Partido Popular. Nada máis, gracias. Antes de Monorenza que hablar en el siguiente turno, dar una noticia preocupante que nos acaban de mandar de Sanidad y nos dicen que tenemos los casos de contagios siguen ascendiendo cada día en Orense ciudad. Estamos ya en 399, de forma que se está ahora mismo reunido el comité y en unas horas van a tomar nuevas restricciones para la ciudad de Orense. Simplemente comunicar esa noticia preocupante. Bien, Ana Morenza, cuando quieras. Buenos días a todos y a todas. Usted habla de demagogia y acaba de hacer, desde mi punto de vista, una de las intervenciones más demagógicas que se han hecho en este pleno. Es evidente que la pandemia que estamos viviendo está provocando un cambio de mentalidad en los españoles. Nos está enseñando una nueva forma de vivir y de relacionarnos, y esa nueva forma de vivir y de relacionarnos está provocando cambios sustanciales en la economía. Los más afectados, comercio, hostelería, ocio nocturno y turismo. Adaptarse a esta nueva realidad no está siendo fácil. Es cierto, como dice el proponente de la moción, que hay que tomar medidas para ayudar a estos sectores, porque no podemos permitir que la frase o te mata el virus o te mata el hambre se convierta en una realidad. Mire de quién es la competencia, señora Ruth. Y mire si se puede hacer lo que pide Ciudadanos en el punto 1, que ya se ha hecho. Hace unos días, el Gobierno central ha llegado a un acuerdo con los sindicatos y patronal para prorrogar los ERTES, prolongando las ayudas hasta el 31 de enero de 2021, creando una lista de sectores más afectados, que son aquellos que tienen una elevada tasa de cobertura por el COVID y una reducida tasa de recuperación de la actividad. Es importante no olvidar que en estos momentos tenemos en España más de 700.000 personas que se encuentran dentro de un expediente de regulación de empleo. En este nuevo acuerdo se establece el denominado ERTE por rebrote, que mutan en ERTES de suspensión. A estos expedientes podrán acudir aquellas empresas que se vean forzadas a cerrar como consecuencia de una decisión gubernamental. A estos ERTES son los que se podrán acoger el ocio nocturno, que tiene el cierre decretado desde hace meses. Ni que decir tiene que el PP apoya todas las medidas que nazcan del consenso y tras un debate constructivo con los agentes sociales y económicos. Nos encontramos en un momento que es necesario dar estabilidad y confianza a las empresas y a los trabajadores. Es la única manera de garantizar que nadie se quede atrás por culpa de la pandemia. Llevamos semanas diciendo que es prioritario que el Gobierno actúe con determinación y que genere la mayor estabilidad posible. Creemos que es importante que el Gobierno promueva una mayor coordinación con las comunidades autónomas y con los agentes sociales y económicos. Hay que buscar el consenso. Ese consenso permitió a Galicia activar el Plan de Reactivación Económica y Nueva Agenda de Empleo. Gracias a eso se puso en marcha medidas como los anticipos ya concedidos a más de 3.400 trabajadores que estaban pendientes del Gobierno para cobrar sus prestaciones por ERTE. Pero entendemos también que esto no se puede quedar solo ahí, que es necesario que los sectores más damnificados se le den más soluciones, y de ahí nuestra enmienda. Entendemos que no solo se debe circunscribir a la hostelería y al ocio nocturno, sino que se debe ampliar al comercio y al turismo, y que no solo se debe quedar en los ERTES, ya que estos sectores necesitan ayuda económica para seguir funcionando, ayuda económica para mantenerse abiertos. Por eso solicitamos en nuestra enmienda que en los presupuestos generales del Estado se genere o se cree una serie de ayudas directas a estos sectores. Con respecto a los otros dos puntos establecidos en la moción, no nos queda más que mostrar nuestro apoyo. Es cierto que en las ordenanzas municipales actuales es imposible conceder una licencia temporal como bar o cafetería a los locales de ocio nocturno, pero es necesario darle una solución a ese sector, una solución que le permita abrir esas puertas, y esa solución puede ser perfectamente esas licencias temporales. Desde el punto de vista del PP sería importante que los técnicos de urbanismo determinaran si existe una situación legal y urgente amparada en la situación generada por el COVID, que permita conceder ya esas licencias temporales. Pero en el caso de que esto no sea legalmente posible, por supuesto que apoyamos que se proceda a la modificación de las ordenanzas municipales. Todos sabemos que esas modificaciones tienen sus plazos, pero el ocio nocturno, por desgracia, no. Así que es imprescindible no demorar. Muchas gracias. Empezamos entonces con el segundo turno, pues ya por espacio bajamos a 4 minutos y volvería otra vez. Ah, no. Siempre, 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 el PSOE. ¿Por qué hago esto, Javier? Javier, rey del PSOE, cuando quieras. Gracias nuevamente, bos días a todos novamente. Bueno, esta moción iba a ser defendida por a miña compañeira Juana Geitos, que tuvo unha serie de percances esta semana. E, bueno, desde aquí darlle o meu agradecemento personal porque axudoume a que isto fora posible, a que hoxe sea eu que defenda esta moción e darlle todo o ánimo para os seus problemas. Bueno, decir que dende o inicio da actual pandemia a ninguén se escapa que efectivamente un dos sectores máis castigados é o do ocio nocturno. Este sector, según as autoridades sanitarias, caracterízase moitas veces por aglomeracións en espacios xeralmente pechados, que resultan especialmente sensibles á hora de existir brotes e rebrotes, en definitiva, son problemáticos para a existencia da pandemia. España non foi unha excepción no contexto europeo, e os problemas que tivemos aquí foron exactamente similares ao do resto de outros países. A tónica xeral no contexto mundial foi pechar ou restringir máis os aforos, aínda que cada país presentou as súas particularidades. O que sí teño que decir, antes de meterme nos puntos da moción de Ciudadanos, é que desde o Goberno de España fixéronse moitos esforzos para que o ocio nocturno tuvera o menor castigo posible. En xuño do presente ano, finalizado xa o estado de alarma, elaborouse un plan de reducción de riscos de contagio pensado para o ocio nocturno, especificamente para o ocio nocturno. Neste documento, no que traballaron o Comité de Técnicos do Instituto para a Calidade Turística Española, en colaboración coa Federación Nacional de Empresarios de Ocio e Espectáculos de España, consensuado coa Asociación Española de Servicios de Prevención Laboral e baixo auspicio da Secretaría de Estado para o Turismo e participando as comunidades autónomas e a Federación Española de Municipios de Turismo, Federación Española de Municipios e Provincias, fíxose un intento cunha serie de medidas moi concretas, tanto xerais como máis específicas, para que o ocio nocturno permanecese aberto. Algunhas máis ou menos de carácter xeral, que tampouco vou entrar a detallar, eran cumplidas con bastante facilidade, como, bueno, as conocidas como as medidas higiénicas de lavado de mans, utilización de xel, turno de traballo coincidentes, identificación dos traballadores con risco, en fin, termómetros sin contacto e tal, pero houbo outras que non foron tan fáciles de cumplir. Como se sabe todo o mundo, a intentar facer que houbera unha distancia de seguridade interpersonal entre os clientes e o control de aforos non sempre se cumplían, en fin, todos recordamos fotos e circunstancias que, por desgracia, nos veñen á memoria deste pasado verán. Tampouco uso de mascarillas ou incluso a protección da necesidade que tiñan os usuarios do ocio nocturno. A partir de aí, tamén é conocido por todos que a Xunta de Galicia declara varias actuacións coordinadas desde que aproximadamente a mediados do mes de agosto, no que decreta que debe pecharse o ocio nocturno por entender que contribuía de forma negativa á expansión da pandemia. Esas medidas foron consensuadas con outras comunidades autónomas, co Goberno de España, e ademais iban noutro contexto onde se aplicaban outro tipo de límites á hostelería, como o peche a unha hora determinada ou a prohibición de fumar en espacios abertos. Bueno, hasta aquí máis ou menos podemos decir que, en fin, a exposición do que pasou con esta cuestión, é dicir, non hai ni muitísimo menos ningún tipo de problema co este sector por parte do Goberno de España, senón todo o contrario. Foi un apoio, eu creo que excelente, desde o primeiro momento, e ademais que incluso, explicaba antes Ana Morenza perfectamente, é dicir, incluso é prorrogado esta semana a través do Real Decreto 30 2020 de 29 de setembro de medidas sociales en defensa do emprego aprobado polo Goberno. Sindicatos, empresarios, Goberno conseguiron acadar un novo acordo que supón un gran avance para protexer os traballadores das empresas, mellorando as exoneracións fiscais, onde se prolongan automáticamente os ERTES. A veces exonérase de cotizacións para empresas pertencentes a sectores con unha elevada tasa de cobertura por expedientes de regulación de emprego. Tamén explicaba perfectamente que aí están incluídas, como non, as empresas do ocio nocturno dunha forma especial. Por lo tanto, creo que o Goberno de España cubre perfectamente este tipo de cuestións, está á altura das circunstancias, estamos protexendo o ocio nocturno como outros moitísimos sectores. O que sí queremos é que o primeiro punto da moción enreda bastante con algunhas cuestións que, bueno, que nos entendemos que están perfectamente cubertas coas medidas que se están adoptando. Con respecto ao punto 2 e 3, xa temos precedentes en Galicia relacionados con concellos gobernados, por certo, polo Partido Socialista, onde se amosa con feitos concretos que os socialistas amparamos a iniciativa que hoxe nos traen ustedes aquí. En Santiago de Compostela, ante a demanda de máis de 20 establecementos que solicitaban cambiar a licencia para poder funcionar como cafeterías, o alcalde Sánchez Bugallo informou poucos días despois do peche do ocio nocturno que a solicitude dos empresarios sería atendida en tempo e forma. E, ademais, intentaría axilizar en todo momento a que os atrancos burocráticos non foran un obstáculo para que canto antes pudera pasar isto. Fai apenas 48 horas, tamén no Concello da Coruña, facíamos público un comunicado onde se informaba que ante a situación que padecen os negocios de hostelería como consecuencia da pandemia, especialmente os dedicados ao lecer nocturno, que Que se manteñen pechados desde o pasado 7 de agosto como consecuencia das restriccións impostas pola Xunta de Galicia, o Goberno local da Coruña decidiu poñer en marcha unhas medidas extraordinarias para axudar ao sector a paliar os nefastos efectos económicos derivados da actividade. En definitiva, o que se permite é o que ustedes piden nos puntos 2 e punto 3 de que podan abrir fora, aínda que se trate de negocios de ocio nocturno que podan ter a licencia similar a que sean cafeterías, restaurantes, bares, etc. Por lo tanto, os puntos 2 e 3 estamos obviamente de acordo. Señor Araujo, cando quiera. Gracias. Ben, eu lamento moitísimo que o Bloque Nacionalista Galego lle parezca irrisorio que aquí traíamos a elaboración dun plan de apoio ao sector da hostelería do lecer nocturno. Pedíamos que, entre outras cousas, medidas que contemplen a extensión do aplazamento dos tributos e da Seguridade Social e das moratorias sobre os préstamos persoais, a recuperación das prestacións extraordinaria por cesamento de actividade para os autónomos que teñan que pechar o seu negocio e vexan esborollarse os seus aforros, os seus ingresos, polas restriccións que sexan decretadas pola autoridade sanitaria e a aplicación das axudas extraordinarias para os ERTES, non? Ata o momento no que se poda recuperar a situación previa ao impacto da crise do COVID. Parécenos increíble que non o vexan. Nos simplemente intencionadamente poñíamos o foco sobre o ocio nocturno sin despreciar a ningún outro sector que xa temos falado deles aquí, don Armando. Vexo que vostedes non queren estar en eso de favorecer aos diferentes sectores, e neste caso, como estamos falando do ocio nocturno, evidentemente pedimos que se favoreza o ocio nocturno, e non temos ningún complexo en decilo, porque para nós é un drama, non é caer en victimismos, como vostede argumentou. Caen en victimismos, é que hai xente que leva un montón de meses co seu negocio pechado, e detrás deso hai un montón de dramas, e hai un montón de problemas de familias, pero que tamén os distribuidores de bebidas tamén teñen que pechar os seus negocios porque non poden vender. As empresas de limpieza non están a facer o seu traballo. Os autónomos deixan de pagarse a administración, cesan as súas actividades. A Sociedade Xeral de Autores supoño que deixará de cobrar. Quer dicir, hai unha cadena de daños precisamente porque estos negocios pechan, que non creo que sea xusto que o portavoz do goberno municipal ou do microgoberno municipal o considere que son unhas víctimas, que van de víctimas. Como que van de víctimas? E que están todos arruinándose. Vostedes teñen ese argumento de non focalizar e de que non nos den pena esta xente que ten pechados os seus negocios, e despois vostedes montan un guirigai cos seus ingresos do Grupo Municipal de Democracia Ourensana. Falamos de 800.000 euros que gastou, parece ser, o señor alcalde durante os últimos 4 anos, el, o seu antoxo como quixo, que os mandou do grupo municipal para a súa televisión, da súa televisión non sei para onde os mandou, e eso non é un problema, isto é normal, que se o explicou outro día na Sexta, que cada domingo lle dan audiencia e el explica que é normal. Ahora, vir aquí a falar dos problemas que teñen os negocios do ocio nocturno e que intentemos buscar unha solución para atallar eses problemas, igual que o podemos buscar para calquer outro sector, que eu convídolles a que o próximo luns falemos desta cuestión, o próximo luns toquemos o tema de como quitar a cidade adiante despois desta crise sanitaria. E ese ou este sector, igual que o do turismo, igual que o do comercio, faltaría máis. Nós, por suposto que descartamos a nosa moción e asumimos a do Partido Popular, a emenda de sustitución, porque non temos ningún problema. Felicito por a súa intervención, doña Ana Morenza. Non hai que poñerlle un pero á súa intervención. E o demais de intentar quitarlle rédito ou botarlle a culpa a alguén ou tratar de víctimas ou querer meterse con o noso grupo dicindo que tratamos as cousas dunha forma irrisoria cando tratamos temas de comer de todos os días me parece alucinante. Gracias. Señor Araujo, va usted por la segunda querella. Joder, pa'l tío. Dice que nunca fue querellado y ahora va a entrar de golpe el juzgado con querellas. ¿Y esta por Bueno, qué? Y me hace gracia por lo que dijo antes, porque de los 800.000 euros. Ah. Una cosa, lo que me hace gracia es lo que dice antes Alegra, dice: "Poco le queda de alcalde", pero el que no va a ser alcalde es usted, porque no pinta nada en la moción, es solo cuestión de PP, PSOE, así que mucha información tiene. Siguiente turno es para BNG. Señor del BNG, Seara. Ah, perdón, Ruth Reza, 23. Moitas grazas. Sí que se fixo, respecto ao que acaba de decir a señora Morenza, sí que se fixo unha modificación dos ERTES que se prolongaron ata o 31 de xaneiro. Pero eu aquí nesta moción o que vexo é que pon ampliación das axudas extraordinarias para os ERTES ata o momento no que se poida recuperar a situación previa ao impacto da crise do COVID-19. Entón, Bueno, pois en todo caso mirareino, pero son medidas de moito alcance, nunca se sabe cando se vai a recuperar. Despois, repetimos e volvémoslo a dicir que consideramos que a Xunta de Galiza a que ten que facer unha desescalada para o sector da hostelería nocturna. Eu isto non o vexo en ningún sitio por esta moción. É a Xunta de Galiza a que ten que dar unhas medidas de apoio ao sector do ocio nocturno. Tampouco vexo aquí en ningunha parte por esta moción, nesta moción. Porque é a súa competencia. É competencia da Xunta de Galiza o sector da hostelería nocturna e neste momento este sector está sendo discriminado por parte da Xunta de Galicia polas medidas adoptadas que aparecen publicadas no DOGA. É un sector discriminado e eu aquí non o vexo por ningún sitio. Como tampouco vemos por ningún sitio nesta moción que se fale da ordenanza dos veladores, cando é algo totalmente necesario, que lle daría seguridade xurídica a todos os hosteleiros, e non aparece para nada aquí mencionado. Por eso anunciamos a nosa abstención. Non é que non estamos de acordo coas medidas de apoio, estamos de acordo coas medidas de apoio. Moitas grazas. Armando Gea, Democracia Ourensana. Gracias. Mire, señor Araujo, voulle dicir unha cousa, é a miña opinión personal. É usted un demagogo. E pretende utilizar o chantaxe emocional como fan habitualmente os maltratadores, non? Fálanos de dramas persoais, eso xa sabemos. Xa sabemos que detrás de cada empresa que se cerra e de cada empresa que ten dificultades pois, para cumprir as súas obrigas tributarias ou outras, hai dramas. Eso xa sabemos, somos adultos. Pasamos aquí, bueno, a media de edade aquí, pois bueno, creo que non sei se habrá algún, bueno, Borja decía que ainda era usuario da tarxeta que falábamos antes, pero todos aquí fai máis de 20 anos que non temos 20 anos, non? Como decía aquela canción de Serrat. Entón, non nos veña con demagoxia, xa sabemos, xa conocemos os dramas do sector hostelero. Eu sei, me parece que usted ten intereses no sector, e por eso ten esa vehemencia. Me parece lexítimo tamén. Bueno, non sei, ao mellor equivócome. Pero hai moitos máis sectores involucrados, e tampouco fai falta que os diga, porque o sabemos todos. Entonces, o que quería recordar é que cando se beneficia en exceso a un sector, estáse perxudicando a moitos outros, e non sempre se sabe a cuales, é difícil sabelo. Mire, usted seguramente que conoce un exemplo que a mí me abriu os ollos fai moitos anos en Mercadotecnia. Nalgún sitio lin que o maior competidor de plumas Parker había sido Mecheros Ronson, non? Entonces eu digo, bueno, é un competidor de plumas Parker, que é unha cousa que vale para escribir, o competidor pode ser un mechero, que é para encender cigarrillos. Pois moi sencillo, porque estaban ambos no mercado do regalo. Cando se compra unha pluma Parker non se compra para escribir con ela, cómprase para regalarlle a alguén. E entón o produto que entra en competencia é ao mellor un mechero ou unha corbata. Foi cando nos dimos conta de que as interaccións entre os sectores comerciais eran a veces máis sutiles do que parece. Si se axuda ao sector das plumas, o mellor estáse perjudicando ao sector dos mecheros. É un exemplo, solamente, usted sabe seguramente máis mercadotecnia que a min, que estudiou algo deso. Entonces, cando o apoio pretende ser tan exagerado, exagerado nunca é, pero bueno, cando é tan sesgado, estamos ao mellor perxudicando a outros sectores comerciais ou incluso o interés público, porque isto que está pasando é por interés sanitarios, non é por perxudicar a nadie. Entonces, poderíamos multiplicarnos nos exemplos. Teríamos para falar a tarde inteira. Si levamos a cabo estas modificacións legislativas, o perxuicio que se faría a moitos sectores comerciais e a moitos dereitos incluso cidadáns, porque vostede sabe que a hostelería nocturna, bueno, entra en conflito moitas veces con verdaderos dereitos. Entonces, iso pois tamén temos que telo con cuidado. Entonces, sencillamente por eso, pois nos parecía máis prudente. Porque abarcaba máis sectores, daba unha visión máis de conxunto e non tan sesgada hacia os intereses dun sector comercial concreto, a emenda do PP, que polo menos fala pois de outros sectores afectados que aínda son moitos máis os que están aquí, pero polo menos unha visión de interés público e de interés xeral, porque sesgar hacia un sector concreto, con todos os respetos e con toda a empatía hacia ese sector e as dificultades por as que está pasando, a nosa cabeza ten que estar máis fría. A nosa cabeza ten que estar máis fría e pensar un pouco no interés xeneral e no interés de todos. Entonces, vamos a apoiar a moción do PP e non imos votar en contra da súa, ímonos a absteñer, porque, xa digo, tampouco pretendemos ir de castigadores, válgame Dios, de ningún sector comercial, como vostede quixo dar a entender demagóxicamente ca súa intervención. Non teño máis tempo. A min tamén presiento que o meu tempo acaba antes cos dos demais, señor alcalde. E máis esta vez que non lle din o cronómetro. Autorregulaches ti, Armando Gea. Bueno, siguiente turno, por favor, será Ana Morenza. 4 minutos, e esta vez sí que le voy a dar o reloxo. Entonces non lle dou. Vale. Señora Ruth, usted dice que la Xunta discrimina a un sector. Discriminación es el trato diferente y perjudicial que se da a una persona por motivos de raza, sexo e ideas políticas. Usted acaba de manifestar aquí que tanto Xunta como Gobierno central, que llegaron a un acuerdo, han discriminado a propósito a un sector. ¿En serio manifiesta eso? Me parece una tremenda locura. Y la demagogia ya se queda, es que literalmente corta. Y no quería enfadarme, pero es que es tremendo. Estamos defendiendo la economía del país. Todos, municipios, comunidades autónomas y Estado. Estamos hablando, estamos consensuando y ustedes vienen a vender una demagogia por tirar contra la Xunta, que está haciendo todo su trabajo y más. No le voy a decir lo que opino. Con respecto al resto, yo creo que con respecto al primer punto, el Estado ha cubierto todas las medidas que se solicitan, porque hay que leérselo antes de venir. Y con respecto a los puntos 2 y 3, yo lo que le pediría es al nuevo concejal de urbanismo si puede pedirle a sus técnicos si existe alguna forma legal, sin la modificación de la ordenanza, que permita ya conceder esas licencias temporales, porque es un sector que hay que sacar adelante ya. Y no se discrimina. Por desgracia, no se le puede ayudar más. Estamos todos juntos, no sé por qué el bloque se mantiene al margen. Gracias. Y esta vez sí que no me voy a olvidar del PSOE. Javier Rey. Por empezar por último, precisamente por eso, porque entendemos que está perfectamente cuberta o punto 1 polas medidas que aprobou o Goberno recentemente. Nos, se se vota por puntos, absteríamos neste punto, apoyando o punto 2 e o punto 3, igual que nos absteríamos na emenda do Partido Popular. En todo caso, decir, porque creo que é de xusticia, e ademais sin ningún tipo de complexo, o compromiso do Goberno de España cos traballadores, cos autónomos e cos pequenos empresarios, en de logo, especialmente cos aqueles que están relacionados co ocio e co ocio nocturno en particular. A principios deste mes eran 27.052 as persoas situadas en ERTE en Galicia. En Ourense, 3.040 personas beneficiábanse desta medida. Para os autónomos, hasta o 31 de 1 de 2021, por certo, como así tamén se solicitaba no punto na moción, había 10.481 ourensanos, dentro dos 88.000 galegos que están beneficiados tamén polas axudas que se prestan a autónomos. Seguindo máis por un miúdo, o Executivo abonou casi 300 millóns de euros ao colectivo de autónomos en Galicia dende o inicio da pandemia. Un escudo social que se puxo en marcha o Goberno de España buscando o mantemento do emprego, o establecemento dun novo período de 6 meses de protección dos postos de traballo, dos que todos hoxe tenemos que sentirnos completamente orgullosos. Tamén decir, como reflexión general, que eu creo que é bastante importante, que, aínda que pareza o máis normal atender as demandas que se establecen na moción, lamentablemente non sempre se actuou así. Na crise de principios de década pasada, a economía global sufría a causa dos altos riscos adoptados polas elites financeiras, a extensión das prácticas descontroladas e opacas baseadas na especulación, optouse naquel momento por devaluar salarios, recortar o estado de benestar e facer máis precario o mercado laboral e rescatar a banca. Foi outro tipo de concepto de rescate que o que hoxe temos coa maior pandemia en máis de 102 anos. As consecuencias non solamente foron o sufrimento de millóns de persoas en España, a destrucción de negocios de miles de autónomos e pymes, a pérdida de confianza nas institucións. Ademais, a receta demostrou ser un absoluto fracaso en termos económicos, provocando unha lenta creación de emprego e de moi mala calidade. Un deterioro dos servicios públicos e un aumento da desigualdade e a pobreza como altas tasas de endeudamento. Afortunadamente, nesta crisis do coronavirus aprendemos a lección e o Goberno de España decidiu actuar de forma oposta ao que se fixo na pasada crise, oposta completamente, mobilizando unha grande cantidade de recursos públicos para fortalecer e reforzar a nosa sanidade, os servicios sociais e, como é o caso que nos ocupa nesta moción, para protexer os traballadores, os autónomos e as pymes, e como é o caso relacionado o que estamos falando, os empresarios do ocio nocturno. Por lo tanto, en definitiva, protexer os máis vulnerables, que son os traballadores. E, polo tanto, votaremos a favor, como acabamos de decir, absténdonos no punto 1, si fora o caso de que se votase por puntos. Ben, que facemos? Votamos globalmente, non? Acepta a xa está, votar tal cual e punto, votar todo xunto. Vale. Mándame aquí unha reflexión. No. No. No, dicen que hai unhas. Sí. Por nada. Pues votos a favor, entón, es la enmienda con la moción, ¿no? La moción que a enmenda sustituye a moción. Por nada máis, votos a favor. Votos en contra. Abstención. Vamos ya con la última moción del Pleno de Ourense, que es una moción también del Grupo Municipal de Ciudadanos relativa ás axudas ao deporte. Esta moción o ponente vai ser o señor Laureano Bermejo de Cidadáns, co cual 5 minutos, cando queira, señor Laureano. Muchas gracias de nuevo. Distintas claves e asociaciones da nosa cidade levan a cabo unha meritoria labor exercitando múltiples disciplinas deportivas e dando a coñecer o seu traballo e bo facer, gracias á súa dedicación, esforzo e preparación física. Pero o deporte non só é saludable, e son resultados meritorios os recoñecementos. E de aí a importancia que ten para nós, para ciudadanos, e para nós o deporte e a súa promoción é un dos instrumentos de promoción de valores, valores tales como o esforzo, o compañerismo, a competencia sana, o traballo en equipo e os hábitos saludables. É por isto que queremos poñer en valor a labor levada a cabo por entidades deportivas que utilicen a práctica deportiva como elemento de relacións persoais, de transmisión de valores e como un ámbito non que non existen as clases sociais nin as desigualdades. É dicir, para nós é un dos elementos de cohesión máis importantes co que contamos. E non só por isto, sino porque deles tamén saíron e sairán deportistas exemplares e recoñecidos por os seus resultados. Un dos nosos compromisos é promover o establecemento de medidas que vayan encaminadas á protección do deporte escolar, do deporte base, o recoñecemento das pequenas entidades deportivas, que son as que fomentan Esta promoción ten que ir acompañada de recursos necesarios, tanto económicos como materiais, para que podan manterse e continuar co seu meritorio traballo. O Concello ten que amosar o seu apoio dunha forma responsable, sendo coñecedores das necesidades reais e colaborando na medida do posible, non só cos recursos económicos nestas finalidades. O Concello tamén ten que velar eficazmente polo correcto mantemento e polo bo estado das instalacións municipais, algo que é moi necesario. Nós propoñemos iniciar unha revisión exhaustiva e continua das instalacións deportivas municipais para que conten cun mantemento axeitado e se encontre en boas condicións para o seu uso, atendendo de forma prioritaria a cualquier queixa ou reclamación ao respecto. Tiñamos un segundo punto na moción, pero falando con o concejal do Partido Popular, con Mario, díxonos que ao mellor incurríamos nunha situación de duplicidade. Entonces, ímolo retirar, non sei se se pode retirar, eu non sei se se pode retirar o segundo punto. Dice el señor secretario que se puede retirar de la moción un punto, aunque antes El autor de la moción puede retirar un punto. Sí, pois nós entonces deixamos solo un único punto, o primeiro solamente. E nada máis de momento. Moi ben, pois vale, gracias. BNG, quen vai falar polo BNG? Seña Ruth Reza, do BNG, doña Ruth Reza. Hola, bo día. A verdade é que con esta moción que presentou o grupo de Ciudadanos, ben é certo que agora acaba de retirar un punto, pero vemos que se demostra o pouco que coñece a situación actual do deporte en Ourense e a súa principal problemática. O problema real do deporte en Ourense é a carencia de instalacións e non o mantemento das mesmas. E tamén, bueno, si xa retiraron o punto, pero tamén vemos que o problema real é a situación no que se atopan os clubes de base, non? E non solo dúas bolsas a deportistas individuais, porque eles no segundo punto da moción presentaban eso, non? Neste momento, os clubes deportivos están a pasalo moi mal, ao veren reducidas as achegas que reciben por parte dos seus patrocinadores e outras entidades privadas, porque por mor da crise da COVID-19 tiveron que parar a práctica deportiva. Foi a verdade que un parón enorme, ao que nunca estiveron sometidos a ese parón tan grande, un parón que fixo que moitas, no caso dos clubes de equipo que xogan unha liga, pois viran interrumpida esa liga, os que teñen outros que non participan en liga, sino que teñen competicións puntuais, pois tamén viran suspendidas esas competicións puntuais, e tamén as escolas deportivas que teñen actividade coas crianzas en idade escolar tamén viron suspendida a súa actividade. Polo tanto, están a vivir tamén os clubes deportivos do Concello de Ourense unha situación moi crítica. E nesta moción fala de moción de axudas ao desporto, mais vemos que en ningún momento aparece as axudas aos clubes, totalmente obviadas. Non, nos xa durante a pandemia presentáramos unha serie de iniciativas ao alcalde e ao Consello Municipal de Deportes, e entre esas iniciativas propuñamos que se aumentara a cantidade que se dá aos clubes deportivos, pois nos parecía insuficiente e estaban a pasar realmente mal por mor desta crise. E supoño que a retirarán por duplicidade, porque ben é certo que no Concello de Ourense, cando o BNG tivo responsabilidades de goberno, pois decidiu implementar estas bolsas a deportistas individuais. Eran unhas bolsas que xa existían na Diputación, que tamén ten estas bolsas, e o que era no Concello de Ourense non existían e implementáronse. E por suposto non hai destas bolsas a día de hoxe nas súas bases ningunha división entre masculino e femenino. Os únicos criterios son criterios de división por idade, de iniciación ou non me acordo do nome, vou mirar porque Mira con calma que che queda 1 minuto e 30 segundos. De iniciación e de cualificación, que non me saía. De iniciación e de cualificación. Por certo, que estas axudas viron reducidas as súas cuantías, a súa cuantía no orzamento actual en 5.000 euros. Despois, coincidimos nesta moción co Grupo de Cidadáns na importancia do deporte de base, non? Coincidimos na labor que fan os clubes e as asociacións deportivas contribuindo ao benestar físico e emocional das crianzas, que favorecen tamén a integración social, que tamén contribúen á economía do Concello a través pois, de axencias de viaxes, empresas de transporte ou tendas de equipación na hostelería, na restauración e no turismo. E tamén coincidimos nesta moción en que hai Instalacións como, por exemplo, os vestiarios do campo de fútbol do Monte da Aira, en Velle, que están nunhas condicións nas que é moi difícil manter unhas boas condicións higiénicas sanitarias correctas, non? Polo que sí que coincidimos en que ben se pode elaborar pois un informe por parte dun técnico dicindo cal é a situación actual e real das instalacións deportivas, ver cales son as carencias desas instalacións deportivas e a partir de aí elaborar un calendario de actuacións. Moitas grazas. Gracias a ti, Ruth Reza. Siguiente intervención, no sé si Telmo, no, ¿verdad? No, entonces dejamos pasar a García Sana y si la siguiente intervención entonces salta a Mario Guede, del Partido Popular. Cuando quieras, Mario, tienes 5 minutos. Muchas gracias, alcalde. Buenos días a todas y a todos. Digamos que durante los últimos años se han efectuado mejoras en las instalaciones deportivas municipales, concretamente en los pabellones anexo, en el pabellón de la feria. En estos momentos se está llevando a cabo, que finaliza este mes la obra, la del pabellón de los Remedios, que, por poner un ejemplo, afecta a 21 vestuarios y 5 aseos, que son totalmente nuevos, ¿no? También estas mejoras han respondido siempre a criterios técnicos, a criterios que se establecen según la urgencia de la necesidad, según el riesgo que pueden implicar o el confort en el uso de la instalación. También se ha tratado en responder a las nuevas demandas de distintas disciplinas, como es el caso del hockey en línea o el vóley playa, que se han hecho instalaciones nuevas homologadas para celebrar partidos de competición nacional. Y, por supuesto, también en este periodo hemos asistido al crecimiento de clubs, como es el caso de la Unión Deportiva Ourense, y que en estos momentos, pues, puede ya desenvolver sus entrenamientos y sus partidos de base en el campo de Vilagastres. Creo que se da un impulso muy grande a lo que es la mejora de las instalaciones deportivas y, lógicamente, es un tema que siempre necesita mejorar. Acaba de nombrar la compañera Ruth del campo de Velle. Si vamos a la modificación de crédito que se llevó a cabo en el mes de agosto, que supongo que entrará en vigor en estos próximos días, va una partida de 190.000 euros para ya en los próximos días poder acometer esos nuevos vestuarios que nos están exigiendo allí en el campo de Velle. Por otro lado, insistir que las competencias del Consello Municipal de Deportes van más allá de lo que son el Complejo Deportivo de los Remedios, por supuesto. Tenemos responsabilidades en muchos pabellones deportivos, en campos de fútbol. Para hacer una idea, estamos manejando 12 campos de fútbol, entre los que tenemos de titularidad del Concello y de los que son también a través de convenios con diferentes administraciones. Pero a mayores tenemos un campo de hockey en Mariña Mansa, que también va a llevar ahora un cambio en una partida de 500.000 euros para mejorar esas instalaciones. Y a mayores, como también sabéis, se lleva a cabo todo lo que es la piscina de las piscinas de Oira y el césped anexo que hay en aquella zona. Pero también tenemos 30 pistas polideportivas distribuidas en diferentes puntos de este concello, desde Santa Cruz a Cudeiro, pasando por cualquier lado, que también, de alguna manera, el Consello Municipal de Deportes, aunque no es una competencia propia, intenta mantenerlas. Y como bien sabe Ruth también, en el Consello Rector, cualquier propuesta que se nos hace a través de sus miembros, intentamos rápidamente, pues, intentar, dentro de la disponibilidad, poder afrontarlas. Por lo tanto, insisto que efectivamente se hemos también modificado el pliego de limpieza, se ha aumentado en 1.100 horas el último pliego, en un 12,5% más, Y, por lo tanto, entendemos que en los momentos que nos encontramos a mayores, donde limitaciones derivadas por la pandemia hacen más difícil el mantenimiento, creemos que debemos apoyar este punto de la moción al redundar en los trabajos que se han venido desarrollando en los últimos años. Y con respecto al tema de las becas, dar las gracias al compañero de Ciudadanos, a Laureano, porque entendemos que ya hay una convocatoria de bolsas que afectan a 40 deportistas de nuestra ciudad. A mayores también están las de la Diputación, a mayores también están las de la Xunta, que destina 250.000 euros a deportistas cualificados, donde están también los de nuestra ciudad. A mayores tenemos el Centro de Tecnificación Deportiva en Pontevedra, que da beca gratuita para estudios de ESO y bachiller internado, y por lo tanto creo que sería un tema de estudiar en el Consello Rector la posibilidad de incluir eso que él nos solicitaba dentro de la convocatoria de becas del Consejo Municipal de Deportes. Muchas gracias. Gracias, Mario Guede. Y ahora es el Partido Socialista el que tiene el último turno, cierre, y será Wilson Jones, del Partido Socialista. Grazas, alcalde. Bo día. Como antes non tuve aínda a oportunidade, benvido, Telmo. Respecto da moción, eu agradézolle ao propoñente da moción precisamente a retirada do punto segundo, porque cando estaba preparando a miña intervención non acababa de ver a lógica de tal punto. Xa non vou a repetir as palabras efectivamente do intervinte anterior, porque efectivamente pois hai unha bolsa xa no Consello Municipal de Deportes. Teremos que mellorar seguramente e loitar, porque así estamos presentes todos os grupos nese Consello para que se implementen esas bolsas. Tamén están, é certo, as axudas da Diputación. Hai 2 ou 3 días, se non lembro, no DOGA publicouse o novo decreto de deportistas galegos de alto nivel, alto rendimento, que tamén acadan axudas tanto do punto de vista académico como puramente patrimonial, etcétera, etcétera. Non? Por eso, agradezolle sinceramente, porque non vía a lógica desa reivindicación. Polo demais, evidentemente estamos de acordo co recollido na exposición de motivos. Ninguén pode poñer en dúbida cales son os valores do deporte, máis o deporte base, o fomento da competitividade sana, do compañerismo, solidaridade, esforzo, etc. etc. Aí non temos nada máis que decir, e xa adiantamos que o noso voto vai ser a favor. Eso sí, realmente o que vostede está propoñendo é, digamos, unha obriga dun organismo autónomo que temos neste Concello, que é o Consello Municipal de Deportes, porque se vostede colle os estatutos do Consello Municipal de Deportes, no artigo 3, precisamente un dos obxectos principales do Consello é a xestión, o mantemento, a conservación de instalacións municipais, e no artigo 9, como funcións do Consello Rector, é precisamente velar por que se cumpran ese obxecto que ten o Consello Municipal de Deportes. E teño que decir que aí estamos os grupos de oposición precisamente cunha labora fiscalizadora de control e de preguntar a xerencia e ao presidente ata agora, Mario Guede, pois precisamente por esas preocupacións que poidan ter tanto os clubs como os usuarios respecto de o mantemento, a mellora, etc., etc., da instalación deportivas. E teño que dicir que ata agora, digamos que o ánimo constructivo de todos os grupos que estamos presentes no Consello Municipal de Deportes foi máis que evidente. Ojalá ese tono constructivo que sempre tivemos nese Consello, que o que ninguén pode dicir o contrario, se mantivera no resto das institucións públicas municipais. Non? Por lo demais, nada máis que engadir nesta primeira quenda da miña parte. Vamos a votar a favor. Realmente todo é mellorable. Nós, evidentemente, estamos de acordo tamén ca representante do bloque que fai falta máis instalaciones. Seguramente hai deportes que teñen boa acollida que aínda non teñen instalaciones axeitadas para a práctica, e estaremos sempre en vela no Consello Municipal de Deportes para que estes objetivos, sobre todo o fomento do deporte base, siga sendo unha labor primordial deste Concello. Nada máis, gracias. Gracias, Wilson. Vamos a pasar a la segunda ronda. Simplemente decir que en esta moción me recuerda en Los Simpson al señor Burns cuando estaba de entrenador y le dijo a un jugador: "Mete gol". Le dijo Dios a orden: "Mete gol". Pues esto parece lo mismo, es bastante obvio, sí, el punto número uno. Iniciar unha, lo voy a repetir, iniciar unha revisión exhaustiva e continua das instalacións deportivas municipais para que conten cun mantenimento axeitado e se encontren en boas condicións para o seu uso, atendendo de forma prioritaria calquera queixa ou reclamación ao respecto. Calquera vota que non a esta moción. Bueno, Laurana Bermejo, cando queiras. Muchas gracias de nuevo. El objetivo que nosotros proponíamos con esta moción era, de alguna manera, teniendo en cuenta que este año había sido un año muy complicado, y sobre todo tenemos que pensar en los deportistas, porque han realizado un esfuerzo muy importante. Tenemos que reconocer, a través de esta iniciativa, y ofrecer un reconocimiento público al esfuerzo diario de quienes se entregan a la práctica deportiva, ya que suponen un ejemplo de esfuerzo, superación y compromiso personal que creemos que sería muy positiva a modo de seguir por los niños y jóvenes de nuestro concello. Estas ayudas que nosotros pedíamos serían pilares fundamentales, ya que incentivaría de alguna manera, por un lado, que se practique deporte federado en disciplinas colectivas y, por otro lado, que ningún joven del concello abandone su carrera deportiva por motivos económicos. El objetivo era reconocer el esfuerzo y el espíritu de superación que caracteriza a todos los que suponen un orgullo para nuestro municipio y que debemos desde la Administración colaborar con ellos para favorecer e impulsar sus carreras deportivas. También es cierto, y debemos recordar, que Ciudadanos ya había presentado mociones y propuestas relativas al deporte durante el estado de alarma y durante el COVID-19. Y obviamente sí que es cierto que se necesitan más instalaciones, pero también es cierto que habrá que arreglar y cuidar las que hay y las que tenemos. Nada más, simplemente era esto. Gracias. Muy bien, pues el siguiente turno es del BNG y es doña Ruth Reza quien va a intervenir. Un espacio máximo de 4 minutos, que podrían ser menos. Moitas grazas, bo día. Mira, totalmente de acordo co compañeiro do Partido Socialista que dicía que, claro, que o mantemento das instalacións deportivas pois xa se lle presupón ao Consello Municipal de Deportes, non? Porque o Consello Municipal de Deportes ten entre as súas misións pois o mantemento das instalacións deportivas. Nós o que vemos nesta moción é que eso, que non se centra nos problemas reais, non? Porque sí que é verdade que existe unha carencia de instalacións deportivas e eso sábeno moi ben os técnicos do Consello Municipal de Deportes, no momento en que hai que repartir as instalacións entre os distintos clubes, as tensións que se xeneran entre os clubes e incluso entre os deportistas, porque as horas son as que son e ao mellor os clubes utilizan as mismas horas. Os nenos e as nenas teñen unha hora para ir a realizar deporte, non poden ir pola mañá ou non poden ir ao mellor a primeira hora da tarde porque teñen cole, ou tampouco poden ir moi tarde porque se lles fai de noite. Entonces, ao ser as horas as que son, existe un problema de carencia de instalacións deportivas. E nós o que nos preguntamos é que fixo o partido, ou que se fixo, non, nestes últimos 10 anos respecto á construción de novas instalacións, ou a inversión en novas instalacións deportivas. É certo que se fixo inversión en instalacións deportivas, como, bueno, xa nomeou don Mario Guede, as inversións que se fixeron, máis non foi en novas instalacións deportivas. O Bloque Nacionalista Galego deixou, cando tivo responsabilidades de goberno, deixou feito un proxecto para facer un polideportivo de ximnasia en Mariña Mansa, na finca Santa Mariña. Non sabemos que pasou con ese proxecto, mas sí que é un proxecto necesario. O que son os deportistas e as deportistas que practican ximnasia ou, por exemplo, ximnasia rítmica non poden andar con unha moqueta de 14 por 14 metros dun lado para outro, dunha instalación deportiva a outra instalación deportiva. E é por eso que houbo clubes de ximnasia que decidiron abandonar o Concello este ano e marcharse a outro concello próximo onde ven que teñen pois mellores condicións ou puideron conseguir mellores condicións para practicar o deporte. E despois tamén nos gustaría pois mencionar, porque vemos que esta moción é pouco ambiciosa en canto o que ven a pedir e como que non coñece o problema real do que é o Concello de Ourense. Nos cando levamos no programa a construción dunha cidade deportiva aí na zona do Couto. É un proxecto, a verdade, que moi ambicioso e suporía a transformación do actual estadio nunha cidade deportiva e a construción dun novo espazo e que houbera unha zona verde, aparcamentos disuasorios, a conexión de Francisco Moure coa Nacional 525, pois un proxecto ambicioso e que traería novas instalacións ao Concello de Ourense. Nós tamén imos apoiar a moción que trae o grupo de Ciudadanos. Moitas Muy bien. Grazas. El siguiente turno va a ser para el Partido Popular y va a ser otra vez el señor Mario Guede. Bueno, la verdad es que no tenía ya pensado intervenir, pero un poco para contestar a Ruth. Como bien decía Wilson, en los estatutos del Consejo Municipal de Deportes está la mejora de las instalaciones deportivas y la construcción, a ser posible, de nuevas instalaciones, ¿no? Yo creo que en estos 5 años que yo he ejercido como responsable del Consejo Municipal de Deportes, se ha llevado a cabo la mayor inversión en esta ciudad, creo que en todos los años de historia de esta ciudad en el aspecto deportivo, ¿no? Porque a mayores de las inversiones que se hicieron desde el Consejo Municipal de Deportes, también se hicieron la propia Xunta de Galicia, con la obra que está haciendo en el Consello, en el Pabellón de los Remedios, la construcción de la pista para el atletismo en Expourense, la propia Diputación, que nos ayudó en obras en el campo de Santa Cruz, y un etcétera, etcétera. Creo que ha sido una inversión fuerte que por encima se acerca a los 10 millones de euros. Creo que va a ser muy difícil que se vuelva a hacer una inversión tan grande en estos últimos años. Aquí atendemos además, para hacernos una idea, tenemos unas bases elaboradas precisamente por el bipartito de convocatoria de ayudas de dos líneas, línea de eventos y línea de ayuda a los clubs, que creo que están muy perfeccionadas, que están muy bien y que posiblemente son las mejores que hay en Galicia en atención al deporte base, porque cubren aspectos tan importantes, no solo las licencias deportivas, sino temas incluso familiares, temas de contratos laborales y tenemos también unas cantidades importantes que se reparten, cerca de 1 millón de euros entre los 80 clubs que trabajan en nuestra ciudad. Por lo tanto, creo que todo es mejorable, en los presupuestos se puede aumentar la cantidad y, por lo tanto, los clubs pueden recibir más dinero, ¿eh? Aparte, también la Xunta de Galicia da gratuidad a lo que es todo el deporte base a través del programa Xogade y a mayores también la mutualidad deportiva para todos los equipos federados, ¿no? Aquí en Orense estamos atendiendo 8.500 licencias y, por lo tanto, creo que a día de hoy, que yo sepa, todas las solicitudes de todos los clubes deportivos que quieren instalación deportivas las están atendidos. No podemos individualizar en un determinado caso porque creo que no sería conveniente, y más en el caso de gimnasia, cuando hay un pabellón exclusivamente dedicado a la actividad de gimnasia, precisamente un pabellón que, bajo la responsabilidad del partido que tenía en ese momento la competencia, que era el Bloque, pues optó en ese momento por dedicar el pabellón de la feria precisamente toda la actividad de gimnasia, que está abierta a las 24 horas, o sea que sin problema ninguno. Por lo tanto, entiendo que todo es mejorable, pero creo que estamos en el camino adecuado y lo que hace falta es que todos estos acuerdos que hemos tomado, insisto, por mayoría de todos los componentes del Consejo Rector, y entre ellos están ahora para ejecutar 1.680.000 euros que hemos aprobado por mayoría en el mes de agosto, que se sigan ejecutando, se aumente la partida presupuestaria y posiblemente los clubes orensanos nos quedarán muy agradecidos. Muchas gracias. Muchas gracias. Pues el último turno de esta moción y de este pleno en lo que es una moción será el señor Wilson Jones del PSOE. Sí, grazas. Moi brevemente, insisto que esta moción non hai outro xeito máis que votar que en sentido positivo porque o que trata de que todo o que teña que ver que as instalacións deportivas se melloren. Todos temos un poquinho de razón, ten razón o señor Guede cando fai referencia ás obras, ten razón a señora Reza cando fai referencia a que sigan habendo necesidades, temos razón nós cando pedimos máis escolas municipales, en fin, temos razón todos, polo tanto, só temos que decir que sigamos apostando polo deporte base, que a obriga do Consello Municipal de Deportes é precisamente atender esas necesidades, que estaremos aí o grupo da oposición fiscalizando e facendo unha labora tamén constructiva ao respecto, e por eso vamos a votar a favor. Nada máis. Muchas gracias. Pues nada más. Votos a favor de esta moción. Unanimidad. Incluso el señor Rúa, que whatsappea también. Vamos ya ahora con el último punto, que sería parte de información e curso de control, rogos e preguntas, 6 en cada grupo, e simplemente darlle unha información. El pleno no fue el más divertido de los últimos años. Me van a dejar la audiencia de la tele a la altura del betón. Pero simplemente darle un dato, que es el siguiente, que es un dato triste, bueno, preocupante, porque no tenemos mucha información más que la que nos están llegando de Sanidad a cuentagotas. Como alcalde de Ourense me hacen llegar la información, me dicen que está confirmado y se restringen las reuniones a las personas convivientes en todo el Ayuntamiento de Ourense. Es la noticia que nos llega. Bueno, es la noticia, llega un mensaje muy, muy escueto. Entendemos que quedan, antes estaban reducidos, se estaba limitado a grupos de 5 personas, supongo que ahora pasamos a la etapa en la que ni siquiera no se pueden reunir ni 2 personas, no sé. Ahora nos lo aclararán. Es el mensaje escueto que me han llegado y que quiero hacerle partícipes, nada más. Suponemos que quiere decir eso, ahora lo intentaremos saber. Bueno, que quedan prohibido cualquier tipo de reunión, se supone. Bueno, pues vamos ya con el tema de ruegos y preguntas y cuando quieran. Empezamos por el Bloque Nacionalista Galego, 6 ruegos o 6 preguntas, como máximo, 6 puntos. Cuando quiera. Sí. A primeira pregunta, prometeu arranxar ou sustituir os colectores soterrados da cidade, sustituíronse os existentes por 2 modelos diferentes en cada rúa para estudar e comparar cal dos dous se adaptaba mellor á contorna. Pasaron os meses, non sabemos nada do modelo finalmente escollido, si se escolleu algún, e o que queremos saber é cales son as intencións do Goberno respecto desta cuestión. Es un tema que llevo personalmente, es lo hago yo perfectamente. Los contenedores soterrados, cuando nosotros llegamos al año 2019, había una partida en la que ya se podía disponer de una partida, de una pequeña moción de crédito para arreglarlo de forma inmediata por 350.000 euros y se hubieran arreglado los contenedores soterrados. En ese momento nos llega la información de que cambió la ley y se exige la quinta fracción, es decir, arreglar contenedores soterrados que tenían 3 facciones no servía porque era obligatorio tener una quinta facción, y en ese momento nos llega una oferta que era de 2 proveedores en que era la mitad de precio del que se barajaba antes, con lo cual si antes costaba 2 millones de euros arreglarlos, ponerlos nuevos, nos dicen que podrían dar por la mitad y que ya no se pueden arreglar por 350.000 porque hace falta la quinta fracción. Total, que hay que reformular toda la historia. ¿En qué situación estamos ahora? Pues estamos ahora en la situación en la que se va a sacar el pliego. Ese pliego se va a sacar ya y se llevaría una moción de crédito para arreglarlo en torno a 1 millón de euros, pero no se puede adjudicar antes del 31 de diciembre, ¿vale? No llegamos a tiempo antes del 31 de diciembre. En el momento que un pliego no se adjudica antes del 31 de diciembre, debido a las restricciones burocráticas que hay que hacer un parón prácticamente de enero al mes de mayo para que se incorpore el remanente, no, se cierra el ejercicio del año anterior, con lo cual se entiende que se va a adjudicar en mayo del 2021. Si se adjudica en mayo del 2021, podrían empezar a instalarse en junio, agosto, y podrían estar acabados en noviembre del año 2021. Ese es el calendario que ahora mismo manejamos y es imposible de forma legal hacerlo antes. Siguiente pregunta. Sí, antes de acceder vostede á alcaldía e durante boa parte do mandato anterior, reiterou en innumerables ocasións que se era alcalde abriría a Praza de Abastos da Ponte en apenas 90 días cun modelo de xestión ademais pioneiro. Sí. Que previsións manexan para a súa apertura? Pues la Plaza de Abastos es una situación similar. Cuando nosotros llegamos, encontramos con propuestas distintas que nos hacían cambiar el plan inicial porque eran propuestas mejores, y en estos momentos, pues, el modelo de negocio que allí íbamos a implantar, estuvimos dudando entre dos modelos de negocios y al final parece que ya está decantado por un modelo donde el restaurante va a tener el mayor peso principal, y entonces ahora mismo está pendiente de un informe técnico de la viabilidad de negocio y yo creo que se puede sacar a concesión en cuestión de 15 días o un mes. Creo que se puede sacar la licitación en un mes. Siguiente pregunta. Sabemos, porque así o manifestou vostede en varias ocasións, que o Concello dispón dunha partida superior ao 1 millón de euros procedente de UNESPA para a adquisición de material e novos vehículos para o Corpo de Bombeiros. Nos 15 meses que van de mandato, hasta onde nós sabemos, non sei se algo máis, pero creemos que só se adquiriu unha nova embarcación, pero ningún vehículo autobomba, de excarcelación ou de outra tipoloxía. A nosa pregunta é, bueno, si teñen pensado no que queda de mandato, no que lle quede de mandato, dar cumprimento a ese diñeiro que hai de UNESPA para Hombre, completar. Está claro que sí, que están e los renovar. objetivos y lo vamos a intentar, por supuesto, claro. Cuarto punto. Sí. Imagino que sabe que a Xunta de Galiza ven de estar realizando unha serie de obras de carácter menor na capela do Colexio Público das Mercedes, pero sen a necesaria licenza expedida pola oficina do PERI deste Concello. Para nós, ao igual que para calquera viciño ou viciña, resulta paradóxico que a Administración, neste caso autonómica, non cumpra coas súas propias normas que si lle exixe ao resto dos cidadáns. O que queremos saber é si procederá o Concello no mesmo xeito coa Xunta de Galiza que procedería con calquera outro cidadán que realizara obras sen a pertinente licencia municipal. Pues se le contestará ahí, claro. Todo el mundo tiene que cumplir la ley, claro. Solo faltaría. A quinta. Cinco. Sí, a desactivación do sistema de bolardos que permitían o acceso ao casco vello. Desde a desactivación do sistema de bolardos notase un incremento de circulación de vehículos e mesmo o estacionamento durante longos períodos de tempo en zonas, como dicimos, do casco vello, dificultando mesmo o paso dos peóns. Por todo elo, preguntámoslle si vai adoptar algún tipo de medida para evitar que isto siga acontecendo. Pues mire, primero, cuando los bolardos siempre estaban abiertos de 9 de la mañana a 12 de la mañana, siempre estuvieron abiertos, con lo cual para el reparto no hay diferencia entre ahora y antes, porque siempre estuvieron abiertos de, no, de 8 a 12, están abiertos, bien. Ahora están abiertos siempre, gracias a Dios ya no hay un destrozo de un coche a la semana, que es que se destrozaba, y obviamente se va a implantar un sistema de cámaras junto con la nueva renovación del sistema semafórico, aunque en pliegos distintos, para hacer eso, un sistema de cámaras. Y último punto ya. Sí, último, un rogo. Desde hai xa moitos anos, as outrora necesarias cabinas telefónicas deixaron de ter algún tipo de utilidade, aparte de supor un elemento inútil do mobiliario urbano, nun avanzado estado de deterioro en moitos casos e que noutros supón mesmo un risco para a veciñanza. Desde hai tempo que se veñen retirando estes elementos tan espallados polas rúas da nosa cidade, mais é certo que algúns deles aínda continúan entre nós. O que lle pedimos ou rogamos é que se dirixa á compañía propietaria desas instalacións e instala a que no tempo máis breve posible retire esas cabinas. Vale, ya está en marcha ese tema, que yo sepa, en principio, pero además no solo eso, sino también hay varios fotomatones que también no tienen autorización y estamos intentando retirarlos, no solo las cabinas de teléfonos, y estamos realmente en ello porque algunos fotomatones hasta parece que no se localizan el titular. Y estamos en ello, gracias por ello. Bien, pasamos ya a Ciudadanos, por favor. Tienen su batería. Ya. Non temos preguntas. Ah, ninguna, perfecto. Pasamos al Partido Popular, ninguna, ¿no? PP ninguna, ¿no? Vale, y ya solamente queda el PSOE. Tampoco, ¿verdad? Nada. Pues nada más, se levanta la sesión.